Son as 10:05 da mañán. Empezamos o pleno que corresponde ao mes de marzo. Ten a palabra, señor secretario. Bueno, boas días a todos. Estamos do día da sesión ordinaria convocada para este día e hora. O seu primeiro punto é a aprobación se procede da acta número 3/2016 da sesión ordinaria celebrada o día 25 de febrero de 2016. Alguna cosa que explicar? Alguna cosa? Na parte na que intervino... Sí, dame un segundinho, disculpa. No punto 7.3... Punto 6.3. 7.3, disculpa. Sí. Donde pon na segunda intervención miña de Eva Montoto Méndez, pon, volveu insistir nas peticións da moción e logo, dende coidaba ata o final dese parágrafo, non foron palabras ditas por mí, senón por o señor Nicolás. Coidaba que estaban todos os desfibriladores en funcionar, ainda que estaban no seu sitio. Dixecho, sí, non? Que se incumpría a normativa, a materia. Pero eso. Logo, donde pon na seguinte intervención tamén miña, que se preocupase máis da análise da auga da piscina, poñer eso, que era que en 9 meses gravar vídeos da temperatura da auga, non da análise. Ostras, como se grava un vídeo da temperatura da auga? Indicando a temperatura da auga. Temperatura da auga non se usa análise. Sí. E logo, na seguinte intervención tamén, ao final do parágrafo pon que en todo caso haberían as prioridades a ter en conta, eso tamén o dixo o señor Nicolás. O plan de evacuación para o Sí, verano? o plan de evacuación falache del no fondo. Nada máis. Gracias. Unha cuestión formal de orden, que non entendo as circunstancias persoais de todo o mundo. Isto non é o patio do colexio do Xesús Golmar, nin do Manuel Rivero. Isto é o pleno do Concello de Lalín, polo tanto, pido e prego máxima puntualidade para empezar os plenos. Creo que o povo de Lalín merece este respeto, entendo as circunstancias persoais de cada uno, pero exixo que cando os plenos sexan ás 10 empecen os plenos, de acordo? E vai, evidentemente, exactamente igual pola oposición que polo grupo de goberno, de acordo? Seguimos. Punto 2. Bueno, queda aprobado con esas correcciones que tuvimos. Punto 2, decreto de alcaldía nacional. O señor alcalde dictou todos estes decretos dende a data da anterior convocatoria hasta esta data. Teñen copia que enterada, son moitísimos, falta algún, falta copia. Punto 3. Vai me invadir todo o meu espacio vital. Non se preocupe. Gracias. Punto 3. Expediente de reconocimiento extrajudicial de crédito número 6/2016. Falta? Bueno, punto 3, expediente de reconocimiento extrajudicial de crédito número 6/2016. Bueno, ante todo, bos días. O último semestre do ano pasado presentáronse o cobro en marzo deste ano. No anexo axúntanse tanto as facturas como a redacción que se pretende aprobar. Son todas de gas natural Fenosa e teñen un importe de 13.882,02 euros. Ben, algunha cousa a este respecto? Continuamos, señor secretario. Procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Seguimos. Punto 4, expediente de modificación de créditos de transferencia de crédito número 3/2016.
transferencia de crédito 3/2016 ten que vir ao pleno porque se trata dunha transferencia entre aplicacións presupuestarias distintas que pertencen a diferentes áreas do gasto. Consta no seu informe tanto do informe da interventora como o meu como do señor secretario e cúmplese a regra da estabilidade porque o importa menorar e o importa incrementar manteña un equilibrio. Trae a súa causa do incremento das horas do SAF e vai nos explicar Nico máis pormenorizadamente por que houve que facer este expediente de transferencia de crédito. Ben, como sabedes, pois o servicio do SAF, é dicir, a concesión do SAF está próximo ao seu remate. Entonces, para sacar un novo contrato do SAF e para adaptarnos aos seus custes, é preciso facer esta modificación de crédito. Modificación de crédito que está baseada fundamentalmente en incorporar no vindeiro prego as melloras do previo, é dicir, o cálculo, sobre todo, do servicio de chamada, de detención ás 24 horas non me sale o nome, da chamada das persoas dependentes, e logo o aumento de horas que se vai producir no servicio de axuda aos dependentes. Por lo tanto, é realmente asustar as condicións que se va a sacar o contrato do SAF, é dicir, a cantidade monetaria total, porque non chegaba co que había hasta ahora. Ni máis ni menos. Moi ben, pois procedemos a votar, entón. Há que decir, Cate. Bueno, se queredes, Paz, queres decir algo? Ben, nos considerando, bos días a todos e a todas, nos considerando este servicio de axuda no fogar un servicio prioritario dentro dos servicios sociais, o noso voto vai a ser de abstención e motivado porque, como ben decía Nico, vai a ser en breve a nova elaboración a nova licitación. E fundamentamos o noso voto de abstención porque nesa redacción vai a ter que recollerse tanto a axuda a domicilio a persoas valoradas como dependentes como SAF libre concorrencia para as persoas que non están valoradas como dependentes. Como aquí o SAF de libre concurrencia non se fai ningunha modificación e que é o que exixe, ademais do copago dos usuarios, unha maior aportación económica porque non hai financiación de outras administracións para cubrir este servicio, de aí que o noso voto sea abstención. Pero, insisto, consideramos este servicio como prioritario. Moi ben, pois procedemos á votación. Votos a favor, Grupo de Goberno, votos en contra, ningún abstención, Grupo Popular. Seguinte punto. Punto número 5, expediente de modificación dos estatutos do Consorcio para o Servicio contra Incendios e Salvamento nas comarcas de Deza e Tabirós, Terra de Monte. Este é un tema meramente burocrático, non sei se o Partido Popular quere decir algo a este respecto, se non simplemente votamos e punto. Se queres decir algo, nada. Non digo por si querías comentar. Bueno, pois procedemos a votar entón. Votos a favor desta modificación? Unanimidade. Punto número 6, expediente de contratación relativa a la suministración de enerxía eléctrica en régimen de mercado libre aos edificios, instalaciones e iluminación pública do Concello de Lalín. Ben, trátase de aprobar as cláusulas administrativas particulares que rixirán a contratación mediante o procedimento aberto e trámite ordinario da suministración de enerxía eléctrica en régimen de mercado libre aos edificios, instalacións e iluminación pública do Concello de Lalín. O obxecto, como da lectura do título queda claro, é contratar con un comercializador oficial o suministro de enerxía eléctrica. Terá duración dun ano, prorrogable por outro ano máis. O presuposto máximo de licitación é de 900.000 euros, co IVA incluído. Este importe xurde do estudio dos anos anteriores e incrementase en 40.000 euros con respecto ao consumo do 2014. O plazo de presentación das publicacións vai ser de 40 días desde a súa remisión do anuncio á Comisión Europea, se tamén, como é obligatorio, vai se publicar no Boletín Oficial do Estado e no BOP. Ademais de estar no perfil do contratante do Concello. O plazo será de 15 días, unha vez publicado nos diarios oficiais que acabo de enunciar. Se ben é certo, o criterio da adxudicación é precio, polo que se vai buscar a oferta máis ventaxosa no
dentro dun consumo estimado no ano. O motivo de sacar este pliego e o que justifica facelo é que se emita unha sola factura, porque actualmente temos registradas 445 CUPs e temos 15 de hidroeléctrica de Silleda que non teñen ainda non están identificadas. Entonces, o que por cada CUP emites unha factura. Estas facturas hai que registralas dentro do rexistro de imputación de pagos do noso Concello. Entón, é unha labor moi tediosa para os funcionarios do Departamento de Intervención, porque a cada factura hai que facer o correspondiente ado, hai que facer a relación e hai que imputarlle o pago e facer o pago efectivo, co cual, por cada factura hai un gran traballo emitíndose se o concurso temos un adxudicatario porque alguén vexa interesante presentarse e ao final haxe ese adxudicatario, o traballo vai se minorar significativamente porque haberá unha sola factura, se ben é certo que non se escapará nada do control porque a isto hai que anexarlle por cada CUP unha relación do consumo, do período de medición e todo o demais. Se necesitades algunha aclaración máis, fágola, senón xa vos expliquei pormenorizadamente as cláusulas que van rexir este contrato. Adiante. Ben, bos días a todos. O noso voto, como falamos nas comisións informativas, vai a ser un voto de abstención. A parte contable e administrativa temos claro de que si vai a ser así, como vostede di, é dicir, vai a ser un sistema a nivel de traballo moito máis fácil de levar e supoño que tamén a hora de controlar. O ser un expediente novo que vostedes poñen en marcha, nós non nos vamos a opoñer, por iso a votación, o sentido do voto vai a ser a abstención, desexando que salga ben, lóxicamente. Pois unha vez anunciado o sentido do voto da oposición, o sentido do voto do Grupo de Goberno, votos a favor, Grupo de Goberno, votos en contra entendo que ningún, e abstencións Grupo Popular. Seguinte punto. Expediente de recoñecimiento de honras e distinciones a don Antonio Presas García. Pois ten a palabra o tenente alcalde. Ben, unha vez chegados a este Concello, consideramos, en certa medida, máis ben a través da iniciativa do alcalde, tamén secundada polo Grupo Socialista, a posibilidade da entrega de certas distincións, e unha delas, a primeira delas, creo que máis que merecida, pensamos no xeógrafo e mestre Antonio Presas. Unha persoa coñecida por todas e por todos, unha persoa, sobre todo diría eu, valerosa, independente, traballadora e, desde logo, erudita no seu campo. O mestre Presas leva feito por Lalín, polo seu patrimonio e tamén, por que non dicilo, pola dignidade das persoas e tamén, por que non dicilo, medioambientalmente, un traballo que ten que ser agradecido por todos os cidadáns desta vila. O mestre Presas non só descubreu partes do noso patrimonio, non só puxo en valor ese patrimonio, non só defendeu como un titán ese patrimonio, senón que tamén demostrou ao longo destes anos de trayectoria que é unha persoa que non se casa con ninguén, que só mira polo ben común e non polo ben particular. É unha persona amplamente recoñecida e, como fixo o grupo instructor, o comité instructor desta distinción, fantásticamente capitaneada, e desde aquí quero darlle as gracias por José Luis Rodríguez Jácome e os outros membros desa comisión que fixeron un traballo extraordinario e quedaron moi á vista eses méritos. Eu non quero enredarme máis, só quería expresar dende o Grupo Socialista, evidentemente, o noso voto positivo para esta distinción Antonio Presas, que creo que será compartida por todos e por todas, pero tamén dicir unhas palabras que nese expediente escribeu Celso Fernández San Martín, que di: onde está Antonio Presas? Esta pregunta contéstase doadamente. Antonio Presas está na constancia, ou mellor dito, en varias constancias. Na constancia de aprender, na constancia de facer e na constancia de prestarse.
Coido que non haberá ninguén que acompañándose del, chegara de volta a casa menos inteligente do que saiu. E o que é máis importante, sabendo ler sobre o terreo, humano e material. Antonio Presas ten hipertrofiada esa cualidade primeira do ser humano que ha de querer saber e a que dela brota que ha de querer compartir. Ninguna das palabras que van aquí postas sobra, ninguna pretende asetivar senón sustantivar e verbalizar. Non chegaría con varias páxinas para enumerar os feitos concretos e as fazañas que levan a estas palabras. Só quixen deixar constancia do funcionamento deste veciño imprescindible, cheo de xestos de traballo e loita sen poses de héroe. Atentamente, con admiración. Celso Fernández San Martín. Eu quedome con estas verbas que trato de facer miñas porque creo que definen claramente o merecemento desta distinción. Moi ben, eu antes de pasar a palabra, se así o teñen a ben o Grupo Popular, eu creo que expresou perfectamente o tenente alcalde, que queremos o Grupo de Goberno que é a proposta, non? É o grupo que estivo facendo precisamente o traballo para otorgarlle esta condecoración a Antonio Presas, que é máis que merecida, non? Eu como alcalde estou orgulloso de que existan veciños como a él, que loiten pola súa vila. Sei que en outros tempos, porque pedín documentación, sabedes que é a primeira vez que estou en este concello sentado, non? Ente que este momento sexa na alcaldía. Había polémica en canto ao otorgamento de concesións a diferentes persoeiros. Eu creo que persoas como Presas están por riba da loita partidaria e tamén creo que non se deben devaluar as distincións, tanto a folla de Carballo como o nomeamento de fillo ilustre de alguén teñen que ser moi selectos e non demasiados. Eu quero anunciar a intención do Grupo de Goberno, se non hai ningún caso excepcional, que seguramente as tres que xa se coñecen que sexan as únicas que en este mandato se propoñan, non? Aínda que sempre podemos estar abertos a algunha circunstancia que poda ocorrer, evidentemente. Pero esta é a nosa intención en principio, porque queremos que non se poden estar dando follas de Carballo, evidentemente, todos os días, ni nombrando fillo ilustre todos os días, non? Esta é a nosa intención. E simplemente, despois rematarei esta intervención despois do Grupo Popular, pero pasareis a palabra e agradecer unha vez máis o que dixo o tenente alcalde á comisión, sobre todo, se me permiten, a Jácome, porque creo que fixo un traballo absolutamente excepcional, que tamén está facendo en outro recoñecemento que está este Concello traballando en estes momentos, pois que xente que dedique o seu tempo libre precisamente a argumentar que os demais levan moitos anos facendo o ben para o que é a comunidade, pois é moito de agradecer tamén. Paso a palabra ao Grupo Popular, se así o ten a ben. Moi bons días a todos. Con respecto ao que dixo o señor alcalde, sobre o comezo dos plenos estou totalmente de acordo, pero somos todos maiores de edad, aquí non hai ningún menor de edad, senón non podería ser concelleiro. E, polo tanto, os plenos están por hora, e a esa hora... Compórtese como tal, señor Crespo. Entón, de acordo, moitas gracias. Non me interrumpa, por favor. Continúa así. Non me interrumpa. Bueno, empecemos xa. Non teño ganas de guerra con vostede. Non me interrumpa. Estamos na distinción do señor, creo que é un punto especialmente importante como para non intentar desviar sobre outro tipo de cousas. Vou dicir así. Veña, por favor. Cando me dé a palabra, prégolle que me deixe dicir o que me dé a gana. Só faltaría que vostede me condicionara esta. Cando me dá a palabra, estáme interrumpindo constantemente. Iso non é serio. Eu que lle pido é que me dá a palabra e me toca falar a mí. Aparte de ser un político amortizado, é un ser insufrible. En termos políticos, é un ser insufrible, de verdad. Estamos falando dun recoñecemento a unha persona e vostede con que non ten nada que ver que non entrei aínda no debate do regulamento da persoa. Dios mío. Non entrei aínda nese debate. Non me extraña que este na oposición agora. Bueno, veña, adiante. Continúe, señor Crespo. Mire, vostede vai se comportar con educación comigo ou quere que me levante e me marche? Bueno, se queren para marchar para o Senado para Madrid, eu entendo, non teño ningún tipo de problema. Eu digo, vostede vai se comportar con respeto cara a min? Señor Crespo Iglesias. Eu só lle digo que se comporte con respeto cara a min. Continúe e non... Que creo que como calquer cidadano da lingua merezco. Mire, está vostede dirixéndose ao alcalde de Lalín, teña un pouco de altura de miras e diga, por favor, compórtese e ciñase ao punto que ten que facer, por favor. Realmente é increíble. Por favor, veña. Eu non fixen uso da palabra hasta agora, polo tanto, empezo dicindo que aquí os plenos teñen que empezar a arder e ás 10 empezan os plenos, con xente ou sin xente. Polo tanto, vostede
Non se preocupe que aquí, cando alguén ten algún problema e chega un minuto tarde, ten chegado algún membro do grupo de goberno un minuto tarde, ou 2 ou 3 e non pasou nada. Por lo tanto, non se rasga as vestiduras porque se algún chega un minuto tarde. Non se preocupe. E pídolle que teña respeto cara a miña persoa. Por favor. Se non vai ter máis problemas da conta. Aseguro, porque eu manco non son. Pero é algún tipo de amenaza? Eu non son manco, só lle digo que non son manco. Eu quero respeto cara a miña persoa como eu teño cara a súa. Vale? Pero non Con respeto ao regulamento, ao punto 7 do expediente de orde de extincións, a verdade é que é triste que eu teña que dicir algunhas cousas que vou dicir aquí, porque non me gustaría, pero non me deixa outra alternativa. Os expedientes de honras e distincións desta casa, o propio regulamento di que deberían ser secretos. Dice o capítulo 9 no artigo 20: a tramitación para otorgar calquera das distincións ou títulos honoríficos deberá ser secreta. Así mesmo non poderá darse ningunha información na mentre se tramita o expediente, nin figurar nos extratos das sesións ou expedir certificación algunha ata que o acorde sexa firme. Vostede conculca todo este artigo totalmente, porque utiliza este tipo de cousas ou ben para pagar favores ou para fidelizar familias ou non sei que para que historia, pero desde logo non utiliza dunha maneira seria. Este expediente, como todos os outros, teñen que ir en secreto. E permítame dicirlle que non é serio, desde ningún punto de vista, que vostede primeiro anuncie que quere darlle fillo adotivo ou folla de carballo, ou que sea, a unha persoa ou unha institución. Logo, desde que nos enteramos, nos diga, non se queren, poden participar. Oiga, pero si iso non é serio. Eu creo que as distincións deste Concello non se debía xugar desa maneira. Eu creo que un Concello como o de Lalín ten que ter, vostede sempre fala da altura de miras, vostede pensa que estas distincións debían ser o máis unánimes posibles, porque unha distinción de fillo predilecto ou de folla de carballo que non teña unanimidade vai un pouco coxa. E vostede quere procurar sempre facer o contrario nestes puntos do que se debe. Primeiro, anuncio, como gran campeón. O mellor ten algunha conversa privada, pero esa oculta. E logo, despois, dille ao grupo da oposición, oiga, se queren, súmense. Mire, con respecto a Antonio Presas, eu, persoalmente, non teño ningún tipo de reproche. A título persoal, coincido con moitas das consideracións que se recollen no expediente, con moitas. Con outras non, pero con moitas coincido. Da valía de Antonio Presas non teño ningunha dúbida. Todo o mundo sabe que cando montei aquel Sanedrín o tiña dentro dese Sanedrín, polo tanto, era unha persona que eu consideraba válida, que podía aportar algún punto de vista interesante para temas de Lalín. Eu destaco de Antonio Presas a difusión e a conservación, especialmente que tuvo que ver con temas de patrimonio. E entre os aspectos positivos que, desde o meu punto de vista, ten moitos, tamén figuran algunhas cousas, algunhas consideracións que puderon levantar algún malestar na xente. E logo teñen que recordar que Antonio Presas foi membro da oposición cando nos gobernábamos. Por lo tanto, vostede fala de altura de miras. Pois sí, aí temos altura de miras. Porque senón votaríamos sistemáticamente en contra. Porque podo asegurar que se no seu día nós traemos unha persoa que houbera sido concelleira do PP para algún tipo desta distincións, farían o mesmo, votarían en contra, como se fixeron, e como se pode demostrar. Por lo tanto, eu non teño nada contra Presas, pero sí contra o sistema que vostede utiliza para este tipo de nombramentos, que debieran ser por consenso e, como di o regulamento, teñen que ser en secreto. E aquí é calquera cousa menos secreta. Outro día vexo na prensa o de Daniel. Oiga, vostede non me negará que cando me propuxo de Presas dixen eu considero que a primeira persoa que debe ter a folla de Carballo é Daniel González Alén. E vostede díxome, e se mo nega, pareceríame injusto, vostede díxome, non hai ningún problema, podemos lle dar aos dous. Ben, mira, eu que sepas,
que eu non teño nada contra Presas, pero creo que a primeira folla de Carballo que debe dar a corporación neste mandato debía ser a de Daniel, por razóns obvias. Todo é opinable, todo é medible, pero iso é difícil de medir. Pero eu era a consideración. E vostede díceme, non hai ningún problema. Eu estou de acordo en que Daniel tamén teña a folla de Carballo. Vamos facer os dous. Ben? Iso é unha conversa entre vostede e eu para intentar acadar un consenso amplio. Bueno, iso falámolo. Outro día chámame vostede e dime o de Presas, temos unha reunión nos dous, e díceme, o de Presas vai ir a este pleno. E digo eu, quedamos en que iba xunto, pero comprométeste a que o de Daniel tamén vai? E díxome vostede, sí, comprométome. Vale, pois non hai ningún problema para que o de Presas vai a este pleno. Eu chegame a túa palabra de que o Daniel tamén vai ir, inda que faláramos de que debía ir conxunto. Eu quería que fora conxunto. Simplemente había que retrasar isto un pleno máis. Vostede quer adelantalo e eu digo, mira, se me garantizas que o de Daniel tamén vai, pois perfecto. Bueno, outro día vexo na prensa, o goberno propón a Daniel para a folla de Carballo. Aquí é como se me tomara o pelo. Pero vostede que pensa? Que somos tontos ou imbéciles? É que realmente nos trata... Non me faga ese tipo de preguntas. Veña. Non me interrumpa, por favor. Veña, Teña paciencia. Quero anunciar en este momento que dende este pleno bueno, vou aplicar... falar, estou sí, pero palabra, que vou despois... aplicar o regulamento de tempo, Ten A ver, dos 8 minutos vostede, mire, a partir da seguinte intervención, mire, de acordo? vostede, Ahora utiliza que queira. Vostede faga o que queira, pero aquí temos un consenso acordado para que nun se fale menos e noutro se fale máis, porque hai algún punto que non necesita os 8 minutos e outro sí. Continúe, señor Crespo, gracias. Entón, mire, vostede utiliza dunha maneira vil e dunha maneira noxenta esta institución para facer o que lle peta e a proba de que lle está dando algún problema é a zasca que lle meteu a PAC no das dedicacións. A min. Por lo tanto, vostede non pode pensar, vostede pensa que goberna con maioría absoluta, non, goberna con partidos de coalición, que son lexítimos totalmente, non teño nada en contra deso, pero vostede pensa que está gobernando con un partido con maioría absoluta, e non é. E por iso lle veñen estes problemas como este. A mí non me parece recibo que outro día estemos ali no museo e vostede diga, fulano de tal vai ser fillo ilustre de Lalín. Pero en que quedamos? Usted que quere? Tomarme o pelo? Pero se o regulamento dite que iso ten que ser en secreto, sabe que consigue con eso? O efecto contrario. Porque, ao mellor, sin entrar nos méritos de Vitorino, que os estará ou non, e poderemos discutilos, ele e máis outros tantos, sin entrar neso, vostede está conseguindo o efecto contrario do que pretende. Unha cousa que podría ir con consenso amplio, nace xa coxa, porque nace coxa. Eu non podo estar ali nun acto e que vostede, porque lle dá a gana, dunha maneira prepotente e chulesca, dice, no, tamén será fillo ilustre de Lalín Vitorino Gutiérrez Aller. Ben, vostede un día, nunha conversa privada, falou comigo de que lle gustaría. E dixen, podemos falalo, pero que sepas que, lóxicamente, como todo, ten pros e contras. E podemos falalo. Vostede, sin máis, agarra e anuncia, porque lle dá a gana, Daniel, o grupo de goberno propón a Daniel para a folla de Carballo. Pero se yo propuxen eu. Cando vostede me dixo de Presas. E vostede díxome que sí. Entón, en que quedamos? Vostede que quere atribuirse todos os méritos hasta os da oposición. Pois eu non quero ter ningún mérito, ni máis ni menos. Simplemente quero que estas cousas se pacten connosco por o ben do pobo de Lalín. Non polo que vostede queira facer ou deixar de facer. Eu xa sei que con isto ven de favor. Vaya rematando, por favor. Eu xa sei que... Dixome 8 minutos. Non, pero eleva como 11. Estou aquí, eleva 11. Continue, por favor. Ben, eu o que quero é que as cousas como estas do regulamento de distincións, por favor, se temos un regulamento aprobado, unha de dúas, ou cámbio-no, que teñen votos para facelo, ou cámbio-no, ou se non respéteno, porque non nos están respetando. Por tanto, hai un fraude no regulamento que está en vigor neste Concello, que vostedes non respetan. Así que cambio non se queren, teñen todo o dereito e a legitimidade de cambiarlo, pero mentre este en vigor este respéteno, e non nos están respetando. Por tanto, eu de acordo con que vostede me dixo, remato, non é sumarísimo, supoño, co tempo, non? Do que vostede me dixo, que se compromete en traer ao vindeiro pleno o de Daniel, pois eu dou-no por sentado, e dou-no por ben feito, e estou de acordo. Ahora, por favor, non me tome o pelo
dicíndome que vai nombrar a Vitorino, fillo ilustre deste É a pobo. terceira vez que dio de tomar o pelo, quedounos claro. Moitas gracias polas súas palabras. Perdone, Ben, é que non acabei. rematou, Quero facer unha petición de rematou votación. o seu turno. Quero facer unha votación de petición. Ou teño outro turno despois? Non, Xa non teño máis non, turnos? non ten máis turno. Hai un turno único? Sí, Non pois, hai réplica? A ver, remata xa, por favor, hombre, de ver, verdade. pero vou a ter que non outro teño turno ou ganas. non? Non, ten outro turno, non. Vale. Entón hai un único diga o que turno de 8 queira. minutos. Pero se leva 13 minutos en este momento. Pero vamos a ver. Quere facer os plenos eternos. Eu de verdade non teño ningúnas ganas de estar guerra con vostede. Se non me interrumpira, poida que me chegaran os 8 minutos. Considero unha tomadura de pelo que vostede fai co regulamento. Tomadura de pelo xa dixo 4 veces, vale. señor Crespo. Considero unha tomadura de pelo ao grupo da oposición o que vostede fai con isto, o que me fai a min, o que intenta facerme a min, pero non lle vou a calar con estes temas, e sobre todo, que mire, independentemente de que eu xa anuncio que vou votar a favor do de Presas, eu personalmente, no meu grupo hai xente que non quere votar a favor, hai xente que quere votar en contra e hai xente que quere votar abstención. E eu, como é lóxico, nunha discusión que tuvemos no grupo, acordamos dar libertad de voto. Por lo tanto, o noso grupo ten libertad de voto para votar en conciencia o que cada un lle dé a gana. Solicito, polo tanto, que o voto sexa secreto en urna. Perdón, déxeme acabar a proposta. Dígame que non despois de que acabe de falar eu. Eu solicito... Mire, voulle dar exactamente un minuto para que remate, de acordo? Un minuto. Moitas gracias. Mire, despois de 15. Se quere despois de 15. Se quere levantámonos. Fagan o que consideren. Dígolle que despois de 15 dolle un minuto para que remate. Un tema que tiña que ser en 8. Ten un minuto, señor Crespo Iglesias. O normal é que eu tuvera un segundo turno de intervención. Eu creo que a votación nestes casos deben ser secretas porque cada un quere votar en conciencia e eu, se ao mellor quero votar en contra ou me quero abster, non teñen por que sabelo outros. Por lo tanto, cando unha parte da corporación, en este caso, o 45% da corporación pide que o voto sea secreto, deberíase conceder. E solicito que eso se meta a votación, que o voto debe ser secreto. Se vostedes non queren concedelo, ala vostedes, pero que sepan que están indo contra o normal desenvolvemento dun acto deste tipo. Sabe por qué? Porque cando se trata dunha persoa, eu non quero que esa persoa pois sepa o que votei. Non quero que esa persoa sepa o que votei. Sabe por qué? Porque, pero, vamos a ver, pero se ustedes foron vostedes, mire, vostedes solicitaronme a min, vostedes, os grupos que eran da oposición, solicitaron a min que o voto fora secreto nas distincións. E moitas fixémolas en secreto e outras non, as que non solicitaron. Todas as que me solicitaron que o voto fora secreto foi secreto. Non foi? Solicitaron? Nico, E como foi? Solicitaron, de acordo, sí. Bueno, solicitaron a oposición e eu concedinho. Pídolle que vostede faga o que eu fixe. Despois de exactamente 16 minutos 49 segundos, moitas gracias pola súa intervención, señor Crespo Iglesias. Efectivamente, vostede recoñece que eu falei con vostede deste tema varias veces antes de sair en prensa. Polo que sei, comentoume alguén que non vou a descubrir, lóxicamente, por unha cuestión de respeto e lealdade, cuestión que ultimei. Lealdade vostede? Por favor. Non estou falando, non sabe do que estou falando, polo tanto non meta a zoca unha vez máis. Non estou falando de vostede, tal. O que saliu en prensa do señor Presas foi debido a que xente que estaba facendo expediente foi a un medio de comunicación a solicitar información para facer ese expediente. Por eso se enterou. Non porque non se dixésemos nada. No tema de Daniel González Alén, este Concello tampouco anunciou nada dun xeito formal, e si é certo que o de Vitorino Gutiérrez ayer foi dito outro día na homenaxe porque consideramos que era un momento ideal para decir que queríamos sometelo á aprobación da corporación. Entendo en todo caso que a vostede, ao Grupo Popular en este caso, se agarren a isto tal, pareceme lexítimo e o respeto. E non teño nada que decir. A proposta do Goberno de Lalín é que creemos que é suficientemente importante que o señor Presas, aparte de merecer esta distinción, creemos que a man alzada é un sistema perfectamente válido e, polo tanto, é a proposta do Grupo de Goberno, pero como atendendo a súa petición, con moito gusto, deixeme rematar. Atendendo a súa petición, estou dicindo, con moito gusto sometemos a votación se o votamos en secreto ou se o votamos a man alzada. O sea, a votación para a votación, se lle parece, de acordo? Entón, propoño votos a favor de que sexa a man alzada. Pero unha cuestión de orden. Sí. Eu creo que, vamos a ver, Estame pedindo que sometamos a votación, pero se se vota... Sí, pero escoite, sí, pero o regulamento, dice no artigo 26, a votación da corporación será secreta.
A mire min, unha cousa. eu preguntei preguntoulle- como xa me convencía esta... Pero vostede leu Roth nese apartado? Deixeme un segundiño que lle vou contestar. Como eu xa sabía todo isto, evidentemente, porque a pesar de que algún queira facerme pasar por tal, vostede sabe que de parvo teño pouco, xa me informei co señor secretario o que me di é que en principio el cree, se non rectifique o que estou dicindo, que hai que Pero que o votar poña a por man escrito, non hai alzada. problema ningún. Querémoslo por escrito, non hai problema ningún. Vale, porque, vale, mire, no, a mí ou me engaña, que eu estou dicindo, mira, a ver, o secretario señor Crespo, que efectivamente- ahora non está falando vostede, estou dicindo que o señor secretario, eu pregunteille, senón que me rectifico, o señor secretario, e díxome que el considera que hai que votar a man alzada. É así ou non, señor secretario? Vamos a ver, en un principio, en los anteriores expedientes, cuando toda corporación estaba de acuerdo, entendía que había unanimidade e en algunas ocasiones se fizo una votación secreta. Cuando no hai esa mayoría absoluta para que a votación sea secreta, o normal é que A man apliquemos alzada porque non afecta unha ao honor da votación persona, etc. Isto que me trasladou o secretario? Eu non Pero minto. pero pode afectar si a normal convivencia. Señor A ver, Crespo Iglesias, eu trasladolle, como está vendo, o que me dixo o a ver, secretario. No, pero eu digo, eu só Entendo que é unha persona eu fago unha independente. reflexión política, despois vostede dicir. Pero por que teñen tanto medo a que se saiba o Pero seu non, pero sentido por do favor, voto? non É unha que cuestión de teñamos- transparencia, Pero non é hombre. que teñamos medo. É unha cuestión Mire, de transparencia, mire, nada voulle máis. explicar, mire. Pero non lle gusta a transparencia? No, pero por favor. Que máis dá? Pero que ten que ver eso? A ver, eu Bueno, explico por pois qué. mira, non lle dou a palabra máis. Solo lle poñolle un exemplo, Mire, cando foi da toma de posesión desta corporación que vostede preside, eu solicitei o voto secreto. E foi denegado. Había máis votos e foi denegado. Ben. E de acordo. Logo pregunto na Diputación e dimos secretario de Diputación. A votación para a investidura, se un solo membro dos 21 solicita que sea secreta, ten que ser secreta. Entonces, a ver, eu estou dicindo que me dixo o secretario da Diputación, ten nombre e apellidos, chámase Carlos Cuadrado. O secretario da Diputación dixome, se un solo membro solicita a voto secreto, secreto. Pero é igual, vostedes fagan o que lle peten, van a recoller o que se menten, porque eu voulle dicir unha cousa, mire, eu non sei, pero se vostede quere absterse ou votar en contra, eu xa lle digo que no grupo municipal do PP hai as tres opcións. Gracias, señor Crespo Iglesias. Queda claro... Precisamente a transparencia é eso. Sí, a transparencia que pide vostede, sí, veña. Está claro. Eu insisto que non é unha cuestión política, é unha cuestión que o secretario me traslada que se non afecta ao honor da persoa, que o lóxico é votar. Non é que o diga... Pero non afecta ao honor da persoa, pero... Claro, non é... A ver, pero vostede non é tan... Señor Crespo, non pode xenio. intervir máis, por favor, en este respecte un pouquiño como funciona, que sabe vostede mellor que a min como funciona este pleno, vale? Sabe mellor que a min. Entón, polo tanto, estoulle dicindo que esta alcaldía, este grupo de goberno, simplemente vai aplicar o que lle traslada o funcionario maior deste Concello, que é o secretario. Vale, eu non cuestiono. E non é unha decisión que eu tome, quero dicir, que o secretario traslada isto, e, polo tanto, como o secretario traslada isto, nos atendemos o que di o maior funcionario deste Concello, respetámolo e aplicámolo. Nada máis. E se fose ao revés, gustásenos máis ou gustásenos menos, teríamos que facer tamén. Polo tanto, procedemos á votación do nomeamento... No, por favor, respéteme un poquinho. Do nomeamento da distinción de Folla de Carballo na súa categoría de ouro ao señor Antonio Presas. Votos a favor desta... Sí, disculpe. Aquí hai unha petición da oposición para que haya unha votación sobre o carácter secreto ou non. Pero queren que votemos para ver se se vota. A ver, sí, mire, queren que votemos porque ademais eu voulle pedir por escrito un informe. A Secretaría. Non, eu pido a vostede de la Xaloxo Pondequeira. Eu pido a vostede xa de Xaloxo Pondequeira. Pero está de acordo comigo ou non que públicamente o secretario está dicindo? Ou estou inventando eu? Non, pero se eu non lle digo que invente nada, só lle digo que por unha coherencia política parece lóxico. Con moito gusto trasladaremos á Secretaría para que conteste ese escrito que vostede que for formular. Vale. Faltaría máis. É que non lle pedimos votación de sí ou non, Señor Crespo, faltaría máis. Non, pero non lle pedimos votación de sí ou non. Se non quere votar, se non quere que votemos secretario, non faga xa a votación, Non faga xa a votación. No, pero non hai unha petición para que se determine se a votación é secreta ou non. Entón, que se vote esa petición. Sí, pero eu quero unha petición dun informe por escrito. E se non hai, xa non quero a votación. Pero ahora... Temos que esperar que faga un informe por escrito para que vostedes voten. Por mire, digo unha cousa, deixano sustanciado, sustanciase isto de outra maneira, aquí o pleno siguiente isto non ten ningunha premura, digo eu. Señor Crespo, non ten ningunha premura. Eu demostrarelles a vostede que en todos os sitios,
A mí non. Calquer distinción se vota en secreto Demostrarallo o secretario en todos os sitios. Demostrarallo o secretario do Concello. Non a nós, que insisto que nós non teñamos ningún problema se tivese que ser secreta. Eu non Sí, teña home, ningún sí. problema. Vale. Pero se o secretario di que ten que ser a man alzada, É increíble, pero como... pero está dicindo o secretario non. A ver, señor Crespo, déxese de dar voltas, hombre, que está claro o xogo político que quere facer con isto, que é lamentable. Está o dicindo o secretario do Concello, non o alcalde ni ningún concelleiro, lamentable señor como Crespo. vostede manipula Por favor, unha cousa eu manipulo o que non secretario. Manipula os premios, manipula Bueno, estas dalle, vale, distincións. moi ben. Dunha maneira vil. No, o que quero... bueno, Totalmente é o mesmo. vil. Veña, faga o que queira, faga o que queira. Non, se vou facer, veña. Votos a favor da distinción. Non hai, acaba de decir o señor Crespo Iglesias que non quere esa votación e que vai pedir un informe que nós, con moito gusto, trasladaremos a vostede para que ratifique o que nos dixo antes, vale? Entón, procedemos a... E sinto este ambiente ao público que está presente hoxe, porque eu creo que é absolutamente vergonzoso, empezando por mí. Votos a favor da otorgamento da distinción de folla de carballo na súa categoría de ouro ao señor Antonio Presas. Votos en contra. 3. Espera, a ver, os votos en contra... Votos en contra Antonio Rodríguez, Manolo de Castro e Raquel, perdón. Abstencións entendo que os demais, non? Moi ben. Pois a verdade que é unha auténtica honra que este Concello conceda esta distinción a unha persona que o merece tanto. Trasladaremos este acordo plenario e procederemos a anunciar o acto de entrega cando corresponde, por suposto, convidar a toda a corporación, absolutamente toda a corporación, incluso os que votaron en contra. Moi ben, seguinte punto. Punto 8. Moción conxunto do Grupo de Goberno e do Partido Popular con motivo de 40 aniversario da proclamación da República Árabe Saharaui Democrática RAS. Bueno, esta é unha moción que se presentou dun xeito consensuado, o cal a min gustame especialmente. Eu creo que moitos aquí coñecemos a problemática do Sáhara, non é de agora, é de moitos anos, os campos de refugiados, a situación absolutamente insostible que hai no Sáhara occidental hai décadas. E, bueno, pois, as asociacións de defensa trasladaronos a petición para que isto pudese trasladarse ao pleno do Concello dun xeito consensuado e, por suposto, que agradecer ao Partido Popular que se sume ao grupo de goberno, ao Partido Popular, en este caso a orden dá exactamente igual, para que todos vayamos de la man para defender os dereitos de refugiados e de persoas que eu creo que o Estado marroquí está asfixiando dun xeito absolutamente intolerable en vida, non? Non sei se alguén quere facer algún tipo de intervención, con moito gusto escoitamos máis voces de calquera dos portavoces. Ben, nós desde o Grupo Popular queremos recoñecer os 40 anos de loita, dignidade e sufrimento do pobo saharaui e, ademais, pois, desexamos unha saída rápida e pacífica ao conflito do Sáhara. Por suposto, pois, é a nosa intención e, bueno, o que sí que nos gustaría e pedimos ao Grupo de Goberno que, se se repite algún acto como que se celebrou o 27 de febreiro aquí no Concello de ondear a bandeira saharaui, pois que nos gustaría... Organizaron eles, non nos, que quede claro que non temos ningún problema, como sempre. Creo que sempre os convidamos. Eu institucionalmente creo que son impecable en este tipo de cuestións, salvo alguna cousa que nos podéramos despestar, que xa previamente pido disculpas, pero que foi un acto que organizaron eles. En todo caso, prego disculpas se houve algún tipo de malentendido. Me consta porque ademais mo trasladou Pablo, que era a persona que era e que sigue sendo aquí nesta zona. Pero, bueno, que cando se celebran actos neste colectivo... Por favor. E insisto, as disculpas se en algún caso non se produciu de corazón ademais. E tamén aproveitamos, ainda que non ten cabida, pero sí que é o tema, nos habíamos redactado un convenio, un posible convenio para asignar ca asociación e nos gustaría, se nos podedes comentar en como se retomou, se mantén, era para seguir apoiando as familias que fan posible que aí van a ter, bueno, como sempre, a nosa máxima colaboración xa o trasladamos. Si queres, explicoche, Paz, para as vacacións en paz, pois sí que van ter unha colaboración do Concello. Vale, falei con Pablo. Faltaría máis, además. Moi ben, pois eu creo que procedemos a votación. Votos a favor,
Unanimidade. Moi ben. Seguinte punto. Mociones do Grupo de Goberno. Empezamos coa moción do Grupo de Goberno relativa á revisión catastral impulsada desde o Ministerio de Facenda. Sí, bueno, isto é unha moción que acordamos facer entre os concellos de Silleda e a Estrada. A verdad que... Perdón, Silleda de Lalín, disculpe. A verdad que, vendo a literatura que ten a moción, eu creo que hai cousas que habería que cambiar, e teño que recoñecelo. Por exemplo, non é unha revisión catastral, senón é unha regularización catastral, pero, bueno, quixemos ser, como quedamos co Concello de Silleda, fez un pouco a literalidade do que pon aquí, pero temos claro que non é revisión, que é unha regularización. Polo tanto, pois, é unha situación complicada, non? Eu non quero que sexa un arma arrosadiza política, non teño máis mínima intención, nin decir de onde ven esta regularización, de quen aplica, que non. Entendemos que, por exemplo, este grupo de goberno podía adiar un ano tomar este tipo de medidas, aínda que logo, lóxicamente, o que estamos buscando son bonificacións importantes para todo isto. A nos o que nos gusta é coller o toro polos cornos dende o primeiro segundo, non? Coa regularización catastral. É máis que nada neste momento, porque eu creo que isto ten que dar aínda máis voltas e ser moito máis completo. Unha declaración de intencións a desenvolver na ordenanza do IBI cara ao ano próximo, esa intención do goberno se haya traslado en este momento. E ben, decidimos adiantar un ano, pois en función da volcánica situación tamén que hai en Madrid, non sabemos por onde van a ir os tiros en esta cuestión. Preocúpanos especialmente, o que queremos é facelo en este momento e tomar medidas precisamente para que despois non afecten as explotacións gandeiras. Eu entendo que é un tema tamén que debería ter un alto nivel de consenso, esta é a miña opinión, porque independentemente de que en goberno ou non, Lalín é un concello eminentemente rural e afecta a moitísimas persoas, non? E, polo tanto, pois eu creo que debemos ter a altura de miras de estar encima da rivalidade política neste caso, non? Polo tanto, xa digo que en próximos plenos tamén elevaremos outro tipo de mocións complementarias desta para que se vexan medidas moitísimo máis concretas en función do que vaya pasando. Pois o que dio acordo claramente é establecer bonificacións de ata un 95% da cota íntegra do IBI para bens nos que se desenvolvan actividades agrícolas ou gandeiras. Dita bonificación irá en relación co tamaño e realidade de cada explotación, non? Eu sei que isto é un tanto ambiguo, non? É que para definirlo exactamente non é mesmo unha explotación que teña 20 vacas, 50, que unha explotación que teña 300, como hai algunha na comarca. Polo tanto, eu o que lles ofrezco, se así o teñen a ben, é facer algún tipo de traballo conxunto para delimitar perfectamente esta situación. E en esta primeira intervención, pois, pola miña banda nada máis, paso a palabra ao Grupo Popular. Ben, eu comenzo dicíndolle que esta moción desde o meu punto de vista, un despropósito. E digo un despropósito porque fixeron unha moción sin ningún rigor e sin siquiera tomar as mínimas precaucións para ver que o que escribiran se correspondía ca realidade. Vostedes teñen a facultade de crear un problema e logo dicir que o solucionan. Fan as dúas cousas, crean o problema e logo solucionan. Encheronse nos medios de comunicación de falar sobre este procedimento como algo imposto, cando é totalmente falso. As medidas que se están a tomar por parte de vostedes como grupo de goberno eu creo que son insuficientes. E fixeron as cousas mal e non o queren recoñecer. E agora veñen con esta moción para intentar tapar o que vostedes fixeron mal. Mire, é falso cando afirman, como afirmaron nos medios de comunicación, que isto ven imposto polo goberno central. É falso. Voulle dicir polo que. Porque a regularización era, por parte do goberno, desde o ano 13 ao ano 16. Pero vostedes, nada máis tomar posesión un bo día na Xunta de Goberno, decidiron ir de campeóns e solicitaron a catastro. É dicir, que se vostedes non lle houberan solicitado a catastro, neste caso, a revisión catastral, a regularización catastral, se vostedes non lle hubieran solicitado a regularización catastral, a catastro, este Concello tiría como mínimo un ano ou dous de exención. Por lo tanto, os nosos veciños, fundamentalmente os gandeiros, que tan necesitados están, iban ter como mínimo un ano ou dous de mora.
E tendo en conta a situación que vostede dice acertadamente, convulsa do país no que toca ao político, imagínese que pasado mañán haxa un goberno que non sexa do Partido Popular e que deciden parar isto. Por xa hubiéramos quedado libres. Pero non, vostedes van de gran campeós e solicitan que la LIN ten que apuntarse a ese proceso de regularización. Logo vexo que confunden totalmente a regularización catastral co proceso de revisión. Pausa é o mesmo, cando eu creo que esta moción a fixo alguén pouco ducho nesta materia, É certo que se fixo en Silleda, teño que Bueno, eu non lle digo que se fixera en Silleda ou non. Non, digo eu. Eu digo que o que fixo non se documentou moito. Mire, fálase dun proceso de revisión catastral no párrafo segundo. Non é un proceso de revisión catastral, é un proceso de regularización catastral. Son moi distintos, xa que o procedimento de revisión catastral sempre produce unha nova revisión dos valores, que eso sí que é máis complicado, de todos os bens inmuebles do Concello. E neste caso só afectaría as construcións. Podes encontrar eso na disposición adicional terceira do texto refundido da Lei do Catastro. Dícese que o proceso consiste fundamentalmente en catastrar as fincas do rural. Falso. Pois non se catastra en ninguna sola finca do rural, non só en Lalín, senón en ningún concello de España. O que se fai é catastrar construcións, non solos, solo fincas. Perdón, non solos nin fincas, solo construcións. Non se vai modificar o dato de ningún titular de finca rústica sin construción. Non se van medir fincas, nin procedimento, non afecta a segregacións ou agrupacións non declaradas e cíñese exclusivamente a construcións. Mire, o párrafo cuarto da súa moción, mire, o artículo 74 que o poñen aí, pero cortan pola mitad, non sei por qué, porque además non ten ningún problema, pero non sei. É que, tal como poñen vostede, di unha cousa e parece a contraria. O artículo 74 do texto refundido da lei do 5 de marzo, por o que se aproba o texto refundido da lei reguladora das fendas locales, está cortado. Mira, o texto, dice o artículo 74.2, sigue dicindo textualmente, despois do que puñeron vostedes, que justifiquen tal declaración corresponderá dicha declaración al Pleno de la Corporación y se acordará previa solicitud del sujeto pasivo por voto favorable da maioría de los miembros. É dicir, non é como vostedes din, é que o paisano ten que solicitalo ao Concello e o Concello, esas excepcións, que nos podemos estar de acordo ou non, é quen sexa o Pleno ou a Comisión de Goberno ou quen este delegado. É quen o fai. Non sei por que cortan o artigo 74.2 pola mitad, porque é que cambia totalmente a cousa. Non se dice que é unha bonificación rogada e que despois todavía ten que volver a pleno ou a comisión, se o ten delegado no pleno, na comisión que neste caso pode. Ten outra eiva no párrafo 5. Dícese que a normativa permite ao Concello decidir o coeficiente a aplicar sobre o valor catastral entre o 0,3 e o 0,9. Iso é certo, pero ollo, porque ese matiz é importante. Solo para os bens rústicos, porque para os urbanos a lei marca o 0,4 ou 1,1. E quen dixo que os bens que van a ser de naturaleza rústica? Porque vamos a ver, aquí hai un problema especialmente en Galicia que non hai noutras latitudes, e é que o suelo de núcleo rural é para catastro urbano. É suelo de núcleo rural, pero é urbano. E o suelo rústico, obviamente, é rústico, pero esa particularidade só ten Galicia. Entón, precisamente, como só ten Galicia, eu creo que vostedes debían apelar a unha proposta que se aprobou por unanimidade no Parlamento galego sobre esta materia. Entón, eu que lles pido é que, mire, analizando a moción toda, mire, no punto 2, o suelo de natureza urbano é noutros clasificado como ordenamento urbanístico como urbano urbanizado equivalente. Aí temos un problema, porque hai moitos establos que están en suelo de núcleo rural, hai algúns que están en suelo rústico, pero moitos, no caso de Lalín concretamente, aproximadamente 1.000 están en suelo de núcleo rural. Por tanto, vai afectar a moita xente. Non é legal o coeficiente. Mira, fálase de aplicar un tipo impositivo sobre o valor catastral tendo en conta o tamaño e realidade. Iso é que a moción é que é casi imposible facela peor. Eu non digo que a fixeran vostedes, pero traen aquí vostedes. É que a moción, mire, en conta o tamaño e a realidade. Iso que é? Que quere dicir tamaño e realidade? É que realmente esa é unha cousa tan etérea que eu non a dou entendido, que alguén me explique. Non é legal ese coeficiente de tributación nas construcións, independentemente da tipoloxía do chao municipal. Non se contempla en normativa nin ninguna lei. E neste caso, como non hai revisión de valores e, polo tanto, non existe unha nova ponencia, que é onde podíamos meter aí a
a cuestión, o tipo impositivo urbano non se pode rebaixar máis do 0,4. Por lo tanto, vostedes falan do 0,3, o 0,9, e aí do 0,4 os que están en suelo urbano, que no caso de la LIN son aproximadamente sobre 1.000, aproximadamente. Digo aproximadamente que me lembro de unha quinta esencia de cando se fixo, porque xa cando nos fixemos a actualización, a revisión do catastro, que eso sí que é complicado, e fixemos a revisión do catastro, porque nos intentamos darlle para baixo todo o tempo. E aquí é testigo o secretario, e Manolo Gómez, ás veces que fomos ali chorarlle ao catastro para que, por favor, baixaran os valores catastrais. E chegou un momento onde dixeron, non baixamos máis de aí. E tuvemos que tragalo. Pero quen aprobou? Quen aprobou? Vale. Non, pero é que o problema, estamos falando da moción, é que o problema é que vexo unha moción totalmente descontextualizada e descafeinada, e sobre todo con moitos inexactitudes, como que o coeficiente pode ir ao 0,3. Non é certo. E despois esa tipoloxía de tamaño e realidade non deixa de ser un canto ao sol. Mire, Señor Crespo, leva 8 minutos, se é tan amable, vai a rematarlo. Pero volvemos co tempo. Mire, nin siquiera no Senado son rigurosos cos tempos. E ali fala todo Dios. E aquí que falamos 2 ou 3, que me poña o tempo, ten dereito. Señor Crespo, levan 8 minutos 15 segundos, vaya rematándose tan amable. É que estou desbrozando unha moción que me parece un canto ao sol, e que me parece, que lle pido que retire. E pídolle que retire por unha razón obvia, porque está mal redactada. O que pon son ou falsedades ou inexactitudes. Non soluciona para nada o problema, e como está mal redactada e non soluciona para nada o problema, mire, eu que lle recomendo é que se acollan a un texto que, por certo, foi aprobado por unanimidade o Parlamento Galego por este problema, e que di o seguinte, por certo, presentou no PSOE. O PP fixo unha emenda transaccional, foi aceptada, foi votado no Parlamento Galego recientemente por unanimidade. E isto dice solicitar unha moratoria ao Ministerio de Facenda para que este proceso non se desenvolva sin ter suficientes valoradas as peculiaridades e idiosincrasia, que aí é o problema, dos concellos de Galicia, polo que lle digo dos núcleos rurales, que só hai en Galicia. Logo, trasladar ao Ministerio de Facenda no punto 2 e aos concellos a necesidade de que as explotacións agrarias e gandeiras galegas teñan exencións o máis amplias posible na súa tributación, do mesmo xeito que se aproba unha bonificación potestativa do IBI ata o 95% para as construcións indispensables para o desenrolo das explotacións agrícolas. A dirixirse ao Goberno Central que aprobe unha exención da taxa prevista no proceso de regularización catastral 2013-2016 a futuro e que devolva as xa ingresadas nos supostos en que afecten a construcións indispensables para o desenvolvemento das explotacións agrícolas. Ben, gracias. Eu creo suficiente para a primeira intervención. Moitas gracias. Pero vou ter outra intervención. Sí, voulle dar outra intervención. Moi ben. De acordo. De 5 minutos, por certo. Bueno, eu quero decir que, bueno, evidentemente, insisto que esta moción non é ningún tipo de disculpa, porque tampouco creo que sexa necesaria. Foi acordada unha reunión co alcalde de Silleda, así non lo trasladou o Concello de Silleda. Insisto que eu recoñezo que sí que ten algún tipo de fallos, sobre todo na nomenclatura, por así decirlo, máis que outro tipo de cuestións. Despois, eu non tiña máis mínima intención de consenso con este tema. Doulle a miña palabra de honor. Agora, decir que este problema non ven imposto dende Madrid, cando é a orixen de unha lei precisamente feita polo ministro Montoro. Perdón. No, remana este ano 16. Pero bueno, é o mesmo que ao mellor colalle na prensa, eso. Bueno, no, que a mellor colalle na prensa, eu estou de acordo, que últimamente colanlle algunhas cousas, estou de acordo. Lei vale, sigo. Evidentemente vendo unha lei Montoro, evidentemente dun Partido Popular que me sorprende que vostede defenda, porque vostede no seu momento cando foi alcalde, se teño que reconocer que era un alcalde con especial interés en defender o rural de la LIN, o rural galego. Eu creo que está feita por técnicos que non coñecen o que é o rural de la LIN en Madrid, señoritos seguramente moquetados ali que non saben o que é unha corte, seguramente, unha corte, sabe a que me refiro, non a corte dos Borbóns, non? Evidentemente que non lle importa la LIN e non lle importa la LIN vese, por exemplo, nos orzamentos, en este tipo de cousas que non destinan ningún tipo de partida, por certo, no último ano do seu goberno e tamén no primeiro do noso goberno. E despois, falar do tema do leite, eu creo que non vamos a abrir ese melón, sobre o comportamento das políticas do Partido Popular co tema do leite, porque eu sei que está vostede máis de acordo conmigo que outra cousa en canto ás críticas do que está facendo o seu partido co sector, e algún concelleiro aquí entendo que tamén, non? Porque xa o teño falado con el, pero é outro tipo de cuestión.
Polo tanto, bueno, se quere outro turno de palabra con moitísimo gusto, ve que eu son bastante máis breve e concreto. Sí. Eu quería intervir. Vamos a ver, o sentido da moción, tal como ben redactado, habería que modificarlo no sentido de que expresar a vontade desta corporación de que cando se modifica a ordenanza fiscal... Xa dixen que é unha declaración de intencións, basicamente. Pero tal como está aquí, establecer bonificaciones e tal... De acordo, estou de acordo, porque xa dixen que era unha declaración de intencións, de acordo. Bueno, señores do Partido Popular, non sei se queren decir algo máis, teñen 5 minutos. Gracias por esos 5 minutazos. Non me respondeu para nada o que eu lle dixe. Esta moción é unha solemne chapuza. E non me respondeu para nada, porque, mire, está chea de falsedades e inexactitudes. Por lo tanto, oye, se eu traigo aquí unha cousa, por que non teñen? Eu pídolles que a retiren e que fagan unha ben feita, que polo menos que se teña a dereito, e logo que non me diga vostede que non prexudican os veciños de Lalín, porque se vostedes non a solicitaran de campeóns nunha xunta de goberno, se non a solicitaran, voulle dicir unha cousa, aquí hai 2 concellos ben cerca, creo e non estou seguro de todo, a Estrada de Rodeiro, non lle solicitou a catastro. Por lo tanto, obviamente van nos facer a forza, pero sabe unha cousa, pero van facer a forza po ano ou po outro máis. Iso é o que tiñan que haber feito vostedes. Sabe por qué? Porque neste ano poden pasar moitas cousas, pero se cambia o goberno, o mellor xa se cambia o goberno e gobernan vostedes, xa arreglan todo, e xa chimpan o decreto Montoro e non submeten ao sofrimento ao povo de lei. Por lo tanto, eu que lle reclamo a vostedes é que vostedes crearon o problema e agora veñenos ca solución. E encima a solución é unha chapuza. Home, seamos serios. Vostede non me respondeu para nada o que eu lle dixen. É mentira a bonificación do 0,3 ao 0,9, é do 0,4 ao 1,1 no suelo de núcleo rural que o catastro considera urbano. Vostedes esta moción nin a leron, nin se documentaron o máis mínimo. E pareceme unha vergoña que vostedes collen unha moción como vostede recoñece do Concello de Silleda e aquí lle poñan o cuño e digan aí vai pa diante. Home, eu sei que o Concello de Silleda terá virtudes, pero esta, desde logo, non é unha das súas virtudes e fixo esta moción. Porque o que fixo esta moción había políticamente que darlle un tirón de orellas, porque a moción é impresentable, porque esa non a fai o documentado máis grande que a poida haber aquí non é capaz de fazer esta moción. Por lo tanto, eu prégolles que retiren a moción, se non a queren retirar, nos votamos en contra, non porque non estemos de acordo, porque é unha chapuza, e digolle unha cousa, hai un acordo unánime do Parlamento galego, e digolle unha cousa, eu se pudera, de min a vostede, sabe que facía? Collía o acordo donde pedín a revisión, donde pedín a actualización catastral, e anulaba e mandaba a catastro unha cartiña dicindo o acordo no que nos pedimos a revisión solicito que quede sin efecto. E xa non la farán a forza cando toque. Como vai pasar ca Estrada ou con Rodeiro. Pero sabe unha cousa, como mínimo os veciños da Estrada ou de Rodeiro e moitos outros concellos que non quixeron entrar nese xogo, como mínimo, eses concellos van ter un ano menos de pago ou 2. E cun ano menos de pago ou 2, e como pode pasar tantas cousas en España, o mellor este decreto de Montoro anúlase. Porque eu podo asegurar unha cousa. Que, se non goberna o meu partido en Madrid, xa que fai tanta alusión, señor Cuiña, se non goberna o meu partido en Madrid, eu serei o primeiro en que este de acordo. No, pero se non goberna, se goberna xa non, claro. Bueno, se goberna claro. Este é o nivel, se goberna sí, se non goberna non. Ese é o seu nivel. O meu partido quedou calado. Claro, xa poden, con perdón pola expresión, xa poden mexar polos ganderos de Lalín que se o meu partido goberna eu vou quedar calado. Vese o plumeiro. Teña respeto que a miña intervención. Digo. Doulle un minuto máis, Pero deixe de darme minutos, por favor, deixe de darme. Vais a ir acostumbrado. Vou falar o que me dé a gana, se non bóteme fora, vale? Xa está ben. Oiga, pero esa prepotencia, vou falar o que me dé a gana. Hai un regulamento aprobado neste... Deixeme falar, que vou falar. Pero, a ver, eu... Vou falar, deixeme falar. Vou falar o que me dé a gana. Está-me interrumpindo. Vostede dáse conta que xa non manda en Lalín, por decisión democrática dos vecinos de Lalín. É que vostede, cando vexo por aí adiante, por aquí, pensa que sigue sendo alcalde de Lalín, home. Avance un pouco. Vostede ten un complexo, aquí quen dirixe este pleno, en este momento, quen dirixe este pleno... Pero non se dá conta que cando me faltaba un minuto vostede interrumpeume máis. Que lle vou a dar máis tempo que queira, non se preocupe. Quero dicir que quen dirixe este... Cando me faltaba un minuto, por que me interrumpides? Empeza vostede coas cuestións familiares. Dios mío.
Coa vergonza, Bueno, debería xa darlle estamos, vergonza. home, xa estamos. Mire, non queira desvirtuar a exposición. Vostede doulle a exposición porque é unha chapuza e doulle o que eu digo. E como deixo unha evidencia, como estou deixando en evidencia porque non teño nin puñetera idea deste tema, como os deixo en evidencia, pois resulta que querenme quitar a palabra. Vale, falan como queiran. Cando considera oportuno, señor Cuña, quíteme eu deixo de falar e punto, non se preocupe. Bueno, Vostede pues, quítame a palabra. Quito ya en este momento. Quito ya en este momento. Quédame un minuto. Xa non ten vostede a palabra. Quédame un minuto. Ben, Quédame un minuto para a exposición de o motivos. presidente deste pleno dille que perfecto, por vostede vostede. non ten Moi ben. xa a palabra, Moi señor ben, Crespo perfecto, Iglesias. pero eu sigo falando. Moi ben. Eu creo que nos imos votar en Señor contra Crespo, desta solemne chapuza. chámolle por primeira vez a orden. Pódeme chamar por segunda e por terceira. Chámolle a orden. Chame Respete o regulamento deste pleno, respete o regulamento deste pleno e respete a presidencia deste pleno. É increíble que poida Por ser tan favor, ditador. non ten Increíble. a palabra, de É acordo? increíble, xa sei que non a teño, dictador. Vamos a proceder a votación deste punto en vista do nivel do Partido Popular que va votar unha cousa a favor ou en contra en función do que fagan en Madrid, como deixou se usted en somete evidencia a votación, ¿por que intervén? como deixou en evidencia Por a intervención do Por alusións. señor Crespo Iglesias. Por alusións pida a palabra. Por alusións. Adiante por alusións. Por alusións pida a palabra. Adiante. Eu goberne quen goberne en Madrid, vou a pedir que isto se goberna Ahora o xa Partido cambiou, Popular. ahora xa cambiou, Pero é que, ben. que me cortou, Deuse pero conta- por que non me deixou falar? É vostede, é increíble. Non me Cállate, deixou tío, falar. ti non tes a palabra, Pero non me vale. deixou falar. Estou dicindo que goberne. Si non gobernamos nós, xa vostedes a poden quitar. E si gobernamos nós, que me cortou a palabra cando veu que iba a dicir eso, porque é vostede un cínico. Ahora cínico tamén, joder. É que Porque me todos quitou a os días palabra cando insulta. iba a decir eso. Eu vou a propoñer... Vostede vai estar insultando Eu todos vou os a días. propoñer, De mire, verdad. este decreto non é bo, este decreto en Galicia... Vaime estar pois insultando perxudica se todos non os se fai días, ben. señor Mire, Crespo Iglesias, este decreto non é bo, este decreto, no caso de Galicia ten particularidades, di o Parlamento galego por Bueno, unanimidade. ben. Por lo tanto, fagan o que Gracias. vostedes queiran. Gracias. É unha chapuza e demostrareino. Moitas Ben, gracias, Dame moitas cancha, non se preocupe, Moitas que gracias. xa presentarei unha moción. Señor Crespo Iglesias, o que si lle vou a pedir é que, mire, temas como cínico, en cambio de vostede eu teño bo concepto, quero yo decir, hombre. Teño bo concepto de vostede. Eu non quero que sexa ningún cínico, ningún débil, eu que lle considero amortizado políticamente, son cousas diferentes. É un paseante de Madrid, pero isto non é nada malo. Non é nada malo. Decir, eu vivo en Madrid tamén. O sea que procedemos á votación. Votos a favor da moción do Grupo de Goberno. Votos en contra, Partido Popular. Moi ben. Seguinte punto. Vostede cada día máis ilegal tamén, por certo. Pero bueno. Seguinte punto. Veña. O que hai que aguantar, Dios mío. Moción do Grupo de Goberno para... Veña. Insultos aquí, de verdade, que ten que ser moi duro. Eu, como non teño pasado a estar moitos anos, perder o poder é unha cousa moi dura, Eu viví na miña casa, por certo, xa o vin na miña casa. E agora, de verdade, vexolle facer o mesmo que fixeron outros políticos que caeron, perdón, moitos políticos que caeron en desgracia políticamente. Eu viví na miña casa. É verdade que comete vostede todos os días todos os días os mesmos erros de político rematado e político que xa a xente pois non confía en él. É duro isto, e a min pasarame, a min tamén me vai pasar, seguro, porque acórdase cando lle decía que iba a ser o futuro exalcalde de Lalín, que tiña razón, pois eu tamén vou a ser o futuro exalcalde de Lalín. Teña claro. Veña, seguinte punto. Moción do Grupo de Goberno para reclamar ao Ministerio de Fomento a cesión da titularidade da Rúa Areal. Pois esta defende o concelleiro Francisco Vilariño. Francisco Vilariño, que debeu ausentarse para ir ao baño, si temos a ben esperar. Sí, podo... Home, esta é moi facilmente defendible, como sabe vostede. Vostede que sabe o que fai o señor Vilariño no baño. Vou non facer sempre. Pois continuo eu coa moción, non se preocupe. E doulle a palabra ao meu compañeiro Francisco Vilariño. É o que sabades, Falte quen falte tamén. Faltaban do Grupo de Goberno tamén. Para que vexan que aquí respetase a puntualidade e a seriedade en ese tipo de cousas. Veña. Señor Crespo, vostede ten que estar acostumbrado na corte madrileña a escoitar estas cousas, hombre. Veña. Voulle empezar a chamar Pichi.
Sabe o que é eso? Veña, adiante, señor González Casares. Ben, Pichi, sabe a canción? Pois eso. Aplique. saben o meu compañeiro Francisco Vilariño, xa non teño que empezar eu coa moción. A Adiante, Rúa Real, Paco. Ti Coa da Rúa Real. dixeron que foras mesar, eu non vou poñer en dúbida o que fixeches no baño. Hemos quedado en que as mocións de la LIN Sí, é viñan nomeadamente, pero vamos a ver, por que nos toman o pelo? Eu non lle tomo pelo, nos estamos... Pero vamos a ver, de acordo quen firma a convocatoria? Ten a palabra o señor Francisco Vilariño. Adiante. Bos días. Nada, o tema da Rúa Areal é unha moción que xa ten vido, ademais, a outros plenos. É unha moción que agardamos esa coincidente coa postura da oposición. E é unha moción, desde logo, máis práctica que mediática, no sentido de que é un problema real que temos desde distintas concellarías neste goberno a hora de poder actuar sobre demandas que nos solicitan os veciños e veciñas no noso concello e en especial nesta rúa, non? Ben, aí, bueno, se queremos introducimos debates de vías alternativas, nos estamos dispostos sin ningún problema, incluso a mandar unha proposta consensuada a ese respecto ao Ministerio. Hai traballo xa, digo, en termos de solicitude, non? Por iso falamos que isto non é un tema mediático, sino un tema que para nós ten moitísima importancia, porque senón somos incapaces moitas veces de solventar os problemas que nesta rúa hai. E que digo, e como digo, incluso se lle trasladou por parte do alcalde, xa fai, pois non me lembro, pero uns meses, a ministra, e que, pola información que temos, senón que me corrixan, non foi nin informada. Bueno, se queres facemos un posao e continúo, porque... Entón, o tema, vamos a ver, entendemos que unha rúa obviamente fundamental para o noso concello, por varias cuestións, non? Por ser unha rúa de entrada e saída, de conexión, como está, de conexión coa Ronda Este, unha rúa que compaxina en sí varios factores, non? Como densidade poboacional, un potencial importante comercial, con todo o que eso significa, e moi concreto, e tamén incluso o resultado da política urbanística que se mantivo aquí ao longo de moitos anos, non? Que tamén caracteriza esa rúa. E unha rúa que, desde logo, máis alá de intencións, de declaracións de intencións, nunca se actuou realmente sobre ela, e incluso bastante desagradable ter que falar que ali, bueno, xa houve varios accidentes, falando en termos de seguridade, e que algún derivou en, bueno, pues, nun falecemento, non? Polo tanto, pedimos, en base a crear, bueno, pues todos esos problemas que existen, desde seguridade, iluminación, pavimento, rúas totalmente reventadas que tes que non podes actuar, xa que dependes de outra, e nada máis que do Ministerio, ademais, de outra administración, sobre todo esta en concreto, non? Que moitas veces nin te contesta, polo tanto, esa é a nosa intención, non? E que, obviamente, bueno, pois a facemos con todo o convencemento de ser capaces, e así, ademais, a terían que entregar, e aí seguramente reside unha das eivas máis importantes para que isto se efectivice, en ser capaces, non, de meter esta rúa, que ademais é unha rúa con esas características, pero con carácter moi urbano, pois incrementar o seu atractivo, a súa millora na seguridade viaria, non, nesa zona, e, polo tanto, poñer en valor unha rúa que ten, bueno, pois todas estas características e densidade de poboación, non? Polo tanto, esta é a nosa proposta, que, insisto, se queren, digo, xa iba a ser o tema de que lle plantexemos o Ministerio, e sí que lles pido aquí que non se fagan quixotes do Ministerio, e si, desde logo, dos veciños do noso concello, que vía alternativa tamén non temos ningún problema en concretala entre todos. Moi ben, por parte do Partido Popular, estou sorprendido que vostede si cumplise o horario de intervención. Ahora ben, señor Vilariño. Que non sente precedente. Adiante. Pido a palabra. Prégolle que eses 8 minutos que di que teño, que mos deixe falar e non me interrumpan, por favor.
Só lle pido eso, que me deixe falar o que me dé a gana. Moi ben, adiante. E logo despois, cando interveñan vostedes, digan o que queiran. Porque é unha ditadura, é un abuso de poder o que está vostede facendo con este pleno, que é de vergoña. Cando Nunca empeza? pasou aquí. Me pode dicir cando Nunca empeza? pasou aquí. Nunca na vida pasou aquí. Prégolle que eses 8 minutos, xa que me dá 8 minutos tasadiños, que me deixe falar. Adiante. Empeza a contar o tempo. Adiante. En esta moción, que poderíamos estar de acordo en reclamar ao Ministerio do Fomento a titularidade da Rúa Arenal, foi un tema donde nós o intentamos en máis dunha vez. Por lo tanto, nada que dicir a iso, de que eu estou de acordo en que ese trozo pase a ser. Pero é que esta moción é un canto ao sol, e voulle dicir polo qué. E nós vamos a votar a favor. Pero voulle dicir que a incongruencia desta moción pasa como ca outra. É un canto ao sol, porque vostedes non se documentaron nin o mínimo exixible que lle hai que exixir. Vostedes son un goberno, non son unha pandilla de amigos que se xuntan para tomar un viño. Son o goberno deste pobo e non poden facer este tipo de mocións. Esta moción é un canto ao sol, que xa lle digo que lle vamos votar a favor, porque senón vostede o único que pretenden que as mocións é darse autobombo e quedar de grandes arregladores, cando realmente é totalmente mentira. Vostedes son un goberno que vive exclusivamente para o que dirán. Son un goberno que vive exclusivamente para facer pose, para andar cun fotógrafo detrás do cu todo o día, para que cando un pon unha baldosa, que é o traballo normal de calquera, salga como se fora unha gran obra, case como o Escorial. É unha tomadura de pelo sistemáticamente día tras día. Que lle compran o produto, sí, a ver o tempo que lle compran, porque iso normalmente acábase. Ahora compran o produto, pero xa veremos canto tempo dura iso, porque a xente non é parva. E eu que lle podo dicir é que cando teñen que fazer unha moción teñen que documentarse máis. E vou dicir porque é un canto ao sol. É un canto ao sol. Porque Fomento ten unhas normas estatais e mentras non se cambien hai que cumplilas. E Fomento non otorga para nada ningunha cesión na mentras non teña a continuidade das vías. É dicir, ese trozo que piden vostedes é a Nacional 640, que empata ca 525 onde a Fonte dos Cabalos. Ben, pois Fomento, se non ten unha alternativa, nunca, en ningún caso, concede a cesión aos aconcellos. Eu pedín 8 minutos e vou por 2:30. É iso que tomei auga e reflexionei. Vale? Fomento valles dicir que non, porque incumplirían a norma. E vostedes non poden pedir algo que incumplan a norma. Teñen que solicitar algo que teña tesura, que se poida pedir, porque está de acordo ca lei. Que a lei se pode cambiar? Sí, pero agora mesmo a lei é que é. E, polo tanto, mentre non se cambia a lei, Fomento ten unha norma que di todas as unións de carreteras nacionales entre sí nunca poderá quedar discontinuo por unha cesión a un concello. Entón, no caso de Lalín, había aprobado unha circunvalación que veía desde o polígono Lalín 2000, pasaba por Filgueira, polo Toxo, e viña acima de Gollás. Esa circunvalación que se fixo o proxecto e que foi aprobado o proxecto, pero que non se executou por falta de investimentos, cando se faga ese vial é cando se pode pedir non só a vía Arenal, hai que pedir a vía Arenal e máis a calle do Ponte a mala calle Corredoira. É dicir, desde a rotonda que se entra en Lalín, onde pon Lalín ali antes do Villanueva, desde ali hasta o Eroski. Hai que pedir ese 2 trozos de Nacional, pero para iso ten que haber un bypass. E neste momento non hai. Polo tanto, nos votamos a favor, para que non digan, para que non utilicen un recurso demagóxico contra nós, que diga algo tan sencillo como o PP oponsa que se arregle esta rúa. Por lo tanto, nós por eso imos votar. Por eso imos votar a favor, para que non digan vostede que o PP oponsa a rúa. Pero eu reto a vostedes a que o fagan ca normativa en vigor. Porque Fomento, se cambia a norma sí, pero a norma é de carácter estatal. E non se lle permite a Fomento deixar un trozo para un concello se non hai continuidade entre dúas vías. Por que? Porque pasado mañá o concello pode, se é o dono da finca, da calle neste caso, pode poñer condicións a Fomento. E Fomento non quere, porque ten que garantir a unión entre as dúas nacionales. Por lo tanto, vai dicir que non. Vai dicir que non. Vostede deulle fume aos veciños porque sabe que isto que é así, ou debería sabelo, se non o sabe,
é un incauto, pero se o sabe, pois eu creo que debería retomar esa negociación. Porque aquí estas cuestións fanse xusto ao revés do que ustedes fan. Xusto ao revés, por favor, pero, oye, que levan un ano, xa debían coller algo de tesura. Faise xusto ao revés. Estas cuestións, primeiro fálanse, como fixemos nós, fálanse. Vais a falar co xefe da demarcación de carreteras do Estado e co Ministerio e plantéxaselle. Chégase a un acordo pactado, e logo é cando se trae unha proposta ao pleno, porque senón non sai pa diante. Por lo tanto, estas cuestións están facendo vostede ao revés. Deberían saber que para a cesión da calle Arenal ten que haber esa alternativa. Nos puxemos dúas no seu momento, puxemos o que é a ronda exterior, a ronda norte, pero é municipal. E se pos esa ten un custo e é que ao pasar a ser de Fomento despois actúan sobre ela, co cal tería uns prexuicios ao Concello inasumibles, porque as reclamacións que habría dos lados serían millonarias, polo tanto, esa hai que descartala precisamente por ese problema urbanístico, e polo tanto hai que esperar que fagan a circunvalación de arriba. Cando fagan a circunvalación de arriba, que por certo está aprobada, e cando xa con que habrá que facela, vou con 5 minutos, Nico. Se eu puxo eu tamén, Rafa, para que non me chulee vostede. Porque cando me di que van 8 minutos, non, pero eu tamén non teño, non se preocupe, como eu, é un iPhone como o seu, a marca igual. Bueno, este é do Senado. Ben, o que lle quería decir, contéñase, por favor, contéñase, que ainda me queda un par de minutos. Deberían estudiar e informarse un pouco antes de propoñer imposibles. Nós estamos de acordo en que se arregle esa rúa que pasa ao Concello, pero hai que negocialo con Fomento antes e despois trailo aquí, non ao revés, porque se non é como se digo eu que o aeroporto de Santiago quero catastralo para Lalín. Podo dicirlo, e traigo aquí unha moción, e voto. E iso é toda auga de borraxas. Esta moción, igual que a do IBI, é unha auténtica auga de borraxas, que sabe vostede perfectamente, deberían saber vostedes que é imposible. Eu negociei durante tempo, quixen conseguir durante 20 anos esa rúa, e tuve sempre o mesmo problema, e conseguimos que se fixera o proxecto, e que se licitara o proxecto, e que non se licitou a adjudicación por falta de presuposto. E esa era a única forma para pedir, desde o polígono Lalín 2000, non desde a rotonda, sino desde o polígono Lalín 2000, que era onde confluía a outra, para pedir que pasara ao Concello desde Lalín 2000, desde a rotonda, aquela onde está o escudo de Lalín, hasta o Eroski, collendo a 525 e collendo tamén ese tramo da Nacional 640. Ese era o noso obxectivo. E a circunvalación que viña enganchaba precisamente ali naquela rotonda. Por lo tanto, eu creo que vostedes debían reflexionar, deberían empezar a casa polos alicerces, non polo tellado, negociar con Fomento a cesión e as alternativas e logo propoñelo no pleno. E xa lle digo, nós imos votar a favor, sabendo que é unha chapuza, imos votar a favor, porque senón van nos acusar de que non queremos arreglar a calle Arenal. E nós claro que queremos arreglar a calle Arenal, pero ten un hándicap, igual que a calle Puente e que a Corredoira, que é Fomento, e que é a titularidade deles, e que non xa van deixar por moito que vostedes os digan. 7 minutos 59 segundos. Moitas gracias. Suposto ditador e cínico, pasa a palabra a presunto incauto vendedor de fume aos veciños. Adiante. Eso chamei a vostede, non a Vilariño, Moitas gracias. Entón todo dende min xa directamente. Ben, é interesante onde se sitúa este debate político. O sea que me chama a min incauto vendedor tal cando nin defendín a moción. Isto é curioso xa. Bueno, adiante. Entón, tamén me vale. Sí, bueno, non sei, quero dicir, din que o primeiro que hai que facer é negociar alternativas, non? E que hai que reunirse con non sei cantos cadros hai intermedios de Fomento. Eu non sei se me expliquei mal, pero eu creo que expresei clarísimamente que este goberno se reuniu coa máxima responsable que entendo, e se non corríxenme tamén, que é a señora ministra, non? Por lo tanto, creo que se fora ao revés diría, non, que vostedes son os chuñas, se reúnen co que abra a porta non sei que sitio e, claro, en vez de ir a responsable política. Efectivamente, porque nós entendemos que é un problema político e de vontade política solucionar isto. E vostedes tamén o admiten na súa intervención que levan 20 anos con isto. Bueno, pois nós non nos conformamos a estar neste goberno sentados e pasmando vendo esta situación desta rúa. E vostedes, efectivamente, votaron máis de 20 anos con esta situación. Foron capaces, até das poucas manifestacións que existiron
nesta vila foron até capaces de xuntar os veciños para que houbera unha manifestación pedindo desde logo este tipo de medidas, que, por certo, algún amigo de vostedes hasta chegou a multar algún cargo político do BNG por defender os veciños naquel momento. Miren, podemos facer as guerras que queiran. Decir que isto é un canto sol, supoño que xa o fío do argumento deste pleno, non? Porque xa tan repetido e levamos xa hora e media. É curioso, é que vostedes pediron isto. Entón, que é o que nos estamos perdendo neste debate? Que cando vostedes o pediron tiñan esa infraestructura e agora desapareceu, ou que cando vostedes o pediron tamén querían solucionar o problema e non o concederon. Digo, situemos, por senón vostedes non o pedirían. Ou cando o pediron sabían que estaban tal. Claro, é moi contradictorio. É moi contradictorio, desde logo. Mire, dixo que vendemos, que vendo, non sei que, baldosas, e como se foran grandes obras. A das grandes obras o deixamos para vostedes, non? Nos estamos neste goberno ocupados precisamente cos escasos recursos en atender outras cuestións máis importantes que as grandes obras. Eso o que nos ocupa, non? E hai actuacións que cando nos las solicitan nesta rúa, e estou valorando agora, que igual en algún pleno vou intervir nese sentido, que son actuacións que demandaron ao longo de moitos anos algún concelleiro que levaba desde logo esta responsabilidade, con contestacións e con actuacións cara aos veciños que desde logo tamén nos pode ocupar algunha sesión plenaria. E se vostedes tamén me convidan, porque eu sei que o Goberno non pode facer unha comparecencia, sí que faría unha comparecencia respecto a estas cuestións sin ningún problema. Por lo tanto, non nos ocupa a política de salón, neste sentido, nos ocupa precisamente darlle solucionado os problemas, pero que non estamos falando, por eso, esta reacción tan desmedida nun tema como este é bastante incomprensible. Estamos falando de amañar beirarrúas, iluminación, pavimentación, seguridade vial. Isto é motivo desto. De verdade, eu creo que é unha reflexión que eu quero introducir e que me parece, ademais, bastante contrastable nese sentido, non? Por lo tanto, miren vostedes, nós non... E os veciños de Lalín que nos pediron axuda para este tipo de actuacións, que as podemos relatar tamén. Hai rúas... Eu sempre decía e sigo dicindo como Goberno que a xente de Lalín ten que acostumbrarse a pedir máis, a exixirnos máis. E este Goberno, desde logo, non ten medo a exixencia. Agora ben, se facemos unha cuantificación das solicitudes que hai, das actuacións justificadas, faltaría máis. Por rúa, seguro que esta estaría no ranking do número 1. E incluso con actuacións que desde outras concellerías, que eu non quero arrogarme, como pode ser urbanismo, en todo caso non me vou parar no tema, se están planificando nesta rúa que, desde logo, desde os escasos recursos que temos, imos intentar, por eso falo concretamente das dificultades, sabedores delas, de que non las cedan, porque igual non residen na alternativa, sino en como, precisamente, non la teñen que deixar, non? E, polo tanto, imos actuar sobre esta rúa, resultados todos que nos poñan, imos actuar. E se non vamos denunciar, cando non se nos deixa actuar, e así de claro yo decimos, pero é unha rúa concreta, que ten unha casuística concreta, e efectivamente podemos falar, por exemplo, da Rúa do Ponte, que ten outras condicións, que hai que actuar sobre a mesma, pero non completamente iguais, ni moito menos. E entendíamos que cada unha... Remato, un segundo, por favor, que me quedou o tempo da anterior, sí, un segundo. Non fagan demagoxia poñendo todas iguais. Aquí houve falecementos. E, por tanto, que este goberno se emplatense a actuación dunha rúa só co argumento da seguridade vial, entendemos que é máis que justificado, e nese sentido imos seguir negociando, por eso non se preocupe. Moitas gracias. Señores do Partido Popular.
Non me contestou para nada o que lle dixen, pero bueno, é moi dono de esquivar a cousa por onde lle conveña. Eu xa dixen que a nosa intención de voto, que é claramente votar a favor para que non nos acusen públicamente, como acostumbran a facer, de que os males que haxa en calquer cousa que sexa, por pequena que sexa, non é culpa de vostedes, é culpa sempre nosa. Nós temos culpa de todo o malo deste povo. Todo o bo é de vostedes, aínda que o fixeramos nós. Ahora, todo o malo é culpa nosa. Ben, eu dígolles que non é certo que estuéramos, señor Vilariño, 20 anos. Estuvemos 20 anos tratando de que esa rúa pasara ao Concello. E por eso, desde aquí se instou, a través da Xunta de Galicia, ao Goberno Central, e se fixe un proxecto de circunvalación desde o polígono Laín 2000, desde a rotonda do polígono Laín 2000, hasta o Alto de Goiás. E desde o Alto de Goiás, pasando por riba de Casares e por da antigua Nudesa hasta Catasós. Ese proxecto está feito e incluso foi sometido a información pública e simplemente non se licitou. E sabe por que pedimos unha primeira fase? Pedimos a primeira fase desde la Lín 2000, pedimos a primeira fase desde la Lín 2000 a Carrecollas porque todo costaba moitos millóns de euros. Pedimos ese trozo que, por certo, nos dixeron que sí que o iban sacar, pero depois non se sacou, para precisamente poder reclamar para o Concello a Rúa Arenal, a Rúa Ponte e a Rúa Corredoira e tamén o polígono Alín 2000, porque a cuarta fase do polígono Alín 2000 queríamos lle dar entrada ali polo Espiño e Fomento non nos deixaba e por tanto tamén a cuarta fase que se iba a facer, que por certo que foi aprobada no goberno bipartito, pois a cambiar a entrada do polígono porque queríamos poñer ali onde o Puma e non nos deixaba Fomento. Por lo tanto, por eso foi feito. Entonces, durante 20 anos, claro que fixemos moitas cousas, entre elas que Fomento sacara o proxecto, e só faltaba a licitación. Por lo tanto, nós fixemos o mellor que pudemos, e desde logo, asegúrolle que, mire, vostede pode me dicir o que queira, pero reunironse ca ministra, de acordo, e negociaron algo. Non, sobre este tema, non. Por lo tanto, eu podome reunir hasta co Papa, pero se non negocio nada, non vale a reunión para nada. A cuestión é de normativa, digo yo a vostede, fágame caso. A cuestión de normativa estatal, que non é xa que Fomento queiran fazer ou non, é que é normativa, porque este problema non ten la lei, teñen miles de concellos, os que teñen carreteras nacionales nas súas rúas. Por lo tanto, como teñen miles de concellos, la lei non é unha excepción. E mire, vostede, xa que me dou pé para iso, está no goberno para moitas cousas. Tamén para iso, efectivamente, para intentar solucionar problemas. E tamén para crealos de cando en vez. Porque o goberno de vostedes é unha balsa de aceite, mentos cando se nota que en vez dunha balsa de aceite é unha xaula de grilos, porque o rapapolvos que lle meteu a PAC deixounos en evidencia a todo o grupo de goberno. E iso que siguen dicindo, ahora que xa pasou todo, é que é unha balsa de aceite. Perfecto, fíxolles aí un favor, a PAC ben feito. Tamén puxose no mapa e dixo aquí estou eu, que tamén ten lógica desde o punto de vista desa agrupación política. Parabéns pola súa intervención. Bueno, como que estivo coa ministra fun eu, algo saberei do tema, non? Si lle trasladei como foi recollido en prensa e como sei que a ministra o chamou a vostede tan pronto salí eu do seu despacho porque sabe o aprecio persoal que teño por ela e a relación casi familiar, sei que o chamou a vostede xusto salir do despacho para informarlle da negociación que tivo con un alcalde, en este caso, non? Son cosas curiosas que pasan en política, entendo que isto pasou toda a vida e seguirá pasando. As formas, ás veces, da xente máis impecable, pero non sempre se gardan. Pero, bueno, dito eso, eu si lle trasladei á ministra esta necesidade. Mire, eu sei que no fondo vostedes están a favor desta cesión. Eu non teño ninguna dúbida, dai o sentido do seu voto. O que me parece máis triste é que lles parezca mal que este grupo de goberno traslade esa necesidade. É dicir, vostedes non se atreverán baixo ningún concepto a votar en contra porque saben que os veciños iban a poñer en contra de vostedes. Pero a vostedes molestalles que este goberno tivese esa iniciativa. Son cousas curiosas. Este é o nivel da política da oposición en Lalín. Polo Concello xa non veñen moito, non traballan moito, pero, bueno, hombre, eu creo que polo menos este tipo de cousas si as podían traballar un poquinho máis. Non son vostedes precisamente o grupo máis traballador da historia deste Concello. Seguramente se o fixeron sendo goberno, sendo oposición, moito non traballan. É dicir, teñen outras virtudes. Vostede non traballou durante 43 anos e non pasou nada. Sí, non, sí.
vostede volve ao persoal como sempre, eso é Claro, porque vostede provoca. Eso é lamentable. É como se eu lle chamo un traidor, é como se eu lle chamo un traidor. Non podemos entrar en estes debates. Pero por que provoca os debates vostede? Está cerrando o debate. Pero non respéteme e deixeme rematar. Eu non lle estou chamando nin cínico, estou dicindo que non son de traballar moito. E isto é o povo de la lei todos os días e así mo trasladan, por certo. Entón, eu creo que, como estamos todos de acordo, como di vostede, e a pesar de que vexo que sufren tendo que votar a favor desta moción, vou a proceder a ver como votan a favor sufrindo desta moción. O sea que votos a favor da moción do grupo de goberno. É increíble. Unanimidade. Moitas gracias. Bueno, algún sorriu, é certo, teño que recoñecelo que parece que... Madura de pelo, Dios mío. Seguinte... Sí, Pincho. Que tomadura de Pincho, ti pelo. por moitos sitios, sí. Veña, É increíble o que chegamos. Chame, sí, Pincho, que non che teño que demostrar nada do ti do Arenal, xa sei. Por iso xa tiñes que defender aí moito máis tempo, todo isto. Veña, adiante. E non tragar con todo o que che decía o señor Crespo Iglesias. Seguinte, contigo non vou a entrar en debate, Pincho. Sabes que contigo non entro en debate? Estouche dicindo que sí, que ti levas ali toda a vida e que non eres sospeitoso, é o que che quero decir, de acordo? Os demais, que os vin sufrindo votando a favor, gustame estas cousas, velo sufrir un pouco. Veña, adiante, señor secretario. Moción do Grupo de Goberno reclamando melloras e o non desmantelamento do Centro de Saúde de Lalín. Pois ten a palabra o señor Teniente Alcalde. Ben, como ben é sabido, o ambulatorio de Lalín, o Centro de Saúde de Lalín, tamén chamado ambulatorio, non só a referencia a atención primaria para os cidadáns de Lalín, senón tamén unha referencia noutras especialidades para algúns dos concellos desta comarca. É un centro de saúde que xa ten os seus anos, e nesta corporación estamos todos de acordo en que é un centro de saúde que necesita un retoque, como tal retoque, unha ampliación das súas posibilidades. Todos e todas os que estamos aquí sentados consideramos que habería que facer un centro de alta resolución. No ano 2012 asinouse un convenio para a construción do centro de alta resolución en Lalín. Estamos esperando por el, xa están os terreos, cos seus pequenos pleitos que ainda quedan, pola parte que me toca do urbanismo, pero xa estamos esperando todos porque a Consellería de Sanidade cumpla esa parte do convenio, porque creemos que momento e hai necesidade e, dende logo, pois, Lalín e os cidadáns de Lalín teñen que dirixirse a Santiago para cuestións, a veces, de todo banais na súa atención sanitaria que poderían ser resoltos neste centro de alta resolución en Lalín. Mentras esperamos, con ansia, con moita ansia, pola construción do centro de alta resolución, vemos como se está deteriorando a atención non por parte, dende logo, dos profesionais sanitarios, senón pola falta deles. É dicir, estamos vendo unha caída do persoal sanitario. É dicir, estánse amortizando plazas, como xa se amortizaron hai tempo, pois había 4 médicos de tarde, pasou a haber 3. Houve uns concursos de traslados de enfermería, onde plazas de enfermería quedaron descubertas. Houve algunha xubilación en enfermería, onde repúsose, pero non se repuso no cupo, entonces pasou a prestar atención en pediatría, quedando descuberto en parte un dos cupos. Vimos recentemente como as listas de espera en fisioterapia e rehabilitación son inmensas. Unha fisioterapia en rehabilitación e fisioterapia é un servicio que, como o señor Crespo tanto lle gusta falar do bipartito, pois sí, o bipartito foi o que puso a fisioterapia pola tarde, o bipartito foi o que puso a funcionar a radioloxía pola tarde, o bipartito foi o que aumentou os cupos, o bipartito, é certo, sempre falan, se acordan tanto do bipartito, foi o que tuvo tamén a idea do CAR. Polo tanto, nós creemos que se está producindo unha amortización de plazas que realmente nun caso illado de Lalín, está ocurrindo en máis sitios. E vémolo con moita preocupación, non só polo que se produce, senón polo que se pode producir nun futuro. Xeito que hai, polo menos, un médico de atención primaria presto, que dalle pouquiño para a súa xubilación, e tamén un oftalmólogo que está pronta a súa xubilación. E moito nos tememos que se produza unha amortización nos dous casos. Entonces, como en sanidade e como en saúde, penso que é moito mellor previr que curar. Debemos xa pedir e exixir á Consellería de Sanidade que teña en conta esta situación e que desde Lalín non nos imos quedar calados se continúa amortizándose plazas, se continúa sin darse saída a sustitucións do persoal,
porque estánse cubrindo uns aos outros, cando hai baixas, prácticamente non hai recursos de sustitución, ou se os hai son mínimos. É algo que estaba pasando, por exemplo, na rehabilitación, onde se estaba cubrindo de xeito totalmente eventual. Parece ser que ahora se decidiron pois mandar algún interino ou interina e parece tratar de arreglar esa situación, que evidentemente crearon cando reduciron o número de horas en rehabilitación pola tarde. É dicir, eles foi a Consellería de Sanidade quen decidiu reducir eso, cando antes, falando do bipartito, fora o bipartito quen aumentar esa prestación. Por lo tanto, creemos que é necesario exixirlles á Consellería de Sanidade non só a construción do centro de alta resolución, sino que tamén a dotación actual non veña menos. E por outro lado, quero dicir que o edificio no que está, mentras este ali dándose atención sanitaria a Lalín, hai que telo en condicións. Nos últimos tempos é un edificio bello, decir, non hai que botar a culpa a ninguén, pero é un edificio bello que necesita un mantemento e aparte é un edificio que se fixo a parches, é dicir, se fixo a continuas ampliacións aos pouquiños. E iso provoca deterioros, sobre todo na área de urxencias, onde recentemente se tuvo que atender con pingueiras a xente, é dicir, estaba goteando ali, había que atender os boses de urxencias, pois chovendo. Certo, bueno, tratouse de resolver, pero eso está ocurrindo. Por lo tanto, reclamamos o centro de alta resolución, a cobertura do personal, a non amortización de prazas e, dende logo, claro está, que se teña o centro de saúde nas condicións necesarias para prestar unha boa asistencia sanitaria. Desde aquí, pues, pasarlle a palabra á oposición. Bueno, estás ti, perdona. No, está igual. Moi ben. Ten a palabra o Grupo Popular. Bueno, bons días de novo. Na miña primeira intervención tiña pensado falar un pouco da exposición de motivos e do que vexo realmente na moción e logo entraré un pouco máis en debate. Ia dicir que está chea de contradiccións, pero visto como levamos o pleno, non sei se é unha moción máis que non está ben redactada ou simplemente querían facela moi sensacionalista e había momentos nos que se lle iba o raciocinio polo medio, porque falase nun apartado de que hai unha preocupación pola perda dos servizos, mentras que en outro apartado se fala, cito literalmente, que foi ampliado para ampliar os servizos que se prestan, é dicir, non sei se os estamos perdendo ou se estamos ampliando. Posteriormente, fálanme de que, nombran no título como o desmantelamento. Se a isto non lle chama sensacionalismo, non sei a que lle chama. Para que o saiban, se non o saben, na Real Academia Galega, desmantelamento defínese como destruir, desfacer ou facer que algo deixe de funcionar. E noutro sitio, no mesmo, igual que agora na súa exposición, fálame de deterioro polo paso do tempo. Creo que son cousas ben distintas que haxa deterioro polo paso do tempo a que haxa un desmantelamento. Posteriormente, gústame que se rían. Suele ser que non lle gusta a miña exposición. Habitualmente. Non, a mí me gustan as súas exposicións moito, Gracias. E a moita xente, ademais. Noutro sitio tamén me sorprende que na exposición de motivos se fala da precariedade en rehabilitación e fisioterapia e logo sorpréndeme que, sin embargo, nos acordos non figure ningún con respecto a este servizo. Igual quere dicir ou que non había tanta precariedade ou que a moción non está tan ben feita. Entón, nesta miña primeira intervención só quería mencionar pois eso, que vexo que non se aclaran nin dentro da propia moción e aínda non suficiente con isto fan conxecturas das decisións que tomarán nun futuro a Consellería e a Xunta. O Sergas, disculpa. Pregúntome eu si tuveron algún contacto xa con eles para saber que é o que se vai a facer e o que se vai a cometer. Vostede, como se foi pola tangente, lea ben a moción de deterioro polo paso do tempo. É un deterioro estrutural. Non, agora teño a palabra, se me perdona vostede. E cando falo de desmantelamento, falo de perda de servicios. Vostede debía saber eso. Debía saber. Pon claramente deterioro polo paso do tempo. E falo de desmantelamento nos últimos anos. Un desmantelamento que é completamente palpable en Lalín. A perda de servicios é inapelable. E voulle poñer algún exemplo, porque eu non teño nada en contra da iniciativa privada, pero sí está moi claro que, dende logo, en Lalín, nestes últimos anos, floreceron con fruición
as actividades privadas na sanidade. E iso quere dicir algo. Quere dicir que hai un nicho que está sendo abandonado pola sanidade pública. E non se están prestando servizos coas garantías debidas non por parte dos personal sanitario, sino pola falta de persoal sanitario. E cando me fala vostede de nos puntos finais non menciona precariedade, home, a ver, que eu entendo que vostede entende as cousiñas. Exixir a Consellería de Sanidade que se cubran as baixas e licencias dos traballadores sanitarios nun 100%. Se iso non é pedir que se remate coa precariedade, entonces que é? O que se está facendo ahora, que reducir e non cubrir. Eu, se fora vostede, preocuparíame de que hoxe en día non se están cubrindo as plazas de enfermeira. Vale? Porque hai 2 ou 3 plazas de enfermeira, según 2 días, que non se están cubrindo. E iso son menos postos de enfermeiras, e menos enfermeiras traballando. E isto que sucede en Lalín, sucede noutros centros de saúde, e sucede nos hospitais. E son menos plazas de enfermeiras que están traballando. Eu, por sorte, xa consegui unha plaza, pero hai moita xente que ainda non conseguiu e que quere traballar no Sergas. Supoño que vostede sabe do que eu estou falando. Entonces, eu supoño que coincidirá comigo nestas peticións. Eu quero que me entre no fondo. É dicir, vostedes queren exixir que haxa o centro de alta resolución? Sí ou non? Vostedes queren que se non se produce o centro de alta resolución na construcción se solucionen que hai pingueiras? Porque claro que se foron aumentando os servizos. Porque eu non sei se se lembra, pero este centro de saúde construíse nos anos 70. Desde os anos 70, ali traballaba meu abuelo nos anos 70. Dende aquelas cambiou moito a sanidade. É claro que se aumentaron os servizos. Home, faltaría máis. Que haxa un aparato de rayos, pois haberá que facer ese sitio, porque no principio igual non estaba contemplado. Claro que se aumentaron. Pero desde que está o Partido Popular no goberno da Xunta non se aumentou absolutamente nada, sino que se reduceron os servizos do Centro de Saúde de Lalín. Porque así aumentan as listas de espera, e por non falar do que aumentan as listas de espera no CHUS, que non nos compete nesta ocasión, igual nos compete noutras. Pero vostede dígame se non podemos reclamar a Consellería de Sanidade que non se produzan máis amortizacións do persoal médico. Non lle parece correcto? Que lle parece correcto que cando se amortiza a plaza de médico e de oftalmólogo nos reclamemos que se devolva? Eu prefiro previr que curar. Supoño que vostede tamén. Prevención primaria antes que a secundaria. Ben, polo tanto, eu creo que isto debería estar moi claro. Entón, eu o que pido ao Goberno do Partido Popular é que se sume a isto. Por certo, que xa está ben de esperar polo CAR, porque vostedes, o convenio queda moi bonito, ir a firmalo, non sei se foi coa Farjas ou coa anterior conselleira, asinar o convenio, conseguir uns terreos e gastar os cartos de todos os lalinenses, pero non sei se vostedes saben que no ano 2017 calquera dos afectados do terreo pode pedir a reversión dos mesmos. E xa nos quedamos sin CAR. E iso non é nin por culpa deste goberno, nin por culpa de bipartitos antigos, senón pola desfachatez do Partido Popular. Estou seguro que se se produce un cambio na Xunta, estou seguro que a súa resposta calada que están dando agora con respecto ao CAR vai se transformar nun berro. Porque dirán, é que se revirten os terreos. Sí, é que fixeron estes 3 anos e medio desde que está firmado e asinado o convenio. Vaya rematando, por favor. Polo tanto, o CAR está en perigo. Eu pediríalles un esforzo final para que remate a legislatura, aínda que de palabras estamos cheos do señor Feijóo e de compromisos de que iban nos orzamentos, en tal orzamento, volvería a ir en tal orzamento, e orzamento, pasan os anos e non se ve un peso da Xunta de Galicia polo CAR. Polo tanto, eu quero que teñan vostedes de verdade compromiso pola sanidade pública de Lalín. Adiante. Vale. Primeiro de todo, creo que vai estar claro que estamos a favor de moitos destes puntos, aínda que vostede queira desviar un pouco a atención. Unha cousa, cando me falaba de que eu debería saber este tipo de temas, é certo, e por iso vou actuar en consecuencia na votación, pero tamén é certo que vostede debería saber outros temas, como o do centro de diálise no seu momento, ou a ambulancia medicalizada, que ao salir deste pleno vostede me confesou que vostede era o primeiro que sabía que non era necesaria para Lalín ou que non cumplía cos requisitos.
Entón, Vostede- todos debemos saber moitas cousas e hai que votar en consecuencia. Señor Crespo, este é o nivel, Señor Crespo, conversacións privadas, Mire, etc. disculpa. Isto non me estou dirixindo a vostede. Sí, pero estaba Dígolle como portavoz. Por certo, voulle dicir unha cousa. As conversacións privadas sempre as respetamos, Polo menos o verdad? 061 de Galicia tuvo a decencia de contestarnos pola ambulancia mecanizada. Ainda non recibimos contestación pola diálise. E foi unha moción anterior. Ese é o nivel da Consellería de Sanidade actual. Continue, por favor. Por favor, podo falar sin que me interrumpan? Eu a ti non te interrumpín en varias ocasións que quería falar e me dixetes que non tiña a palabra. Disculpa entonces, Eva. Vale, disculpas aceptadas. Eu estou de acordo con todo o que aquí se pon e por eso vamos a actuar en consecuencia. Pediríalle que vostede faga o mesmo que cando sabe as cousas actúe en consecuencia. Vale? Eso por un lado. Por outro lado, fala vostede de que non se fixeron ningunhas melloras mentras que estuvo aquí o Partido Popular, o sea, mentras está o Partido Popular. Solo para que teñan así unha idea, falan de que coa actual política seguramente non se cubrirá e se amortizará esa praza. Eu voulle a preguntar, se lle preguntei e non me respondeu, se xa falou coa Consellería, porque di que queda moi bonito que nos decimos un convenio, tamén queda moi bonita unha moción como a que presentaron en outubro, e eu pregunto que máis se fixo, se tuveron unha reunión coa Consellería ou se fixeron algo ao respecto. Pero, a maiores diso, decirlle que no ano 2015, con esa actual política que vostede di, xa houbo unha plaza vacante de pediatra e de médico de familia, que, se vostede non o sabe, están cubertas. A maiores desto, podemos falar de que no ano 2013 había 2 pediatras, un deles a media xornada, menos, que facía 2 horas e media ao día, e que agora contamos con 3 a xornada completa. En la línea. Sí, en la LIN, excepto unha delas que 2 días á semana fai 2 horas e media menos. Estou informada. Eso significa recortes ou significa que estamos mellorando tamén os centros anexos e periféricos? Porque eu entendo que eles a mellor tamén queren ter pediatría. Entón, está claro que ese servicio, si se aumentou, aínda que agora me queira vender outra cousa, si se aumentou, eu estaría encantada de que teñan 6, 7, 8, a nivel personal e de enfermería que traigan 30. Eu a nivel personal estou de acordo, pero a nivel de sociedade entendo que hai unhas bases. Eu entendo que os cupos actualmente están por debaixo dos 1.500 que están, que afirman as sociedades sanitarias e científicas. Por outra parte, decir que en rehabilitación, si se é consciente, por exemplo, nas consultas, aumentouse recentemente a 3 días á semana, que antes había 2 días. Por outra parte, o que me refería co da precariedade non era da precariedade, sino de que non figura ningún acordo relacionado con fisioterapia e rehabilitación. Con respecto a iso, dicirlle que non sei se vostede está informado, pero mañá mesmo entran en interinidade esas 2 persoas, igual que máis persoal no centro sanitario. Vale. Por outra parte tamén, hoxe mesmo está Enrique González, creo que agora ás 12 estaba ali en fisioterapia para mirar como mellorar a sala e tamén outras cuestións, incluso de lista de espera. Co cal, cando vostede fala de desmantelamento, de deixar da man de Deus pouco menos, pois eu creo que si se están acometendo, si se están facendo as cousas. É certo que estructuralmente, pois, como a calquera edificación que ten uns anos, ten un mantemento. Eu non sei, igual vostedes teñen a sorte de que cando unha casa xa lle vai un pouquiño dando un pouquiño de lata, poden cambiala. Eu na miña casa teño comido algunha vez cunha goteira mentras non viñan a arranxala. Refírese ás casas feitas con cartos públicos, quere dicir. No, refírome... Se non pillaches a metáfora... Estaba falando, disculpa. Refírome a que cando hai un desperfecto debido ao tempo, ao paso do tempo, obviamente, desde que se notifica ata que veñen a solucionalo, obviamente, pois, está o problema. Pero iso non significa que non se este solucionando. Gústame que colabore comigo na intervención, iso está moi activo. É que vexo que lle fai falta. Creo que non, gracias. De todos modos, volvo ao mismo, o do CAR. Claro que estamos de acordo, queda máis que claro que estamos de acordo porque fomos pioneiros en leválo a cabo, pero quero saber tamén que van a facer. Que van a presentar? Só unha moción? Vai rematando, por favor. Creo que usei bastante pouco tempo na primeira, disculpa. Son 5,06, non se acumulan, de acordo? Pensei que sí, porque como os demais acumulaban, pero son diferentes. Vaya rematando, por favor. De todos modos, creo, desde a nosa postura, creemos que con unha moción con insidias, porque é certo... Insidias? Sí, home, cando me fala da precariedade no personal de fisioterapia, porque é eventual,
Sabe, decirlle que o persoal eventual estamos desexando ser fixos, pero non damos un peor servizo. Bueno, moitas gracias. Disculpe, acabei o tempo. Sí, bueno, pasou uno bastante. No, 5 minutos 37, disculpe. Como ten 5. Pensei que tiña 8. No, 5, eu muller. teño menos. Faime Eu caso. sempre teño menos. Apréndase, fágame caso, apréndase o regulamento. Alguna cousa máis, pero sobre todo o regulamento. Tranquilo, Vale. non Moitas podo gracias. decirlle... No, non me pode decir, quería non me meter pode unha decir nada transaccional. máis. Moitas gracias. Pero, Eh, viva a democracia, señores, viva a democracia. Sí, muller, cando ti vas a usar Volvo, xa sei de que no, vas. cando Vale, de eu- acordo. Perdona, cando Veña, vou, usted non me deixa veña. seguir. Vostede Solamente queríamos facer unha transaccional. rematou o disculpe, adiante. Igual debería escoitarme de vez en cando. Adiante. Nós o que propoñemos é que no primeiro punto que se fala de reclamar de xeito rotundo a construción do CAR, nós pedimos que tamén se mollen vostedes, entón pedimos instar a Consellería de Sanidade e ao Concello de Lalín a avanzar no desenvolvemento do acordo, xa que vostedes non teñen ninguna responsabilidade, simplemente botan balóns fora, mandan unha solicitude e nada máis. Moi ben. E despois, na segunda, falan de reclamar a Consellería de Sanidade que, mentre non se produza a construción do CAR, o Centro de Saúde de Lalín se manteñan unhas condicións estruturais axeitadas. Como creo que se están facendo as reparacións ao mantemento, creo que deberíamos ou eliminala ou decir que se siga facendo. Xa. Despois, en todo o demais, estamos 100% de acordo. O que estou moi en contra é de como se plantea a moción. Non me diga que non se fala de desmantelamento, porque é o título da moción. Está volvendo á argumentación anterior. Moitas gracias, señora concelleira. Señor teniente alcalde, Evidentemente utilice máis, que xa sabe. continúo co desmantelamento porque está de lo facendo non só en Lalín, sino en toda a sanidade galega. Pero esa transaccional é que o Concello de Lalín non ten que facer máis, xa. Vale. Non ten que facer máis, Pensei que quixera pero que son máis palabras, no papel. do señor Crespo. Están os terreos pagados e ali están os terreos. O próximo que ten que facer o Concello de Lalín é denunciar a Consellería de Sanidade, nin máis nin menos. Como lle teño escoitado tamén ao señor Crespo nalgún pleno, dicir, se non cumpre o convenio, cando era Anxo Quintana vicepresidente, había un convenio asinado para o Centro Día, e se non cumpren o convenio, denunciamos o convenio. Pois será o que nos quede denunciar un convenio, pero non vamos negociar nada que está asinado nun papel. É que se alguén, perdón, que se alguén, algún propietario, dentro dos meses, pida reversión dos terreos, evidentemente, pagando, porque os 5 anos é pagando. Señor secretario, dígamo vostede, porque eu sigo algo que me advirteu vostede 5 anos. Bueno, hai un dereito de reversión cando non se efectúa a obra ou a prestación do servicio. Cando pasa un tempo, claro. Home, si entonces é eterno. Vale. É dicir, aos 5 anos, pero cal é o plazo? Aos 5 anos. Bueno, non lle din a Paco antes, non che vou dar. Bueno, señor Crespo, eso é de trilero político, de trilero político. Ben, Eva, non imos admitir a transaccional. Non. Porque vos botades balóns fora. Non, bueno, porque non é responsabilidade nosa. Nicolás, rematamos o debate. Eu quero decir que, moi brevemente, un día tiña unha conversa con Xosé Manuel Beiras, podo contalo aquí con toda a tranquilidade, despois un debate que tivo el en televisión, dixenlle a Xosé Manuel que me parecía moi exagerado ou fora de lugar unha afirmación que decía que as políticas do Partido Popular mataban. Eu non creo eso, nunca vou a decir eso, pero sí quero decir que as políticas de recortes das administracións do Partido Popular en época de crise, certo, pero en época de crise, si consiguen que algunhas persoas les coste máis manter a vida, por así decirlo. E isto é o lamentable. E preocúpame moito cando en centros locais ou centro de alta resolución ou en outro tipo de cuestións que afectan a sanidade dos veciños e veciñas de Lalín, algúns intentan poñer por diante as políticas do seu partido e os intereses do seu partido a dos veciños. A min isto preocúpame moito. Eu son dunha formación moi modesta, modestísima, pero sí que me comprometo a que se algún día esta formación é un poquinho máis poderosa, que eu legitimamente aspiro a que sí,
determinado tipo de comportamentos de algúns partidos da política de toda a vida rematen. E primeiro, mentres este frente deste goberno, sexan os anos que sexan, sempre vou a defender primeiro os intereses dos veciños e veciñas de Lalín, e dame exactamente igual quen vai a gobernar en Santiago, en Madrid, en Europa ou no Senado da Nación. O teño clarísimo. Primeiro, os veciños e veciñas de Lalín. Esta é a tristeza de todo isto. Procedemos á votación. Votos a favor da moción. Grupo de Goberno. E tamén Partido Popular. Moi ben, unanimidade. Moitas gracias. Seguinte punto, por favor. Empezamos con las mociones do Partido Popular. A primeira é la de relativa a la inclusión dos núcleos rurais nos procesos de concentración parcelaria. Ten a palabra quen considere o Partido Popular. Ten, según o regulamento, 9 minutos, en este caso, me parece, para defender a moción. O que vostede queira. Pero por que Pero non? volle, Eu creo que son 10, Non sei, pero o regulamento 10, bueno, pues, 10, se lle parece, non teño ningún problema, 10, de O acordo. regulamento podese cambiar, non hai ningún... O regulamento, se di 10, pois ten 10 minutos, dende que vostede considere. Empezamos logo, non? Adiante. Moi ben. Ben, esta moción que presenta o Partido Popular sobre os núcleos rurais nos procesos de concentración parcelaria é que ben motivada polos seguintes aspectos. O día 3 de agosto de 2015 entrou en vigor a Lei de Mellora da Estrutura Territorial Agraria de Galicia, conocida vulgarmente pola Metaga. A Lei 4/2015, do 17 de xuño, que regula as actuacións dos procesos de concentración parcelaria nos núcleos rurales de Galicia. Precisamente por esa particularidade que ten Galicia, que non teñen outros concellos, que non teñen outras latitudes, outras autonomías, e moitos concellos que aínda non teñen o planeamento axeitado, pero no caso de Lalín, hai que decir que neso fomos pioneros, máis noutras moitas cousas, pero si marcamos, dito polo propio Anxo Quintana, cando era vicepresidente da Xunta, na primeira visita que fixo a Lalín, creo que estaba Paco Vilariño por ali, e pódeme corrixir se non é certo. Lembrome que dixo que Lalín era a capital agraria de Galicia e era onde mellor se facían as cousas e onde éramos pioneros en temas de tratamento de suelo a nivel rural. Eso dixo Quintana, que non o dixen eu, na visita que fixo a Lalín. E non creo que fora para darme a min cova, senón porque se documentaría antes. Porque xa tiñamos nós o plan xeral calificado por moitos urbanistas, que xente que se dedica ao mundo do planeamento, como modélico no que toca ao tratamento do rural. Ben, pois a Metaga, que se aproba o día 3 de agosto, entre unhas actuacións que se poden regular é a reordenación dos núcleos rurais que dende 2002 hasta agora non se podían acometer. Explícome. A Lei 10/1985 de concentración parcelaria de Galicia, vixente hasta que entrou en vigor a Metaga, dicía que os procesos de concentración quedaban circunscritos exclusivamente aos solos rústicos. Cousa que nós nunca estuvemos de acordo, especialmente eu, que movemos para que a Xunta lexislara nesa materia. Precisamente porque hai que diferenciar os núcleos rurais das zonas con vocación gandeira, como pode ser Odeza, dos núcleos rurais das zonas de vocación, chamémoslle turística, como pode ser Sanxenxo ou como pode ser Sanxenxo ou como pode ser Bayona, por poñer un exemplo. Non é o mesmo un núcleo rural que ten unhas tensións distintas da zona da costa con un núcleo rural de calquer punto da comarca do Deza ou de Lugo ou do Ourense ou incluso do interior de Coruña. E o tratamento que se daba era todo igual, e iso é injusto. Ben, pois a lei do 2002, a lei 9/2002, do 30 de decembro, de ordenación urbanística e de protección do medio rural, asimílanse os núcleos rurais aos solos urbanos de legislación estatal. Craso error. Con que estes deixaban de ser rústicos. Por lo tanto, non se podía actuar na concentración parcelaria nestes solos rústicos por ser urbanos. Pero son urbanos, pero é distinto. Non é o mesmo Lagazós co núcleo urbano de Lalín. E daban o mesmo tratamento ao núcleo do casco central que a calquer parroquia. E iso é o que era injusto. Por certo, que levamos pelexando moitos de nós, moitos anos, para que se aprobara esta Metaga, que por fin aprobouse. A Metaga permite, desde o 3 de agosto, a reordenación
deste ano, bueno, do ano pasado, do 2015, a reordenación das parcelas dos núcleos rurais sin que estes varíen a súa cualificación urbanística. É dicir, pódense concentrar as parcelas para optimizar o núcleo rural, que hasta ahora non se podía. O acondicionamento e a mellora das infraestructuras incluídas dentro do perímetro citado no núcleo rural con cargo ao proceso de concentración parcelaria quedaban suxetas a como estaba o núcleo. É dicir, non se podían enchar camiños, nin todo tipo de pistas, as construcións de espacios comuns, a ampliación dos accesos e a mellora dos firmes con cargo ao proceso de concentración, tiña que facer o Concello se quería. E iso realmente xenerou un problema. Os condicionantes da metaga para que as parcelarias dos núcleos rurales se poden facer, entre comillas, como antes é a inclusión dos núcleos rurales, pódense meter agora, de acordo con esta lei, e deben solicitala de xeito expreso os concellos á Xunta. Iso que significa? Iso significa que o proceso de concentración do núcleo faraxe de un xeito separado do de suelo rústico. É dicir, aquí, sabedes que, por desgracia, íbamos bastante atrás, porque as parroquias non o solicitaron, no tema dos núcleos, no tema das concentracións parcelarias. E a nos pillounos a anterior normativa que había cambiado porque era xusto cando tiñamos máis parroquias. Xusto cando la LIN ten máis parroquias en concentración parcelaria, ven a lei esa que, digamos, liga os solos de núcleo rural aos solos urbanos normales. E aí empezou a nosa loita, que resolveuse, como digo, favorablemente en agosto. Cunha particularidade, agora os núcleos pódense actuar neles, polo tanto, nós o que queremos con esta moción é solicitar precisamente que os sitios que o queiran, porque algún sitio ao mellor non lle interesa, se hai nunha parroquia, ao mellor hai algunha aldea que ten un par de casas que é un núcleo moi pequeniño e que están de acordo, polo tanto non teñen por que solicitalo, porque se están de acordo. Pero se están de acordo en que se concentre no núcleo, agora, que a nova lei podese facer a concentración que se fai do suelo rústico común, como se fixo sempre, e logo unha chamémoslle concentración do núcleo rural, o que este calificado como núcleo rural, ten que estar no planeamento do Concello calificado como núcleo rural, pero aquí no caso de la LIN son a maioría. Algún núcleo que ten 2 ou 3 casas non é núcleo rural, pero que son núcleos rurales, podese solicitar unha concentración dese núcleo. Esa concentración é moi sui generis porque o que se trata é de poñer ben as extremas, facer algún tipo de reparto, o que ten o salido obviamente non o van quitar, senón que o van a reordenar o núcleo que hasta ahora estaba prohibido actuar. Con dúas ventaxas grandes para o povo, desde o meu punto de vista. Un é que pódese preparar esas pistas, o sea, pódense asfaltar esas pistas no núcleo rural con cargo aos cartos da concentración parcelaria, punto importante. E segundo, pódense anchar. Agora topábamos ca paradoxa de que chega unha pista ancha dunha zona de concentración e chega ao núcleo rural e estreitase polo camiño que había. Co cal, ves cunha pista de 5, 6 metros ou 7 e resulta que chegas ao mellor e quedaste en 2, 3. Co cal, entendemos que aí se pode actuar. Agora ben, sempre e cando queiran os veciños. Por lo tanto, nós o que pedimos neste acordo, porque no caso de la LIN, agás Vilatuxe, que Vilatuxe, como colleu xusto na fronteira, medios actuou nos núcleos daquela maneira, despois foi cando viñeron varias denuncias e houve que parar a actuación dos núcleos, e Vilatuxe está máis avanzada, porque xa pasou o tema do proceso ese que estaba en pendiente, pero nas outras todas que están agora mesmo, pódese facer en todas. É dicir, a que está facendo Sello, Vermés, Palmou, pódese facer na do Corpiño, pódese facer en todas as que están abertas, que creo que son 11, non, Antonio? Creo que son sobre 11 parroquias, pódense facer en todas, agás en Vilatuxe, pero aquí en Vilatuxe, a diferencia dos outros, si se actuou algo nos núcleos, inda que despois, ao haber a denuncia, pois parou. Pasou o tempo. No, digo que eso que iba a decir. Vale, entón, digo que o que solicitamos é que o Goberno Municipal tramite ante a Xunta de Galicia a inclusión nos procesos de concentración parcelaria dos núcleos rurais en que os veciños se desexen. Eu podo lle dicir unha cousa, que a lei leva aprobada desde o mes de agosto e o grupo de goberno que eu saiba non moveu ficha nese sentido. Bueno, o que eu saiba, non sei, ao mellor estou equivocado. Entón, eu que lle digo é que eu creo que en algún núcleo é sangrante e se debe facer, noutros ao mellor non, hai que velo, hai que ver cada caso particular, coller esas 11 parroquias e ver cada caso particular, e onde así o desexen os veciños, que en moitos sitios sei que o desexan, e noutros tamén sei que non, por lo tanto, onde o desexen, que o Concello solicita á Xunta que eses núcleos rurais se faga a concentración neles. É posible, consultámoslo legalmente ca Xunta, e, por lo tanto, é posible, o que pasa é que non hai que tardar moito.
E, polo tanto, o que pedimos nós é eso, que o Goberno Municipal tramite ante a Xunta de Galicia precisamente ese tipo de melloras para as concentracións que están abertas e para as futuras, por exemplo, unha que aínda non se empezou prácticamente con ela, que vai máis detrás, que é de Cercio, pois que se poida xa tramitar inicialmente, porque as outras hai que volver sobre elas, pero algunha pillaríamola a tempo. E a partir de agora, pois, supoño que todas. Creo que sería unha mellora grande. Por certo, que é un tema que loitamos media dúcia de persoas ou un pouco máis, entre hai que reconocelo que hai un dos puntales grandes, eu creo que a nivel de partido movín o tema o que puden, pero Román, como era experto nestes temas, aínda non era conselleiro, pois botou unha mao, Antonio Crespo tamén, en definitiva, todos os que de algún xeito pois valoramos que a concentración estaba coxa unha vez que o urbanismo calificou os núcleos rurais de calquer zona de vocación gandeira e identificounos como se foran dunha zona costeira, como dixen antes, de calquer concello da costa que teñen outro valor desde o punto de vista urbanístico e que, lóxicamente, obviamente xa non deberían ter nin concentración parcelaria, porque aí sí que non se debía gastar un peso en concentración parcelaria nesas zonas que viven basicamente do turismo e non viven da agricultura. Moitas gracias. Gracias. Señor Hermida. Vale, señor Crespo, estou prácticamente de acordo con vostede. O que pasa é que onde partimos o porcentaje de veciños que teñen que estar de acordo para meter un núcleo nunha rural dunha aldea en concentración. Creo que debíamos consensuarlo entre os veciños afectados e toda a corporación municipal. Para lovarlo un pouco, porque senón vamos crear certos conflitos entre os veciños. Mire, Sí, no, sí, por os accesos, porque quedan sin, onde están moi apretados, quedan como anuados século as pistas. o que estivemos falando no grupo de goberno, se me permite, concelleiro. Remataches? Non rematei, pero... Pois continúa, disculpa, non te quero interromper, disculpa. Non, o que vemos a decir é que se reconcentra o núcleo, se reparte o que perde pos camiños, e o vai recuperar, porque vais a repartir ese núcleo entre todos en proporción ao que teñen. Se toca perder un 2% do terreno que ocupan os camiños, pois o vai recuperar. Esta temporada estivemos falando con moitos veciños destes núcleos precisamente a este respecto, incluso xa nos trasladaron algunhas opinións máis concretas algúns alcaldes de barrio, hai algúns que nos trasladan, por exemplo, como de Bermés, que sí que querían, outros que non. É unha cousa complicada, non? E sei que non hai demasiado tempo. Eu esta mañá falaba con responsables da Consellería, tanto presentes, o sea, neste momento, como da época do bipartito. Algúns decían que isto é unha barbaridade, meterse, algúns, non digo todos, decían que era meterse unha barbaridade en esta cuestión dos núcleos, que xa había leas entre veciños en montes comunais casi, pois facelo precisamente pois por saídas da casa e alpendres, palleiros e todo isto que iba a ser especialmente preocupante en algunhas cuestións porque poden provocar enfrontamentos entre veciños. Isto que me trasladan dende a propia Xunta de Galicia, non? Eu o que lles vou a propoñer, se así o teñen a ben, despois de, falámoslo, foi unha decisión que tomamos no goberno, se lles parece o mesmo luns pola tarde, sentámonos con quen vostedes designen, non sei se Antonio Rodríguez, Manolo de Castro, o señor Crespo Iglesias, quen vostedes designen, sentámonos e mirámoslo por un miúdo pola relevancia que ten este tema, non? Eu creo que podemos chegar a un acordo, insisto, que estamos vendo tal diversidade de opinións que nos preocupa tomar decisións en determinados núcleos e que haxa enfrontamento entre os veciños por isto, non? Porque en
Non, sí, xa o sei. Pero digo porque sí que houve alcaldes de barrio que nos trasladaron que sí e outros que nos trasladaron que non. E a min personalmente estando de visita de traballo nas propias parroquias, tal. Entón eu se o teñen a ben, propóñolles o luns, non sei se ás 4 ou ás 5 da tarde, que nos sentemos onde vostedes queiran e vamos mirando concentración por concentración e vamos mirando, por exemplo, as opinións dos propios núcleos. Bueno, vamos mirando as opinións dos propios alcaldes de barrio que son, neste momento, eu creo que es legitimados para trasladar a opinión dos veciños. Hai máis xente de legitimada, pero creo que os alcaldes, evidentemente, teñen que facer esa moción. Esta é a proposta que fai o Grupo de Goberno do Partido Popular, se o teñen a ben, que traballemos xuntos dende o luns para buscar unha solución común que eu creo que será boa e non é cuestión de apuntarse tantos políticos, senón que é unha cuestión especialmente relevante, non? Eu creo que tamén debería de estar as xuntas parroquiales da concentración de cada parroquia para consensuar con todos. Témolo, o sea, estudiado témolo, pero o que queremos é consensualo. Eses pormenores efectivamente existen, é dicir, en algún caso xa digo que vai interesar, en outros non. É así, é así. Eu que si vou a decir que se ustedes meten esa transaccional, pois aceptaríamos, non hai ningún problema en que se faga a comisión, e imos falando, e vémolo, a distancia dos inconvenientes. A proposta do Goberno é esta, que Mientras tanto, tamén eu vou pulsar a opinión dos veciños, que en algún caso falei con eles, noutros non, entón vou mirar a ver como respiran tamén, porque é un tema. Eu si falei con eles, Sí. Entón, eu para iso vou fazer tamén, vou pulsar a opinión dos veciños, para saberlo de primeira mão, pero a comisión está de acordo con ela, que onde queiran, a maioría, claro, aí eu non hai unanimidade, eso é unha decisión que teremos que tomar políticamente nós, é que imagínate, se son 10 veciños, digamos, 8 queren, e 2 non. É que sabe que pasa? Non vai querer, o problema é quen non vai querer, o máis afectado. Non, para a xente que non quere, Sí, pero digo non, entendiches mal, Pepe. Digo, quen non vai querer? Pois precisamente o máis afectado, o que máis terreo perda, porque o solo de núcleo... Non perde ninguén, Nico, é que se equivocas, mira, é que non perde ninguén, porque tiño camiño ao pé do Ceboiro, coñenlle para facer... Sí, pero... E logo danlle no mismo salido, é dicir, solamente que en vez de ter a fronteira aquí... Eu creo que, Pepe, podemos falar, se vos parece... Proporcionalmente, o núcleo non se crea ni se destruye. Se vos parece, podémolo falar tranquilamente a partir do luns, sentámonos todos xuntos. Eu tamén lle quero trasladar que o tema das concentracións, por cuestións obvias, preocupa moito no rural de Lalín, porque son moitos anos, algunhas non vou entrar ahora no debate unha vez máis de se están paradas e non, se van, son demasiados anos e cando lle falas de novas posibilidades desto, en principio botanse atrás, non? Hasta que lle explicas polo miúdo as ventaxas que pode ter, porque son moitos anos e hai moita xente que está cansa. Onte, veciños de galegos, o propio alcalde de barrio trasladábame a preocupación porque decían que denunciaban a desaparición das firmas da concentración de Cercio da xente de galegos. Decíamo el, eu non sei se isto é certo ou non, pero trasladoume isto o alcalde de barrio. Entón, co tema das concentracións e das parcelarias, están situacións un tanto complicadas que teñen a moitos veciños asustados, non? Por iso creo que dende a política temos que decidir, como moi ben dixo vostede, en plazos se aceptan esta engádega que quere facer o Goberno e nos votamos a favor. Entón, si... Que hai un momentiño. No, cando vostedes queran, no, o luns, perdón. Pero mire como é, eu non me quero apuntar ningún tanto, créame de corazón, é dicir, vostede ven ao pleno e ahora dinos que quere falar cos veciños a ver que opinan. Eu xa veño co traballo feito, é dicir, é a miña obriga tamén, é a miña obriga. Vale, pero digo que a miña obriga como alcalde é vir ao pleno co traballo feito e saber o que pensan xa os veciños, non? Claro, e nós igual. Entón, se lle parece que hoxe... Perdón. Un momento. Señor secretario, digo que perdone todo o mundo, déxenme dirixir o pleno se son tan amables todos. Se lles parece, voulle pasar xa que a estrela un pouco do pleno de hoxe ao señor secretario para que diga un pouco como quedaría en termos a engádega que nos vamos a aceptar. O sea, eu quería decir primeramente que está bien todo, pero que quedan unos 12 ou 13 días, nada máis.
Quedan 12 ou 13 días para que a Xunta teña o acordo municipal. Quedan 16 días, son os meus cálculos, pero bueno, podome equivocar un día abaixo, un día arriba, señor secretario. Entón, engádega, eu creo que podía quedar algo así como aceptase esta moción sempre e cando o grupo de traballo conformado entre o grupo de goberno e o grupo do Partido Popular cheguen a unha conclusión final que se haya trasladado aos diferentes núcleos en función dos intereses dos veciños, algo así. Se queren matizalo ou pulilo, non teño ningún tipo de problema, claro. Pero a miña petición que lle traslado a vostede como portavoz do Partido Popular é que nos reunamos, perdón, déixeme rematar, que nos reunamos o luns ás 4 da tarde xa. Esta é a miña proposta. Pero, vamos a ver, como decíamos antes, pero podemos, vamos a ver, pero eu creo que tedes... Bueno, pois digo por facelo rápido, non? Non sei. Eu, como sabes, entro aquí ás 8 menos 5 da mañán e remato can... Bueno, facemos unha cousa por avanzar. Pero creo que, vamos a ver, se vos parece, Antonio sabe de sobra destes temas, Manolo sabe de sobra destes temas, e máis, se podemos ir traballando, que é o importante, por nos ben. Vale. A ver se coincide co que me fixeron a min xa. Bueno. Pero non hai moito tempo, tamén. Moi ben. Pero ou a retiramos, como vexan, non... Bueno, pois, é que vos parece, eu non teño problema, pero o caso é traballar e solucionar esta cuestión, non? É evidente, o sea que, vale, parece vos ou non? Pois veña, sí. A petición da inclusión, porque ten que solicitar o Concello de Acordo Capitaga dos núcleos de concentración parcelaria que necesiten ser concentrados previo consulta cos vecinos. Entón, o que digo é que é moi ambiguo. Pero, a ver, estamos de acordo en principio, non hai problema. Igual, o que sacamos da comisión é unha posición... Todos temos un montón de dúbidas de que sexa... Que poñamos na moción co condicionante da resolución desa comisión, non? Porque se non queda aprobada a moción, entendes, desde un punto de vista formal queda aprobada a moción, cando podemos non estar de acordo na forma, tal. O sea, eso é, vale. Que tiña que ser vinculante o que acordemos na comisión. Na comisión, digo na engádega, digo na engádega. Pepe, digo na... Eso. Claro, porque son moi ambiguo. Claro, que non son os veciños, cales sí, cales non. Claro. Tamén, porque ás veces os veciños non son propietarios, ou, perdón, os propietarios non son veciños. Poñemos como a ver, por rematar, digo porque vexo o poleiro alterado polo fondo. Por rematar, facemos vinculante o que decida esta comisión con respecto a esta moción? Parecelle ben así? Hasta aí xa chego eu. Pero queremos ir da man todos para tomar unha decisión e trasladala. Imagínate se hai que solicitar, como quedan, esta moción, porque pasaba o plazo, entonces, quedan 16 días, como vostedes din, entón, si a comisión esa acorda elevalo para a Xunta de Galicia e pedir Bueno, vale. ou se va Vamos, se lle parece ben aos meus compañeros de goberno, vamos a votar a favor desta moción, emplazándoos, se non pasa nada raro tal, a empezar a traballar o luns ás 4 da tarde aquí no Concello para poder dar de forma o antes posible e trasladar aos veciños a opinión do goberno de Lalín ou do pleno da corporación. De acordo? Entón, votos a favor da moción do Partido Popular, unanimidade. E gústame sempre decir que unha vez máis aproban mocións da oposición, que isto sempre é un dato democrático interesante, non? Veña, seguinte punto. Moción do Partido Popular sobre o viveiro de empresas de Lalín. É así? Home, claro, as que non nos conveñen non as vamos a aprobar. Digo eu. Porque se empezamos a aprobar as que non nos conveñen, mal asunto, mal asunto. Mal asunto, señor Crespo. Veña, adiante, seguinte moción. Moción do Partido Popular sobre o viveiro de empresas de Lalín. Bueno,
Do Beiro de Empresas, pois, adiante. Esta non me fale de Carmela Silva, Ben. O problema, para non estendernos moito, por procurar ser breve, porque ademais temos que defender a mesma mañá na Diputación. Pois se quere defendela xa directamente, nos parecenos ben, ali, Non temos problema. Digo por aforrar tempo, A diferencia é que o Concello de Lalín non ten poder de decisión, porque ustedes Pero, meteron o dedo no ollo. como non temos poder de decisión, deixámolo, se lle parece ben, non? Vale, bueno. Vale. Ainda non lle puxen o tempo. Este é un problema máis da Diputación que do Concello de Lalín. Pero o Concello de Lalín ten responsabilidade por non haber feito os deberes. Porque, vamos a ver, fíxose o Beiro de Empresas. Unha proposta dun servidor, por certo, que un viaxe que fixen en Sevilla, onde estaba Montoro, que pedimos ministro daquelas, o Beiro de Empresas, e un pastel. Pois pudolle falar da lei do rural aquela, hombre, que debatimos antes. Así non tiñamos estas leas que temos no pleno de vez en cando. Pudo aproveitar, pero bueno. Bueno, veña. No seu momento coincidiron tres viveros de empresas para Pontevedra e modestamente tuvo algo que ver en que coincide O mesmo que ele. o 80% da financiación moi retranqueiro. de empresas e ao final pois resulta como eu vou facer un pozo porque se fan os proxectos de empresas en Parromeis, en Lalín, non se fixe un terceiro que estaba previsto. Tamén coincide fan outros viveiros que a zona franca, donde coincide o 80% e o 20% a zona franca, por lo tanto, é que a zona franca, pero o sistema é o mesmo que agora mesmo que o que fixe a Diputación. Donde está o problema? O problema está en que na Diputación non son para facer as cousas. Para nada. Digo que o problema está en que na Diputación non fixeron facer as cousas. E cando chega o tema de poñer os precios para o que os usuarios dos mesmos, resulta que fan un estudio económico que, por certo, non o vin, espero velo porque teñen obriga de darmo, polo tanto, espero que vexa, quero ver ese estudio económico porque, desde logo, que vai ter, desde o meu punto de vista, erros de bulto. E estes precios que se puxeron en Lalín son a confirmación de que aquí ninguén se preocupou deste tema. Nin a Diputación, que é a máxima responsable, hai que decirlo, pero o Concello de Lalín tiña que estar encima do tema. E non estuvo encima do tema. Bueno, minto. Si se preocuparon de facerse a foto o día de inauguración, donde, por certo, o señor alcalde dixo que eu debería estar invitado, pero que non estaba. Por certo, que curioso, Carmela Silva despois vai a un acto onde a ministra non tiña nin que estar, non pon nin un peso e montalle un Cristo. É increíble, eu alucino con esta forma de facer nova política. Con respecto a mí non terá ningún... Non, dixen da Carmela Silva. Pero Carmela Silva ven aquí a Lalín, un viveiro que tiven moito que ver con el. Nin se me invita, que é o de menos, que eu non me caen os anillos, que máis me dá. Home, pues, enfadouse, Digo, claro, para non importar, enfadouse un pouco. Con toda razón, con toda razón. Pero resulta que non me invita nin a Mouriscade, que algo modestamente tuvo que ver con el. Non me invita a inauguración de Mouriscade. Disculpe, Carmela Silva non estaba ese día. Sí, no, pero quero explicarlo o contexto. E despois ela cabréase, porque a ministra non lle deixa poñer uns periódicos ali, ou non sei, por certo, que lle daba a tiva, bueno, saleu en toda a prensa nacional, por lo tanto, coñeceré de vostede. É dicir, unha cousa é o que digo, e outra cousa é a que fago. Por certo, a día de hoxe sigo sin ter unha explicación de por que non se convidou, porque no pleno fixe unha pregunta e díceseme que foi un erro de protocolo. Fala da Diputación. Sí, díceseme que foi un erro de protocolo. Que fe teño que ter para creelo, Teño que ter máis fe co Santo Job. Porque eu podo entender que foi un fallo de protocolo na primeira, en Mouriscade. Pero é que unha semana despois, ali tamén. É dicir, bueno, invitaránme agora, non sei, se farán algo en Liñares ou por aí, digo eu, ou aquí na Sala Castrés, non sei. Pero é o de menos, a invitación é o de menos. O problema non é a invitación, o problema é que a Diputación preocupouse de facer a foto e non se preocupou do emprego que é o que realmente importa, o emprego e o emprendemento. E que lles preocupa pouco é ver como quedou ao final os dous viveiros, porque o de la liña é máis sangrante, pero o de Barromeis tamén é sangrante. É intolerable
que se diga que se van a arranxar os problemas que hai na Diputación no Viveiro, porque por o Viveiro é o que dixeron que se iban a arreglar, pero claro que está o 75% ocupado. Non sei onde, nin no Barromés, nin no de Lalín. E logo, eu que lles pido a esta corporación é que a parte que lles toca, que é instar a Diputación, e como o Viveiro está en Lalín, o Concello ten moito que decir, que, por certo, non lle deron vela non tierra ao Concello, O sea, e aí non é culpa é culpa de vostedes non haber montado un cirio, como montou ela ca ministra. É culpa de vostedes, pero é culpa deles non haber feito. Pero vostedes teñen responsabilidade. Porque, miren, ademais tomáronos polo pito do sereno, porque eu ainda non fin o informe económico, pero o informe económico ten que ser de traca, por moito que o fixera un técnico independiente, todos esos calificativos que se lle poñen. Por qué? Porque, mire, Lalín sale o doble de Barromés. E o de Barromés foi feito en 2 solares da Diputación, dun polígono da Diputación, que había que habelos cuantificados, porque costan un pastón eses 2 solares. E no Concello de Lalín fixeron un Concello que lle regalou, entre comillas, que o puxo a disposición por 0 euros o Concello de Lalín. Entón, por moito que voten as contas, a mí non me cadran. A mí non me cadran. Hai 2 administrativos que hai que portear entre menos da mitad das empresas de Barromés. Perfecto. De acordo. Probablemente nese tema salga máis o ratio que hai que pagar. Pero é onde vai o suelo? Donde o Concello de Lalín o regalou e a Diputación puxo dali e tiña que cuantificalo? Primeiro agravio grave comparativo. De todas maneiras, eu quero ver o estudio, porque seguro que o solar non lle puxo nada. Oye, pero que a Diputación perdeu de vender 2 solares tremendos que valían moita pasta. E que pasa? Iso non hai que contabilizalo? E no caso de Lalín contabilizas todo. Aquí tiña que haber un precio político, un precio social. Eu que non é de recibo, e eu teño aquí unha comparativa. Mire, no primeiro ano, as naves, primeiro ano, naves e viveiro de empresas, 5,80%. Barromés, 2,26%. En Portomolle, Nigrán, poño de Porto o de Portomolle, porque ese foi feito tamén, coincide, pero ca Zona Franca, a 1,50. É dicir, a Diputación terá como mínimo o mesmo estigma social que a Zona Franca, digo eu. Entón, a Zona Franca pagou 20%, o 80% incide, igual que nos sitios que os trouxamos para aquí, igual. Bueno, por resulta que o primeiro ano, 5,80 contra 2,26, que me parece unha aberración, e contra 1,50. Ano segundo, 8,69, 3,93, 2. Ano terceiro, 11,59, que é unha barbaridade. Non sei quen carajo podrá alquilar unha nave desas. E 5 en Barromés e 2,50 Portomolle, a Zona Franca. É dicir, e as oficinas pasa 3/4 do mismo. O terceiro ano, unha oficina de Lalín pagaría 12,59 por metro, frente a 6,24 en Barromés e 6,50 en Portomolle, nas oficinas. Pero as naves, que neste caso son 3, entón, a min pareceme unha auténtica barbaridade. Eu que lle pido é que o Concello de Lalín ten que pelexar por un precio social e que non permitan que o precio que a Diputación lle puxo a Lalín, que non permita dicir é que a Diputación non quere ter perdas. Pero se a Diputación perde cartos en moitas cousas, cal é o problema? Moi ben que na Diputación no Viveiro de Empresas de Lalín ao final do ano ten un déficit, pero se o ten nun feixe de cousas, ou só pode ter déficit en cousas de Vigo ou de Barromés. Por lo tanto, primeiro, o estudio económico que cando teña, e xa digo, esta moción vai mañán á Diputación, ali sí que teño máis que decir. Eu aquí o que lle pido ao Concello de Lalín é que vendo esta barbaridade, porque eu creo que non o pensaron dúas. Por certo, dicirlles unha cousa. Vostedes saben que o incide, co que eu había falado e co que eu había negociado isto, ten uns programas para despois de, donde podían haber financiado hasta 80% do costo do persoal, e a Diputación o desbotou contratando con KPMG, creo que se chama, unha historia que o que fixo foi cercenarlle, entre comillas, a relación coincide. E, por tanto, pois, bueno, se de ter borrollo coincide para que seguirá financiando os custos dos viveiros e a máis os cursillos para que se puderan encher, agarraron e cortaron polo sano, e como eso parecía unha cousa do PP, apartáronos para un lado, co cal perderon unha financiación importantísima
E claro, é certo que a Diputación é a dona, pero a Diputación hai un convenio firmado co Concello de Lalín e o Concello de Lalín debe dar algo máis que a tabaco. O que fixeron a Diputación é legal? Sí. O que fixeron a Diputación con Lalín é moral? Non. Porque, xa digo, me temo que non o sei e, polo tanto, non podo afirmalo, cando vexo o estudio económico, creo que os solares non nos cuantificaron ningún dos dous. Oiga, co noso é do Concello e o outro era da Diputación, pero valía uns cartos, que se yo venderan a Xan ou a Pedro. E creo que non o meteron, senón é imposible que Barromeis salga a mitad do precio de Lalín. Moitas gracias, señor Crespo. Así que eu creo que nós o que pedimos aquí é algo tan claro como instar a Diputación. Vai ter, isto queda claro, vai ter outro turno, Vale. se así lle parece, de acordo? Perfecto. Señora Procino. Bos días a todos. Bueno, este goberno pensa que con esta moción do PP, unha vez máis, solicita utilizando argumentos errados, que este goberno repare unha mala xestión do goberno anterior. Comenzando pola exposición de motivos e analizando os seus argumentos, pois miren, na parte que se refire aos retrasos na construtivos do Viveiro, recordarlle que vostede falaba, o señor Crespo falaba xa en prensa no ano 2013, en outubro, de que aseguraba de que o Viveiro se poñería en marcha a finais do ano 2014 e tal como explicaba un técnico da Diputación, o proxecto estaba cumplindo todos os plazos estipulados e non tiña demasiadas dificultades técnicas e que iba a estar finalizado nese ano 2013. Despois, no ano 2014, outra vez no mes de outubro, tamén aseguraban que se remataba nese ano 2014. Entón, nesas datas, o sea, o Viveiro de Barromeis adxudicouse nas mesmas datas que o de Lalín, e incluso era máis grande, tardou máis en construirse o de Lalín. Pero, bueno, en canto á dotación de equipamentos, temos que ter en conta as diferencias nas superficies, non? Lalín temos unha superficie total de preto de 600 metros cuadrados, 598, con 3 naves, temos 3 naves, 5 oficinas, unha sala de xuntas e un espacio coworking, frente ao Viveiro de Barromeis, que ten unha superficie de 1968 con 15 metros cuadrados e conta con 16 naves, 24 oficinas, 4 salas de xuntas, das que 3 se destinan a espacios coworking. Entón, a dotación de Barromeis cuadriplica, a dotación para material cuadriplica de Lalín, pero que tamén a superficie é moito maior. E tamén lle quero recordar ao señor Crespo que o diseño do Viveiro de Lalín é da xestión do Partido Popular e, polo tanto, a decisión do seu tamaño tamén. Claro, os mesmos datos que dixen anteriormente, claro, pero na decisión do seu tamaño estriba logo pois o precio dos espazos. Sí, polo que lle vou a decir agora. Estes datos de superficie, de cantidade de oficinas que hai nun e noutro, sérvenme para aclarar as diferencias de custes, non? Entón, a diferencia de precio por metro cuadrado entre o Viveiro de Lalín e o de Barro debe ser a unha economía de escala. Os gastos repártense entre un maior número de viveiristas en Barromeis que en Lalín. Concretamente, son 40 viveiristas en Barromeis e 8 en Lalín. E os servicios que se ofrecen nos dous viveiros son os mesmos, incluídos o personal a disposición dos viveiristas, 2 administrativos, polo que é evidente que a atención do personal administrativo que vai a recibir os viveiristas de Lalín vai a ser de maior e mellor calidade, non? Que en relación ao de Barromeis. En Lalín temos 3 naves e 5 oficinas, atendidas por 2 administrativos e o personal do CEPAE en práctica exclusividade para 8 empresarios. E en Barromeis hai 16 naves e 24 oficinas co mesmo personal. O CEPAE está dentro do... Non, pero teñen personal exclusivo para eles. Non. Sí, pero... Mira, deixe a rematar se tan amable. Para ter o mesmo nivel en Barromeis que van a ter en Lalín de personal, terían que contratar a 10 persoas e triplicar os servicios de asesoramento. Ben, por outro lado, tamén hai que destacar que as naves de Lalín son maiores que as de Barromeis. Andan en torno a 140 metros cuadrados e en Barromeis están entre 55 e 111 metros cuadrados, coa conseguinte repercusión tamén nas cotas, non, correspondiente. Bueno, despois, falando das tasas reguladas pola ordenanza, estas calcúlanse en función dos custes de funcionamento e xestións comuns que teñen que cubrir os custes de servicio ou das actividades na súa totalidade. Non poden xerar ingresos
debido á Lei de Sostenibilidade das Administracións Públicas, que foi unha lei aprobada polo Partido Popular. Aínda que despois aplican descontos que se xestionan como unha subvención, pero que iso ten que ser así. Os costes comuns divídense en costes, como ben sabe, desagregados e de superficie. Os desagregados correspóndense aos de utilización de zonas comuns e de personal, e os de superficie corresponden ao coste medio da superficie ocupada dependendo do espacio, non? Porque calculas un coste de 2 euros por metro cuadrado para oficinas e 1 euro para naves. E iso é igual en ambos os dous. Por lo tanto, que o viveiro de empresas teña uns custes superiores, o viveiro de empresas de Lalín teña uns custes superiores que os de Barromeis, debería estar xa analizado, entre outras moitas cousas, no estudio de viabilidade que eu quero supoñer que existe e que vostede revisou e analizou concienzudamente nas fases iniciais do proxecto. Remataches? Non, remato enseguida. Bueno, tes 3 minutos máis, digo, por si queres. Perdona. Ten 3 minutos máis, queres. Adiante. Por outra banda, vostede di que isto é un agravio comparativo, que resta posibilidades aos emprendedores. E o que si restou posibilidades de emprendemento foi que o día 6 de febreiro de 2014 o INCIDE subvencionou a Diputación con unha adenda de 1 millón de euros para os viveiros. E a Lalín, o viveiro de Lalín, non chegou ningún só euro desa adenda. Entón, eso sí que restou posibilidades. E se cadra aí está o que vostede dicía nos custes en Barromeis con respecto a Lalín. Bueno, cando di que non temos ningún tipo de contacto coa Diputación, comentarlle que o Concello de Lalín mantivo e mantén continuo contacto coa Diputación para solicitar información sobre o funcionamento e servicios do viveiro. Non te preocupes, que a eles lles consta isto. Perdón, foi facilitada en todo momento. Tamén se están derivando á Diputación chamadas de persoas interesadas en alugar os locais e sempre lle facilitan toda a información. Ademais, estamos promovendo desde o Concello, en colaboración coa Diputación e con empresas, con viveiristas recientes, actividades diversas no viveiro. Podo citar, por exemplo, a do pasado día 26 de febreiro, na que se celebrou coa correspondiente autorización da Diputación e a instancia dunha recién instalada empresa e co apoio conxunto das concellerías tanto de Novas Tecnoloxías como de Emprego, celebrouse a xornada mensual de LACON Network, que se trata dunha concentración de emprendedores galegos relacionados coas novas tecnoloxías e Internet. Estes eventos o que pretenden é xuntar o tecido TIC de Galicia e no mes de febreiro xuntáronse todos en Lalín. Pretendemos incluso, estamos vendo a posibilidade de facer a xornada anual que aglutina a moito máis números de empresarios e de moito máis calao, e de facelo tamén aquí en Lalín, non? Por outra banda, estamos tamén en conversas ca Diputación para intentar asinar un convenio que permita utilizar unha pequena parte de espacio coworking, alumnos en prácticas para os viveiristas, dado o reducido tamaño que teñen as oficinas do viveiro, porque hai espacio para 2 persoas, non para moito máis, e hai empresas novas que están asentadas agora, que se van a asentar, que queren ter personal en prácticas. Entón, penso que debería cuestionar menos o traballo dos demais e reflexionar sobre os errores de base que se cometeron dende o inicio do proxecto do viveiro de Lalín. Moi ben. Para ser unha damnificada, vina moi ben hoxe na exposición da defensa. Sí, creo que damnificada. Odín, adiante, señor Crespo Iglesias. Ti sabes que a ti non te podo decir nada malo, porque parecesme unha gran persona, ademais, entón non son capaz de dicirte nada. Resulta, cando menos paradóxica a exposición da concelleira. Estes datos, obviamente, doullos a Diputación. Obviamente. Perdón, estes datos doullos a Diputación. E polo que dixo, a conclusión que eu saco da súa intervención é que vostedes están de acordo con estes prezos. Pois eu non. Esta é unha tropelía que fai a Diputación co Concello de Lalín. E non sei se fará de mala fe, que quero pensar que non, ou, desde logo, con boa fe non o fai. Porque, mire, vostede pideu o estudio económico donde saíron estes precios. Porque, repítolle, os solares que?
Sabe canto vale o solar donde están asentado o viveiro de Barrio Máis? Non o sabe. Sabe canto lle custou o solar de Lalín? Cero. Que pasa, eso non hai que repercutir? Ou é que a Diputación ao meter nos solares que iba a vender os de fora, ao ocupar os cubeiros de empresas e deixa de vendelos, non ten unha penuría económica? Que pasa? Que asume, no caso do Barro Máis, asume a Diputación. E no caso de Lalín, cóbranos hasta un céntimo, para que lle dé a perda cero. Oiga, pois mira, as cousas de Lalín teñen que dar perda como os outros, porque a perda que lle dá Barro Máis solo os solares, imagine esa cantidad de euros que son. Mire, o que valeu, o que valdrían hipotéticamente os solares industriales de Barro Máis chegarían para financiar o viveiro de Lalín 10 anos sin poñer un peso ningún tendo ali gratis aos emprendedores. Fíxese ben o que lle digo. Por lo tanto, mire, eu entendo, Katia, que a súa labor é complicada intentar defender a Diputación, pero o señor Cuíña di que os intereses de partido que están por debaixo dos intereses dos veciños. Aquí non se está vendo o plumero ca intervención esta, Vaime escoitar agora. Non se está vendo o plumero, porque ter a desfachatez de asegurar que nós fixemos as cousas mal, home, non insulten o normal entendemento de calquer persoa. Oiga, mire, isto foi pagado 80% por fondos europeos, 20% Diputación, e ao final pretenden que o 100% do custo que teña o mantemento, imagínome que non, só faltaría que meteran aí o CEPAE, porque desde logo se meteron aí, xa sería de xulgado de guardia, pero que poñan eso e que o queiran prorratear desta forma. Oiga, mire, para que se fan os viveiros? Os viveiros fanse para facilitar que os emprendedores teñan o que teña unha boa idea e non teña cartos para arrancala. O viveiro, primeiro, e despois os aceleradores de empresas están para que esa boa idea poida arrancar cun costo mínimo. E isto non é un costo mínimo. Sabe por qué? Porque, mire, eu podo demostrar na comparativa dos precios das naves industriais de Lalín, os precios do viveiro e logo os precios de particulares. Mire, sen ir máis lexos, alquiler de naves en Lalín, Info Ingestín, 0,93 euros metro, 0,93. Ingestén, Real Estate, 2 euros metro cuadrado Lalín. Outro, 1,50, 1,50. É dicir, os precios que se ofrecen, por certo, estos son anuncios, anuncios públicos, Mercado Libre. Os anuncios que se ofrecen un Mercado Libre é menos da mitad do que dá o vivero. Oiga, pero que iso non pode ser. Pero é que a Diputación vostede non a pode defender porque neste caso fixo rematadamente mal. Porque o incide, xa lle dixen, que podían sufragar se houberan firmado o convenio e se houberan feito as cousas ben, que yo vou decir ali mañá. Pudo haber sufragado unha cantidade importante dese persoal. Si non o 80%, o mellor incluso o 100%. Pero sabe que fixeron? Cortaron co incide. E non lle deron vela no entierro. O que puxo o 80%, cortanlle o suministro. Non é serio. Entón, Katia, eu entendo que vostede defende eso que lle mandou a Diputación, pero non o faga seu, non o faga do grupo de goberno, porque é unha tropelía que están facendo con Lalín. E aquí é un dimos ver, señor Cuíña, sus intereses lexítimos dos veciños están por encima dos políticos, porque defender isto, defender a Diputación neste tema, é un esperpento. Vostedes falan, enchese a boca a falar de goberno social. Goberno social de qué? Goberno social de qué? Pero hai algo máis social que financiar que os emprendedores teñan unhas facilidades moi grandes para poder arrancar as ideas? Non. O emprego é unha prioridade para vostedes? Xa, de boquilla. Por tanto, cando o mercado libre está máis barato, que ocorre? Se teñen que poñer estas naves máis baratos que o mercado libre, a Diputación perde cartos. Claro, pero para iso está. Remate, por favor. Para iso está, para perder cartos no emprendemento, porque iso é social, iso é o mellor que pode facer. Pero en ningún caso os precios do mercado libre poden estar por encima dun vivero de empresas dunha institución. Bueno, moitas gracias, señor Castro. E sobre todo, no caso que nos toca máis sangrante, é que o vivero de empresas feito pola zona franca e máis por o incide, sale, non é comparable, pero sabe por qué? Porque a zona franca pon pasta. Pois que a Diputación poña pasta como a zona franca. Non pasa nada. O que pasa é que a nos aquí quernos cobrar, quere que o viveiro de empresas de Lalín lle dé 0 euros de costo á Diputación. E non é posible. Non lle quero cortar, pero se repite argumentos, entón se aplico o regulamento. Moitas gracias. Defendan os emprendedores se queren. Moitas gracias. Eu, creo que
a min poucas leccións me vai a dar de cuestións de emprego, non? Bueno, isto vaya por diante. Pero dito iso, por favor, déixeme expresar, pódeme deixar expresar, por favor, se tan amable. É dicir, que me vai a dar poucas leccións deso. Vostede, en concreto. Aquí hai sentada xente que ao mellor si. Vostede poucas a min. Punto 1. Punto 2. Mire se vou a ser claro. Eu creo que os datos que tan brillantemente puxo sobre a mesa a Concelleira de Emprego de Lalín son irrefutables, é dicir, isto é así. É evidente que se trataron datos que enviou tamén a propia Diputación, tamén nos estivemos comparando. Eu creo que o tema do viveiro de empresas non estivo ben formulado na súa orixe, daqueles lodos ven hasta a lama, evidentemente. E quero dicir unha cousa, eu xa lle trasladei, porque como no meu caso sí é certo, que está por riba os intereses dos veciños e veciñas de Lalín, xa lle trasladei á presidenta da Deputación e ao deputado David Regades, en aquel momento que creo que vostede trata ou coñece, que non me estaba gustando de todo como se estaba xestionando o tema do viveiro de empresas con respecto ao Concello de Lalín. É dicir, eles deron unha serie de explicacións que a min valéronme, quero decir, a relación coa Deputación é excepcional, especialmente coa súa presidenta, que eu creo que é unha valoración persoal, ou política, se quere. A Deputación de Pontevedra saliu ganando moito con respecto do que había antes, isto é unha valoración persoal, pero sí que creo que o Concello de Lalín tiña que ter máis peso decisorio do día a día no viveiro de empresas de Lalín, e así yo trasladei tanto a deputado como a propia presidenta. Eu sei que están estudiando posibilidades de rebaixar algún tipo de precio, pero en función de como se orixinou este proxecto, en función, como moi ben dixo Katia, de como son os diferentes tamaños entre os diferentes viveiros e os servicios que ofrecen, é o que hai en este momento. Dito iso, xa lle traslado tamén que se me anunciou a Diputación de Pontevedra que había novas empresas de emprendedores que nos próximas semanas xa trasladaron a intención de instalarse en Lalín. Supoño que isto non será un disgusto para vostede, digo pola cara que pon, estou seguro que está encantado de que isto sexa posible. Así me o traslado a presidenta, eu traslado ao pleno tamén esta información, e seguramente mañá no seu debate dialéctico que é o que lle gusta coa presidenta Carmela Silva con este tema, que creo que sería máis normal ter este debate alá que aquí, pero a mí pareceme ben que tamén haxa aquí, pois poder a confirmar o que eu lle estou dicindo. Creo que tamén o dixo en prensa tamén, non sei, non teño moi claro. Polo tanto, doulle a razón unha parte, eu creo que as cousas se puderon facer mellor, creo que se puderon facer mellor tamén dende o primeiro momento, e quero decirlle unha vez máis que defendendo os intereses de veciños e veciñas de Lalín, trasladeille a unha excepcional presidenta que as cousas no viveiro de empresas pódense facer aínda moitísimo mellor. E nada máis, sometemos a votación en este caso. Creo que remata o alcalde sempre. Disculpe, eu o que vin aquí durante 25 anos. Que alusións fixe, disculpe. Pero que alusións fixe? Pero se, vamos a ver, eu creo que está suficientemente debatido no debate que tivo a concelleira, deixeme que concluya isto facendo unha valoración personal da situación con máximo respeto ao seu traballo. A ver, pero mire, pero non me cuarta despois de vostede, despois de falar vostede, e me deixe caupar un pouco. Pero se non pero eu a súa postura, mira, señor Crespo, señor Crespo, Dios mío, isto é insufrible, Dios mío. Bueno, a ver, paciencia. Eu non fixen ninguna alusión persoal, eu fixen unha valoración do que eu penso en este caso, como faría vostede. Eu respeto o seu traballo co tema do viveiro de empresas, xa o dixo moitas veces. Non me gustou como se portou institucionalmente a Deputación con vostede. Tamén yo recoñezo. Sinto moito que non salga na placa, tamén o sinto, non é culpa miña, etcétera. E que mañán teña vostede ali o debate con Carmela Silva, pero xa de traslado que eu defendín os intereses dos veciños e veciñas de Lalín por riba das siglas políticas. E así o farei hasta o final dos meus días políticos, claro. Isto é así. Sometemos... Non creo que teña moita pinta de que vostede pense que eu estou caladiño. Bueno, vostede sabe que non, porque aparte xa lle conte... Bueno, non hai máis debate con isto. Eu quero lle decir... Quero lle decir... Pero vostede quere facer algo que non fixo en 25 anos. O que non fixo en 25 anos.
que non sei como ten a cara É de facer o que está duro ser facendo. oposición. Non o fixo nunca, Non hombre. sei Que non o como fixo ten a nunca. Que venga a dar aquí leccións de nada, hombre. De rematar debates. Se vostede era insufrible 25 horas falando seguido por riba do ben e do mal e non deixando falar a oposición que o teño visto eu. E o Grupo Socialista e o Grupo do Venegas sufrindo 25 anos isto. Que leccións me quere dar a min des? Por favor. De verdade. É un rostro político que sopisa. Procedo, que non deixa falar a xente. procedo, sí, home, sí. É que de verdade, que a min protofascistas me digan isto nas súas formas, protofascistas nas formas, que me digan isto o que hai que aguantar. Voto a favor, votos a favor da moción do Partido Popular. Temos que falar por alusións, porque non hai votos a favor. Votos en contra da moción do Partido Popular. Votos a favor da moción do Partido Popular non hai. Votos en contra da moción do Partido Popular. Non te preocupes que el vou mostrar. Grupo de goberno. Entón é unha vergoña. Entendo que o Grupo Popular na súa propia moción xa parece ten. mentira en vostedes. Vostedes, goberno social. Goberno social, o viveiro máis caro de Galicia. O viveiro nunha zona como Lalín, por favor, por favor. Señor que Crespo, rostro teñen? non teño culpa das súas frustracións existenciais. Que rostro teñen? Dicen que non teña culpa das súas frustracións existenciais, pero a verdade é que... Que rostro teñen? É increíble. Estame escoitando o que lle digo. Non digo. deixa falar porque lle digo verdades, como a puños. Estame escoitando. Non lle digo verdades, como a puños. Se non me deixa falar, claro, si, no. Fala vostede, claro. Vostede fala, dirixe os debates e fai o que lle dá gana. Non podemos falar. Perfecto. Por sabe que lle digo? Que me nego. Négome a que vostede utilice os plenos como elemento de propaganda seu. Remate xa, digo, dixen que eu non tiña culpa das súas frustracións existenciais, pero sí que a teño. Sí que a teño. Gracias a Dios o pobo de Lalín puxo aí, e as súas formas remataron porque quixo o pobo de Lalín. E pode insistir, mira, vostede é moi pesado, Pero é vostede un impresentable políticamente falando. Ahora impresentable tamén. Políticamente falando, porque non me deixa falar, porque vostede ten medo a que lle digan as verdades. Vostede ten medos a que lle digan as verdades. E como ten medo a que lle digan as verdades, como teño razón neste tema, vostede quéreme cortar a palabra, porque sabe que teño razón. Pois mire, fagan o que queiran, ala ustedes. Un personaje que leva 18 minutos falando. 18, bueno, máis todo isto. 18 minutos falando de reloj. E que diga que non o deixan falar. E despois intentando dar a esta corporación leccións do que non admitiu a ninguén de xeito fascista durante 35 anos. Non permitir a oposición falar o que fixo vostede toda a vida. Cuestión que eu non vou facer. 18 minutos eu creo que é suficiente. O Partido Popular abstense na votación da súa moción, señor secretario. Seguinte punto. Moción do Partido Popular para a creación dun punto de intercambio familiar. Moi ben. O que hai que aguantar, Dios mío. É que increíble. Bueno, o que hai que aguantar. Menos mal que o pobo da Lin xa se dou conta de quen é vostede, gracias a Dios. Non, estáse dando conta de quen é vostede. Sí. No, si xa ves nas enquises, a min pasan máis, Sí, estou preocupadísimo, señor Crespo. Estou preocupadísimo, vexo os datos e dime que ben o fai o señor Crespo, que mal fai o goberno de la Lin. Vostede siga feliz así. Os datos son así. Veña. Vostede siga feliz así. Veña, estou feliz, sí. Teño que recoñecer. Siga feliz. Tive unha semana complicada, tamén o dixen públicamente, pero que estou feliz e que me noto máis feliz do que lle noto a vostede, isto é así. É increíble que nun tema como este voten en contra, é increíble. Adiante. É increíble. Teñen unha moción agora sobre non sei quen vai gana, debata usted, colla moción vostede. Quen a vai a defender? Se vai a defender alguén, digo. Sí, vai a defender. Adiante. Pero dilla palabra. Isto xa lle dixen, que vai a defender, adiante. Hombre, menos mal que eres ti, porque sempre dá gusto. Veña, adiante. O Partido Popular presenta esta moción a creación dun punto de intercambio familiar. Era unha proposta que nós xa levábamos no programa electoral e consideramos que esta moción que simplemente precisa do compromiso do grupo de goberno para levála á práctica, e ese compromiso pois que as familias que presentan dificultades derivadas dun proceso de interrupción da convivencia familiar. Decir que nos estimábamos un número de familias en esa situación donde xa existía ou estaba en situación de unha posible futura ruptura de parella, e non é preciso que sexa un número grande de menores que poidesen necesitar deste servicio, senón que estimamos que polas trastornos que lle acarrea as familias, enténdase desplazamentos, enténdase riscos en carretera, riscos nesas viaxes, pérdida de tempo, e a veces por cuestións laborais, pois a veces non se poden levar a cabo esas visitas.
Nós ya así lle chamamos porque sería unha alternativa ao que está recollido xa nun decreto da Xunta relativo aos puntos de encontro, que son os que están funcionando e que son os que están operando, pero a ubicación destes puntos de encontro pois non facilita ese acercamento pois ás familias que así o precisan. Eses puntos pois, están ubicados nas grandes áreas como Santiago, Ferrol e Vigo e nas 4 capitais de provincia. Nos aquí por proximidade, pero non proximidade en kilómetros sería Santiago e Pontevedra. Entonces entendemos que o Concello que non significaría un custe, porque ten recursos tanto en infraestructuras como en persoal. Me refiro ao punto de intercambio familiar. O punto de encontro é ben diferente, por iso sería unha alternativa para paliar esa situación. E que, insisto, dependería da vontade, pode recaer ou ben no persoal ou senón hai moitas outras alternativas para poder leválo á práctica e nos parece que sería unha medida que determinadas familias pois que precisen para que eses encontros, esas visitas, pois que se produzcan nun ambiente sin existir confrontación entre os seus proxenitores, porque ben é certo que moitas veces os problemas dos maiores pois recaen nos nosos fillos e fillas, e iso é o que eu como nai e como integrante deste partido pois non me gustaría que iso fose así. Moitas gracias. Ben, moitas gracias, Paz. Bueno, eu quería advertir que creo que esta moción, dende logo, está, eu creo que mal enfocada. Porque o punto de intercambio familiar, é dicir, que non é o mismo que os puntos de encontro familiar, o que ti pretendes, dis que non é o mismo, pero realmente queres que preste os mesmos servicios. E claro, prestar os mesmos servicios sin os medios que pide un decreto da Xunta de Galicia, pareceme imposible. Eu, claro, vendo o decreto, xa queda moi claro que os requisitos son moi altos. E por que son moi altos? Porque son situacións moi complexas. Son situacións complexas que non se poden deixar de calquera xeito. É dicir, isto hai que atendelo ben. É dicir, non vale, bueno, aquí poñemos un mini punto de encontro familiar e a ver que pasa. Non, isto ten uns requisitos evidentemente legais e materiais de funcionamento que non se pode facer de calquera xeito. Eu só vou poñer os requisitos materiais que piden os puntos de encontro familiar e os requisitos que tería que haber con isto. É dicir, mira, un mínimo de 3 espazos para realizar as entregas e recollidas. Se poñen 3 espazos é por algo, porque hai que ter separada a xente e non se poden comunicar entre eles. A día de hoxe non temos infraestructura para iso. Disporán como mínimo un despacho para realizar entrevistas e as tarefas administrativas, o sea, maiores. O centro contará cunha zona específica de preparación de alimentos co seguinte equipamento mínimo: frigorífico, frigadeiro e forno microondas. Terá un baño completo, un aseo dotador de auga fría e billas hidromesturadas. Existirá unha zona de seguridade, sen saíntes, enchufes, espellos de cristal ou calquer outro elemento que supoña un risco potencial. Os xoguetes serán atraumáticos, atóxicos, lavables, non sexistas e adecuados a ideias dos menores. As portas do paso disporán da protección necesaria para evitar pillar os dedos. Os aparellos de iluminación incorporarán difusores. Os vidros serán de seguridade. En todas as dependencias, instalador de fumes. Eso podría ser fácil. É dicir, que como podemos dar uns servicios similares non dispoñendo de todo isto, de toda esta infraestructura? Paréceme imposible a día de hoxe. Pero é máis, dinos, requisitos de persoal. O equipo dos puntos de encontro familiar será multidisciplinar e estará composto, polo menos, por 3 profesionais de 2 titulacións diferentes: psicología, pedagogía, psicopedagogía, dereito, traballo social. É certo que temos esses profesionais, pero claro, que estes puntos, cando se abren? Ábrese do venres ao domingo. Mañán e tarde teñen que estar abertos. De venres a domingo. Por tanto, a día de hoxe non temos ese persoal. Entón, eu o que non quero é dicir, bueno, sí, que aquí temos un punto de intercambio, pero realmente non vale para nada e non cumple con ninguna das normativas. A min eso non me parece serio. Non me parece serio. E vostedes que tanto nos botan en cara,
pon aquí, os puntos de encontro familiar funcionarán os 12 meses do ano durante o mínimo 4 días a semana e cando menos 8 horas diarias en xornada partido continuada. Deberán abrir ao público os verres, sábados e domingos. É dicir, os festivos. Eso, dende logo, significa máis dotación de persoal no Concello de Lalín, benestar social, que día de hoxe non a temos, e aparte nin a temos, nin o propio Partido Popular quere que a teñamos, quere que teñamos máis persoal en benestar social, porque o Partido Popular fai leis para que se lle quite os concellos as competencias en servicios sociais. É dicir, hai unha lei do Partido Popular que, por certo, recurrida ao Constitucional e en Valencia está apartado precisamente de non poder dar os servicios sociais dos concellos, parece que se ven abaixo, como se vai vir abaixo toda esa lei feita polo Partido Popular que coartaba a liberdade e as competencias dos concellos. Pero, dito isto, cando tuvemos esta moción, cando presentaste esa moción, eu coincidía que íbamos a visitar o conselleiro de Política Social do Partido Popular, da Xunta de Galicia, que, por certo, teño que darlle as gracias aquí públicamente, porque, aparte de atendernos, solucionou moitos problemas. É dicir, vimos unha vontade clara e manifesta de axudar ao conselleiro de Política Social da Xunta de Galicia. Que agradecemos moito. Que agradecemos. Eu presentelle esta moción, dixe, mira, nos imos debatir co Partido Popular isto. Entonces, queremos saber se estás de acordo, non estás de acordo, e queríamos, pois, claro, nos igual, para poñer en marcha todo isto, necesitamos apoios, porque non cumplimos ninguna das bases. E díxonos que para isto non iba a haber apoio, porque era un servicio que só se iban prestar nas cidades a día de hoxe, que nun futuro gustaríalle que houbera nas cabeceiras de comarca de Galicia, porque a día de hoxe era completamente imposible. Entonces, non só fixemos deberes, sino preguntamos a autoridade política máis competente nesta materia en Galicia e non se mostrou pois moi de acordo en leválo a cabo. Tanto a nosa posición a día de hoxe, cos mimbres que temos e cos posibilidades que temos, é ou facer as cousas ben ou non facelas a medias. Entón, creo que nos imos votar en contra, se adiante o noso voto en contra. Adiante. Bueno, eu respetamos os seus argumentos para rexeitala, pero, por suposto, que non estamos para nada de acordo. O Concello de Lalín sempre foi exemplo de moitas iniciativas a nivel social que desde este Concello levaron á práctica e, ademais, con amplo respaldo e con amplia acollida para ser levados tamén noutros concellos. Non traemos esta moción aquí por irresponsabilidade, xa digo, son nai, ante todo. E, por suposto, que sei o que é coidar e protexer a un fillo, nadie me vai a dar lección sobre eso, e se isto fose ou supuxese un risco para eses menores, por suposto, eu mesma non o traería. Dito isto, isto non é un experimento que se plantexe para o Concello de Lalín. Nós sabemos, e vostede sabrá tamén como responsable que eu fun desa área, que hai familias que se atopan nesta situación, e que moitas veces non se poden levar á práctica por moitas circunstancias, non se poden levar á práctica eses encontros, esas visitas, co cal se lle está privando a eses menores de ver unhas condicións axeitadas de normalidade a seu pai e a súa nai. Digo que non é un experimento, está aprobado noutros concellos e me entristece. E, bueno, teño que cargar contra a xente que está na comunidade autónoma con esta responsabilidade, pero para min tamén a prioridade son os veciños e veciñas deste concello. E antes me pareceu de escoitar, creo que coñecen, en Marín, existe, e non é un experimento de 6 meses, xa é un experimento que leva un par de anos, funciona, e está subvencionado pola Xunta de Galicia, ademais do Fondo Social Europeo. Eu antes, na miña exposición, xa mencionei que, e cando fixemos a roda de prensa, así tamén o brindei, porque considero, e ao mellor, pois, algunha tortiña me dan os meus amigos e grandes profesionais da área de servicios sociais, pero sei que teñen capacidade máis que sobrada pola súa formación, e estas situacións complexas das que vostede falaba, é o día a día na área de servicios sociais,
Desgraciadamente vemos, os que traballamos no ámbito social, vemos moitas cuestións que a veces nos levamos con gran preocupación para as nosas casas, non afectándonos diariamente, pero sí que nos la levamos. Entón, que sexan situacións complexas, para eles non vai a significar ningunha preocupación, porque xa digo, é o seu día a día. Pero se non se considera ou non se ve oportuno que recaiga sobre o propio persoal que está ahora mesmo traballando en servicios sociais, eu xa dixen antes, hai outras alternativas que se poden levar á práctica e viables e non supondrían custe. Aquí hai asociacións sin ánimo de lucro que, estando rexistradas como entidades prestadoras de servicios sociais, perfectamente o podrían prestar. Discrepo tamén no que vostede dice, que estas visitas son de venres a domingo. Hai moitas visitas, que estas visitas, partindo de que son por orden xudicial, son en horarios de tarde, de luns a venres, donde temos uns horarios escolares, uns horarios laborais, por sorte, para esas familias que neste momento poidan estar traballando e que volvemos ao mesmo, non poden desplazarse. Vostede leía as condicións que require un punto de encontro. É que, efectivamente, eu tamén non vou a presumir de que coñezo o decreto, pero sí de que me o lín e sei de que requisitos se require tanto a persoal que ten que estar ali como aos locais. Eso, por suposto, que non sería viable económicamente. Outra cousa é que valoremos e que primemos a viabilidade social por encima da económica, pero habendo alternativas para poder cubrir este servicio, non temos que tender a un punto de encontro, que nós nalgún momento tamén esta proposta a analizamos xa anteriormente, antes de darlle voltas a como poderíamos cubrir esta necesidade, xa a planteamos tamén con responsables na Xunta de Galicia. Polo tanto, de non querer leválo á práctica é decisión de ustedes. A nós nos queda o compromiso de que o trouxemos e, bueno, volveremos a encontrarnos como situacións destas, que será mellor que haxa un altercado nunha plaza pública, como houbo, a Policía Local tuvo que intervir nun caso, e, bueno, falamos do mes de novembro do 2015. Entonces, se o rexeitamos, ojalá non nos encontremos, pero é moi probable que nos encontremos nunha nova situación así ou lle privarimos dese dereito. Nós nos brindamos a colaborar a que isto sexa unha realidade e nos gustaría que o reflexionasen e que se pudese levar a práctica. Moitas gracias. Bueno, Paz, beso lamentable que saques ese recorte periódico, que achaques a que se deu esa situación por non existir ese punto. É dicir, eso é lamentable, porque realmente non ten nada que ver a situación que conoces e non é directamente relacionado con eso. Vale, é dicir, se calquera liorta familiar vamos a meter no marco de que non hai un punto de encontro familiar, mal asunto. É dicir, evidentemente, hai necesidades, é claro que as hai, e hai que atendelas. Por certo, hai as mesmas necesidades agora moi similares que hai un ano, que hai 2 e que hai 3. Eu nunca vin esta iniciativa por parte do Partido Popular. E é certo, fomos onde o conselleiro e preguntámoslle por esta moción. Eu comprometimos a unha cousa, a non meterlle o dedo no ollo pedíndolle directamente na moción que nos puxera, o fácil sería, pedimoslle un punto de encontro familiar á Xunta de Galicia, que é o competente, pero comprometimos co conselleiro que non era serio. É dicir, nós non somos un goberno de botar balóns fora. Ele estaba sorprendido coa moción. Coa moción, moi sorprendido. Trato a José Manuel Rey dende os 13 anos. Pero moi sorprendido, teño que dicir. Estaba moi sorprendido. E sei o de Marín, e tamén sei, por xente coñezo, que hai diversencia e disparidade de opinións en canto ao funcionamento de Marín. Tamén o sei. A máis sabendo en Pontevedra, está ali na Avenida de Vigo, conoce perfectamente, porque estaba ao lado do meu traballo. Con máis razón, a distancia ben diferente a nosa. Por eso mismo os de Marín vanse todos a Pontevedra, porque lles dá máis seguridade e moitas máis garantías. Non é certo, Nico, non é certo. Pero, bueno, por eso, o que nos pediría o corpo sería, bueno, le pedimos a Consellería que poña cartos e tal. Claro que nos gustaría que houbera, pero a día de hoxe, cos mismos que temos, é dicir, isto é un servicio máis, é unha prestación de servicios máis.
É dicir, é dar máis competencias. Coller competencias autonómicas e arrogarnas para o Concello, pero que vos mesmos impedides que eso se faga. E por outra banda, quere dicir, falas das entidades sin ánimo de lucro. É certo que poderíamos falar con entidades sin ánimo de lucro para levar a cabo isto, pero a día de hoxe tampouco hai ningunha que este moi implicada neste ámbito específico, na conciliación familiar, digamos, en situacións de conflicto, sin na conciliación familiar, digamos, en cuestións educativas, pero non temos ninguna específica, senón, igual era o momento de empezar a valorar. E, por certo, a nosa vontade de colaborar con as entidades sin ánimo de lucro, recentemente vimos de aprobar un orde de subvencións de 15.000 euros exactamente para esas entidades, aparte da que xa tradicionalmente tiña Espadeza. Entón, bueno, pois, non é baladí que este goberno se preocupe desas cousas, pero creo que se un decreto pon os requisitos mínimos, hai que tratar polo menos de achegarse ese decreto. E a día de hoxe non temos esas salas, é dicir, neste Concello circular sería todo o contrario ao que pon estas salas. Que máis sitios temos? Non sei, o Lalín Arena é o único que queda, porque logo as outras dependencias municipais, pois evidentemente non teñen ninguna das condicións, empezando pola accesibilidade. Hai espacios onde xa están menores. Hai espacios onde xa están menores, pero isto non é só para estar menores. No texto colexios. figura que ten que ir acompañado dun proxecto socioeducativo. Non é así Si se lee, aquí Sí, figura. si se lee, pero eu sei os requisitos que pon isto. Por lo menos hai que chegar a acercarse a eses requisitos. E non os temos a diose. Ojalá os tuveramos. E ojalá tuveramos a posibilidade de que o Concello de Lalín poidera sufragar por sí mesmo un punto de encontro familiar. Ora, non te digo que non, nesta legislatura non exploremos a vía, pero no eido das asociacións. O que pasa é que, é certo, non temos unha asociación que de verdade se preocupe disto. Aproveitado o momento que estades na redacción dese novo pliego de SAF. Pero, home, a dependencia, mezclar a dependencia con isto, creo que ti sabes moito máis que a min desto, e sabes que iso é imposible, mezclar. Non sei, se lle digo aquí a persoa que teño aquí a miña esquerda que metanos a festo, pois vai dar a risa, como supoño que se lle está dando. Entonces, bueno, pois creo que iso non é adecuado. Bueno, moi ben, eu creo que suficientemente debatido, aínda que entendemos que había a mellor fe por parte da concellera con este tema, faltaría máis, non? Procedemos a votar a moción do Partido Popular. Votos a favor, votos en contra, Grupo de Goberno. Seguinte moción. Esta é boa. A ver, adiante. Bo día a todos. Ben, esta moción que trae o Partido Popular ven motivada por varios conceptos. Como vostedes saben, o Concello de Lalín conta cunha extensa rede de locais, de centros sociais, no rural, que funcionan como punto de encontro e reunión dos veciños e tamén como un área de dinamización cultural e social dende hai moitos anos. O Partido Popular fixo esforzo para mantelos en boas condicións e seguir dinamizando con actividades culturais, deportivas ou doutra índole, sempre coordinadas co que nos pensamos que é o motor no rural, como son as asociacións de mulleres e veciñais. En relación a isto, hai decir que hai moitos anos que o Partido Popular puxo en marcha, hai anos, unha iniciativa para potenciar a lectura no rural. Tratábase dunha biblioteca itinerante, cursos de diferente índole relacionados coa lectura, charlas, obradoiros, para chegar aos libros, sobre todo aos máis cativos, pero tamén aos adultos. Pensamos que sería bo dar continuidade a esta iniciativa, tendo en conta a posibilidade de introducir diferentes variables para mellorar este servizo. Por todo isto, propoñemos a creación de puntos de lectura permanentes nos centros sociais ou outros lugares axeitados, nas parroquias, en todas ou naquelas que o soliciten, polo número de veciños ou que teña un gran número de nenos, por exemplo. E para iso propoñemos
que os fondos, os libros que ali se teñan, poidan ser libros de segunda man, co cal non é necesario facer un gasto económico, polo menos non un gasto económico excesivo. Poden ser libros cedidos polos propios veciños ou fondos repetidos da Biblioteca Municipal ou tamén cedidos pola Diputación, pola Xunta, etc. Outra cousa que vemos positiva para promover a lectura tamén poden ser actividades organizadas relacionadas co Día do Libro, co Día de Rosalía, etc., obradoiros, contacontos. Están pensando agora, claro, isto necesitamos se cadra persoal para facelo, o persoal pode ser o propio do Concello ou voluntarios, mesmo as asociacións de mulleres que traballan no rural poden axudar a que isto se leve a cabo. E unha vez que isto se poña en marcha, habría que difundir a iniciativa. Os obxectivos que se pretende conseguir con esta posta en marcha de animación á lectura no rural serían incrementar o nivel de lectura no rural, facilitar o acceso aos libros, xornais, tebeos, revistas, tanto a nenos como a adultos, xerar, en definitiva, unha dinamización cultural no rural coa lectura como principal argumento. Por todo isto, solicitamos ao Grupo de Goberno a implantación destes pequenos puntos de lectura nos centros sociais do rural e actividades relacionadas coa mesma. Moitas gracias. Moi ben. Lara. Ben, boa tarde a todos e a todas. Falaba de Lewis, que foi un dos grandes pensadores do século XX, dun concepto que se chama realidade do virtual, que a que se refire a realidade virtual? Refírese a aquelas cousas que non son reais por si mesmas, pero que teñen consecuencias reais. É un concepto que se pode aplicar ás ideoloxías e ás crenzas tamén, como se pode comprobar se escoitamos a Zizek, outro dos grandes pensadores do século XX, ao contrario que Deleuze ainda está vivo, non? Que quero dicir con realidade do virtual? Quero dicir que esta é unha moción que é completamente virtual, é unha moción que é un simulacro. É dicir, a realidade virtual está relacionada cos simulacros, que estamos vivindo case todos os días e que estamos vivindo con esta mesma moción. Por que? Por varios motivos. Por que esta moción é un simulacro? Por que levar a cabo, por que implantar un punto de lectura no locais sociais é un simulacro? Por que? Porque non hai estrutura necesaria para leválo a cabo, por varios motivos. Eu, en primeiro lugar, o que quero dicir é que me parece unha boa iniciativa, é dicir, eu son partidaria de que a xente lea. Espero, a mellor, que esta moción tamén sirva para que a xente que non ten tempo para facelo o faga, non? Como se dixo aquí algunha vez. Iso en primeiro lugar. Logo, o que tamén me gustaría destacar, aparte de que é unha boa iniciativa, teño que dicir que, por fortuna, existen as bibliotecas escolares dos institutos con xente capacitada, con criterio para manter esas bibliotecas, que é unha cousa que non sucede aquí, nin na biblioteca municipal. Teño que dicilo. É dicir, na Biblioteca Municipal hai dous problemas fundamentais. Por unha parte, falta de criterio para introducir as obras. E por outra parte, hai un problema que é un problema de roubo. Digo roubo porque se me dixo a min, vamos. Entón, eu aquí pido que se alguén colle un libro na biblioteca e non me devolveu, por favor que o faga, porque estamos quedando sen libros. Iso en primeiro lugar. É dicir, o problema de roubo. Tamén quero destacar que oxalá a práctica do ladrocinio se fundamentase principalmente na rouba de libros, porque eu creo que nese sentido a sociedade melloraría de forma considerable. Entón, pareceme unha boa iniciativa, sí, pero pareceme unha iniciativa completamente vaga, porque o feito de poñer libros en locais sociais non soluciona absolutamente nada, porque non hai ninguén profesional que o faga. Este Concello non ten unha persoa, nin dúas, nin tres, que se sean tituladas. É dicir, o Concello non conta con bibliotecario nin bibliotecaria, non existe, non hai. Non hai. Hai unha titulación. Hai unha titulación, que é biblioteconomía, non sei se sabedes ou non, e o Concello non ten esa estrutura. É dicir, a min pareceme estupendo. Eu abogo pola dinamización, abogo porque a xente lea. É dicir, obviamente, que vou defender eu que ao fin e ao cabo a miña carreira se baseou basicamente nunha lectura perpetua continua. É dicir, está claro. Entón, a solución é facer actividades nos locais sociais, actividades de dinamización, poñemos libros, a xente vai ler, quen o fai? Voluntarios, nada máis, voluntarios ou voluntarias. Está claro, sí. Que xente do Concello pode facer? Teno que facer alguén profesional, que con que non se conta. Estou non dicindo porque, aparte, son a xestora da biblioteca. E sei o que ocorre, non hai criterio. Os libros estánse roubando e, por outra parte, nin sequera
Ni sequera se está mirando o catálogo. Non sei se sabedes como funciona o sistema de biblioteca, que é a través do sistema Meiga, e ni sequera se está actualizando. Algo que xa comuniquei, pero non se me fixo absolutamente ningún caso. É dicir, que libros hai e que libros non hai, non se sabe. Que libros se levan aos locais sociais, se a maior parte deles ni sequera sabe se están ou non. Iso en primeiro lugar. Entón, o que quero dicir con todo isto é que esta moción de simulacro, esta realidade virtual, esta vamos poñer libros, esta vamos facer actividades, vamos dinamizar, pareceme realmente insulsa. No momento no que non existe a estrutura. Entón, eu considero que no momento no que haxa, que contemos co persoal profesional e co criterio fundamental para levar a cabo este tipo de cobros, pois levaremos a cabo iniciativas como este, senón, non. Fin, gracias. Moi ben, adiante. Vale, ben, igual non me expliquei ben, non se trata de bibliotecas, son puntos de lectura, como pequenos puntos de lectura con libros de segunda man que non necesitan de ningún tipo de personal ali vixiando. É dicir, igual que existe un pequeno punto de lectura en moitas cafeterías, en peluquerías, en salas de espera de médicos. Incluímos o hola en isto, non? Entendo. Sí, va. Pensando na conciliación laboral e familiar, eu que fun nena do rural, adolescente do rural, e sei o que é estar no rural e non poder ter acceso a libros, a contos e tebeos, a actividades de contacontos, a obradoiros, etc. Na casa tiñas, como que non? Tiña. Vexo como as mamás rural, cando van a un obradoiro nos centros sociais e teñen nenos pequenos, se cadra deixan de ir porque non teñen onde deixar os nenos. Non poden leválos con elas, están dicindo, non, estou ali facendo o obradoiro ou a clase de zumba e non vou a levar o neno. Se cadra, se hai unha pequena estantería, non necesita de gran infraestructura, con contos, con tebeos, con algo, o neno pode estar ali entretido, lendo, mirando contos, pintando, etc. Refírome a ese tipo de puntos de lectura. Non se necesita moito máis. E con libros de segunda man, que poden levar os propios veciños. E máis, en algún sitio, constame que se fixo, non no Concello de Lalín precisamente, no Concello de Vila de Cruces, fíxose con libros de segunda man que foron entregando os veciños, amigos de Fontao, fíxose unha pequena biblioteca, ali xa é casi unha biblioteca, e non creo que haxa que contratar a ningún personal. As propias asociacións, as mulleres e veciños, sábados ou domingos, algún día pola tarde, poden facer pequenos turnos para que isto funcione. Non o vexo tan complicado. Lara. Vale, continuando con este virtualismo, quer dizer, está ben ese tipo de cousas, a min pareceme perfecto, dicir, non te vexo agora sí. É dicir, establecer esos puntos de lectura pareceme estupendo, pero creo que tamén será algo que a propia veciñanza deberá facer, non? Quer dizer, se unha asociación, porque hai asociacións do rural, non? Xa comentei que se faría en coordinación cas asociacións de mulleres claro, e pero veciños. Claro, pero entón, da igual, pero entón entendo menos aínda o sentido da moción. Perdón? Que non entendo o sentido da moción. Antes, pois, a mellor, na miña exposición primeira, sí que entendía a miña contrapartida, pero agora tampouco entendo a miña contrapartida porque se cambiou o argumento completamente. Non, estou pedindo que o Concello, en coordinación coas parroquias que o solicite, pódense ofrecer ás parroquias, están interesadas en que se crea un pequeno punto de lecturas que teñan máis nenos, menos nenos. Pero a ver, perdón, quer dizer, se as parroquias, se os núcleos rurais queren un servicio como ese, porque que o levan a cabo, non? Quer dizer, que poñan unha estantería, que poñan libros, non sei que problema hai con iso, porque, é dicir, ten que ser o Concello, o sea, en este caso, a Concellería da que eu formo parte, quen leva os libros ao rural, ou quen diga, bueno, imos poñer unha estantería con libros, e vos colledes os libros que hai, porque as estrategias, onde están as estrategias para leválo a cabo? É dicir, hai moitas parroquias aquí na Lalín, sabémolo, as necesidades de cada unha son diferentes, e a nivel de lectura tamén. Ou que metemos? Libros de infantil, por exemplo, e novela negra. Esa está. Pois sí, os que leven os veciños. Pero como sabemos iso? Pero como sabemos onde está a estrategia? Quen fai a estrategia? Ou metemos libros en todos os parroquias do rural? Pero vamos a ver, para algo existe unha concellería de cultura, unha concelleira, digo eu. Claro, para que vai ás parroquias e pregunte, igual que se pregunta se fai falta asfaltar, ou se fai falta poner un espello, ou se fai falta poner unha farola. Hai que ir parroquia por parroquia para preguntar que tipo de lecturas queren. No que tipo de lectura, si ven esa necesidade, ou polo menos ofrecerlle, oye, pero vamos a ver. Claro, ten que ser como nas cárceles cando pasan, non sabes, o rollo dos libros e que vayan ali escoller. A min parece boa idea fomentar a lectura
fomentar a lectura rural, pero eu creo que tamén é unha demanda que terá que facer o propio núcleo. Non sempre teñen por que facer as demandas, a veces temos que vernos as necesidades. Non, un minuto, medio minuto nada máis. Se tes 4 minutos ainda. É dicir, lamento que o mellor ti non tiveres oportunidade de ter o contacto cos libros de cando era pequena, pero, bueno, sigo repetindo e sigo dicindo que, por fortuna, temos unhas bibliotecas escolares moi equipadas, gracias ao traballo do profesorado, fundamentalmente. Afortunadamente... Nos colexios en horario escolar. Pero os libros podense coller, podense... Que? Sí, por exemplo. Sí, sei, non, bueno, en fin, tamén teño contacto, sei o que corre nos centros, é dicir, sei como funciona. Eu compartín aula con xente do rural e esa xente collía os libros na biblioteca, é dicir, ao final o funcionamento é o mesmo. Ben, non estou falando solo de libros, xa comentei outro tipo de actividades, contacontos, obradoiros, porque aquí no casco urbán hai moitas cousas para os nenos. No rural non hai nada, cero. Para rematar, non sei se Lara rematou. Sí, non, rematei. Vamos a ver. A min, eu cando lín a moción gustoume, teño que decilo claramente. Gustoume a moción, había con certo sentido. Despois, posteriormente, falando coa propia concelleira, a verdade que abrimos os ollos, porque sí que é bastante coxa, non? Eu sinto que pasaba na súa casa, debe ser unha historia semellante ao Oliver Twist, o que pasaba na súa casa, vostede non tiña acceso, eu deso sinto moitísimo, sorpréndeme coñecendo a súa familia, que sabe que teño afecto, que non tivesen libros na súa casa, pero bueno, isto... Non falo de casos particulares. Non, dixo que vostede que era unha nena do rural, e despois moza do rural, que non tiña... Que vin, non falei do meu caso particular. Sí, falo do seu caso. Non sei, despois é complicado, decir, lectura para nenos que metemos dende Hans Christian Andersen ata Bruguera, e para maiores dende Kerouac a Agatha Christie e Ola. Son cousas, eu creo que a moción está coxa, evidentemente, como para darlle para adiante, non? Eu sei que se a queren retirar, retírenna, poden a facer mellor para a próxima vez, e seguramente o grupo de goberno con moito gusto votará a favor, porque estou encantado de ver unha moción do Partido Popular intentando fomentar a lectura no rural. Isto é unha cousa que a min gustame especialmente escoitalo, e por iso quero yo agradecer este xesto que teñen. Sorpréndeme que veña de vostedes, pero eu estou encantado de que vostedes quedan a animar a lectura rural. Non te rías, Manolo, que te estuve. Entón, sí, ben, moi ben. E entón, eu sei que non van a facer, pero ofrecémoslle, se queren retirar esta moción que está bastante coxa, e volver a facer. Non te preocupes que a Concellera de Cultura, que é unha persona... Dígoche, José Antonio, non te preocupes que o goberno de Lalín xa está traballando en ese sentido. E vamos a seguir en esa liña, porque si é un goberno que ten especial interés na formación e na accesibilidade á cultura dos veciños do rural, porque sabemos que gracias a canta máis cultura ten a xente, por exemplo, no rural, tamén no urbano, pero no rural, máis posibilidades ten de vivir en liberdade, cousa e cuestión que o mellor en outros tempos algúns non querían fomentar demasiado. E dito eso, procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción do Partido Popular? Paz tamén, sí. Votos en contra? Grupo de goberno. Seguinte punto, por favor. Moción do Partido Popular para a posta en marcha de unha sala dedicada a Xoaquín Lodiga no Pazo de Liñares. Ainda queda basta. Ben, bos días a todos outra vez. Ben, esta iniciativa que traemos ao pleno podíamos asentala en tres pilares. Eu voume basar principalmente na idea de que unha vez que está o contenedor cultural do Pazo de Liñares rehabilitado, a idea é ir dotando de contidos. Dicía vos tres, porque, bueno, eu creo que non deberíamos entrar, polo menos eu non vou entrar a afondar no que é a figura de Loriga para Lalín. Creo que xa é algo que todos temos claro, estamos falando de un dos nosos fillos ilustres, e tampouco merecería moito a pena, ao mellor, entrar na parte histórica do que representa o Pazo de Liñares, a Casa dos Taboada para o propio Loriga. Entonces, bueno, para ser un pouquiño máis áxil, vai un pouco na liña
do que presentábamos fai un mes cando foi da Sala do Xacobeo, que pasa que aquí xa temos un arraigo moito máis fondo cara ao noso pobo. Por iso, anque acabo de facer esta exposición, lóxicamente no fondo tamén non deixa de ser outro reconocemento máis a un dos grandes persoeiros, xa non de Lalín, estamos falando de un heroe da aviación española. Unha vez que está o Pazo de Liñares que se comprou, unha vez que se rehabilita, o contenedor está feito. Eu creo que ese tipo de iniciativas moitas veces son as máis fáciles de facer, sempre que existan recursos, pero o importante é dinamizalo e dotalo de contidos que sexan positivos para o desenvolvemento tanto cultural como turístico como económico, é dicir, que axuden un pouco a toda a comarca, porque eu creo que estas ideas ao final hai que velas sempre desde un punto de vista comarcal e sacalas do que é o ámbito de Lalín. O que se propón aí non é outra cousa que dedicar na Casa dos Taboada unha sala a Loriga na que se recollan os enseres, os aparatos ou a documentación que poda estar ao mellor en depósitos moi diferentes, como poden ser, eu leí un pouco onde se podía encontrar documentación, e o que se trataba era de tela toda xunta en esa sala. A moción e a iniciativa vai por aí, eu tampouco quero facerme non quero que nesta intervención o que pretendo é un oportunismo de decir esta idea, isto xa ven de atrás, é dicir, eu non o inventei. Explícame que claro, isto xa ven de atrás, de feito hai grupos políticos que presentaron xa iniciativas deste tipo antes de estar rehabilitado o Pazo de Liñares, pero ahora en este momento eu creo que pode ser o momento de levalo a cabo. Ten a palabra o concelleiro Francisco Vilariño. Perdona que estou despistado. Gracias. Bueno, de verdad, outro día unha persoa que teño un especial aprezo decía que, falando dun tema que non ten nada que ver con este, pero mencionando unha terceira persoa, decía que ele é o equilibrio, non? E eu creo que nesta cuestión a vostedes o que lles falta é equilibrio, non? Equilibrio a hora de ter o atrevimento de introducir aquí este tipo de cuestións sin ruborizarse. Que quero dicir con isto? Nós non imos votar en contra desta moción porque estemos en contra. Imos votar en contra desta moción porque estamos facendo, como vostedes saben de sobra. E máis, por educación, prudencia, non vou dar aquí un informe que lle vou ensinar a vostede, ao sair daqui, de como resulta curioso cando aquí se está traballando, pois de repente pides informes a funcionarios, etc., e automáticamente salta esta moción no rexistro municipal, non? Bueno, nós desde logo, creemos nas coincidencias, pero tampouco somos uns pardillos, non? Nese sentido, a nós que nos ocupa? Nos ocupa no tema do Pazo, e que, ademais, neste fin de semana xa lle adianto que van ter bastantes noticias sobre o Pazo, para ben, ademais, que o que nos preocupa é poñelo en valor. Vostede di que está o colector feito e que só hai que dinamizalo e dotalo de contidos. Ben, nós nese sentido estamos. Hoxe en día nos atopamos con, que é o Centro Arqueolóxico e o Museo Galego do Títere, e está a moción, ademais, que nese sentido tamén se está e o seu portavoz pode dar constancia do que estou dicindo. Incluso outro día, cando fomos ali a turismo polo tema da Feira do Cocido, aproveitamos polo que é esa sala, non? Para manter esa reunión para que era a sala Xacobea, non? E a nos que nos preocupa, efectivamente, nós non lle imos negar méritos de quen propiciou que este aí o Pazo, faltaría máis.
Agora, a nosa responsabilidade é dinamizalo, porque, desde logo, as condicións na que está, entendemos que ten que distar moito da idoneidade do que ten que ser. Ben, nese sentido, xa fixemos apostas importantes, pero tamén lle digo unha cuestión. Nos atopamos, a día de hoxe, co convenio da faltaría máis, e digo non vou entrar no convenio, e se queremos entramos, que o teño aquí, por certo, pero que o convenio que se fixo coa Diputación con bastantes salas do Pazo pechadas. Quero dicir que cando vaya ali calquer visitante, pois non pode acceder a certas salas, e unha máis que se vai pechar por dito convenio, como é na primeira planta onde están os bebedoiros, que iso tamén está no convenio da Diputación e que tamén, como vostedes saben de sobra, se vai pechar. Ben, a nós nos preocupa eso, nos preocupa como asinaron ese convenio e nos preocupa que a xente, cando vai ali, poda haber medio Pazo. Eu non sei se a nosa oferta turística vai ser medio Pazo de Liñares, nesas, como vostedes a máis ouviron pola prensa, nesas visitas guiadas que, ademais, están en funcionamento de venres a domingo e festivos, non? Nese sentido, tamén lle adianto unha cuestión que se está falando co diputado provincial nesta materia, que, por certo, si poden agradecer esa actitude, para, a xestión da Diputación, faltaría máis con ese convenio, para que nestas visitas guiadas a xente poda acceder a esas salas que, como vostedes as deixaron, non podería acceder. Por lo tanto, vamos falar de poñer en valor este Pazo, non? A min dame pena non poder votarlle a favor, porque, claro, por este parágrafo, non, que me é emotivo, non? A rehabilitación do Pazo Liñares permitiu reverdecer a bella gloria e esplendor de quen foi a casa natal de Joaquín Loriga, xardíns polo que algún día un neno laninense soñou con conquistar. Bueno, a min de verdade, eu sou unha persoa sensible e é algo que me consta non aprobarlla, pero que eu creo que hai que ser máis serios, porque vostede en concreto, coñece de sobra o traballo de recopilación que se está facendo. Traballo de recopilación informado aquí, por certo, e depois eu vou ensinar a vostede, que non hai absolutamente nada feito. Absolutamente nada. Vostedes falan na exposición de motivos incluso que xa é un traballo que tiña avanzado. O goberno lairense e o PP sempre manexou a opción de dedicar e non sei canto traballo, pon por aquí. É falso. Non hai nada recopilado ao respecto. Pedimos informe, que é no que estamos, para atopar, polo menos, en termos de delegación ou depósito municipal hai, e nese sentido estamos. Atopándonos tamén, que estou convencido, ou quero creer que vostede non o coñecía na súa etapa de concelleiro de turismo, como cuestións de valor, como un álbum de fotos de bo, que supoño que vostede coñecerá, pois que faltan bastantes, por certo, e responsabilidade de algún concelleiro de vostedes. Quero dicir que non nos pasemos, non? Non nos pasemos. E creo que neste tema sí que vostedes están colando bastante. E eu, ademais, sempre lles digo o seguinte, cando queiran colaborar, eu, como vostede, ademais, non teño nada que achacarlle, porque non tengo unha actitude, desde logo, contraria que eu estou solicitando cando ten pasado. Pero cando queira colaborar teñen as portas abertas, pero non intenten fagocitar o traballo de quen o está facendo. E segundo, cando vostedes non teñen nada feito. Insisto, e isto contrastable, e se queren, na segunda intervención voulle dar máis datos. Como dicía vostedes, queda, claro, ten que albergar o pouco material que hai e que, desde logo, estamos recopilando, e despois achegas que de distintas opcións podemos conseguir. Eu estou de acordo, entendo, non hai debate de que unha sala o merece, pero nós entendemos que o Pazo ten que ter esa visión de xestión integral do que son espazos, tanto no termo socioeconómico como turístico, o que é coordinación de persoal, horarios, etcétera, e tamén, obviamente, o tema
que xa falamos no anterior pleno, non? Dime o tenente alcalde que ten que ir rematando. Vale, xa remato. O tema do que é aproveitar o camiño da prata, non? Polo tanto, non se preocupe que estamos facendo, pero, mire, cada un que se apunte os seus tantos, pero este, desde logo, non teñen nada, absolutamente nada que dicir, todo o contrario. Moitas gracias. Segundo turno, entendo, non? Sí. Disculpen porque estaba fora. Ben, Por eso. Gracias. Eu solo lle quero decir, animalo e felicitalo a que vostede siga traballando como concelleiro de turismo. Tamén que lle quede claro que eu non trato de colgarme medalla de ningún tipo, nin de fagocitar ningún tipo de traballo, nin colgarme a medalla de unha idea. De feito, na exposición primeira que eu lle fixen, xa lle dixen que eso non era unha idea que tuvera eu, sino que xa se falara e que outros grupos políticos o presentaran en un determinado momento. Referente ao traballo de recopilación, mire, usted irá se dando conta de que 4 anos dan para moito, pero o tempo anda e hai moitas cousas que facer. En Lalín, aquí, preto de nós, a propia familia, ten documentación, ten enseres para poder arrancar e despois, lóxicamente, seguir recopilando e seguir xuntando toda esa documentación. Despois do que me decía vostede da dinamización do Pazo de Liñares, eu estou totalmente de acordo. Eu creo que, independientemente de quen estivera ao fronte do goberno que fose, é unha das misións que todos nos marcábamos, con maior ou con menor acerto. Entón, eu creo que eu quería que iso lle quedara claro. Referente á moción, nos presentámola, lóxicamente, para debatila no pleno, para aprobala, sin ningún tipo de idea de fagocitarlle o traballo a nadie. Con iso, nada máis. Simplemente, usted realiza o seu traballo, xa sabe que personalmente e a nivel de grupo, pois, lóxicamente, no que se poda acompañar e axudar, porque, ao final, mire, a foto da inauguración de calquer sala, de calquer pazo ou de calquer elemento turístico para Lalín, a min dame completamente igual. O que nos interesa, polo menos a min, isto digo yo personalmente, é que se leve a cabo. Se xa o está facendo, perfecto. Non trato de convencelo nin para que vote nin dun favor nin do outro. Ora, a moción está aí, nada máis. Moitas gracias. Non, moi breve, eu ademais agradezolle o tono da segunda intervención. Nada, quero dicir, insistimos, nós estamos nese traballo bastante persoal, ademais, intentando conseguir recopilando. Vostedes, eu nunca falo en termos persoais, teñen que entender como me refiro ao seu grupo e entendo que esta é unha moción dun grupo, non de vostede como individuo, por iso, se se sinta atacado nese aspecto, eu, vamos, moi lonxe do que eu pretendo. En todo caso, o que si permítanos este goberno, igual que levamos cando facemos mal, cando estamos facendo algo que defendamos o noso, non? E, sobre todo, permítame tamén poñer en riba da mesa o noso asombro de que, bueno, de que cando pides certos informes, pois, paralelamente, o registro municipal funcione con esta moción. Coincidencia ou non sei, pero que, cando menos, bueno, o tempo dirá se estamos traballando neso. Eu, desde logo, insisto, ensinolle este informe para que vexa as datas e que vexa o traballo realizado, tanto en termos, insisto, tanto en termos, mira, hasta solicitamos, quero dicir, que o Pazo de Liñares, desde logo, hai un traballo moi potente para que exista, que estupidez negalo, pero tamén hai un traballo moi potente agora para poñelo en valor, pero en todos os aspectos, pero non desde, quero dicir, desde varias concellerías, bueno, non quero adiantar nada, pero quero dicir, desde cuestións moi concretas, como falaremos, quero dicir, que afectan a cultura, que afectan a emprego, quero dicir, a turismo, etcétera, que ocupan moitísimo tempo e moitísimo traballo. E quero dicir, e estamos perdendo ese tempo e ese traballo no sentido de poñer en valor o Pazo, porque entendemos
que a importancia que ten e que, desde logo, que hai que sumar aí todas as enerxías posibles. Por lo tanto, nós non votamos en contra da moción de facer isto, votamos en contra de algo porque xa o estamos facendo nós e non aporta absolutamente nada novo dita moción. E se quere tamén lle paso o relatorio, digo, non o dos medios, non porque xa secreto, sino porque perdería o impacto da súa cando se fixera o relatorio dos bens que temos municipais ao respecto desta sala. Moi ben, procedemos a votación, se lles parece, non? Queres decir algo? Sí. No, que falaba José Antonio aí de que algún grupo presentara previamente, evidente, é dicir, foi o Grupo Socialista quen presentou, xa incluso antes da recuperación do Pazo, a posibilidade de facer un Museo dos Pazos de Galicia nese Pazo, cando ainda eran ruínas, e dedicarlle tamén unha parte a Loriga. Foi o Grupo Socialista, a través do Partido Socialista, como se conqueriu que aquelo fora declarado BIC, tras interferir con César Antonio Molina, foi un goberno socialista o que dedicou, foi un goberno socialista que dedicou 1% cultural, ou non? Ou non, pregunto. Sí. Bueno, as fotos, está aí. Ahora, falan das fotos da inauguración, hai fotos da inauguración tremendamente curiosas. Señor Crespo... Bueno. Sí. Faltaba alguén na foto. O señor Crespo sempre se queixa do respeto institucional e todas as cousas, pois seguramente faltaba alguén na foto daquel día do Pazo de Liñares. Igual hai outras fotos daquel día que lle gustan menos o señor Crespo. Pero, bueno, faltaba alguén aquel día. Que faltaba Pepe Blanco, quero che dicir, hombre, que non... Eu concordo con eso tamén. E Pepe Blanco tamén, por certo. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Grupo de goberno. Continuamos. Non hai ninguna moción por urxencia, entendo, non? Non, digo porque se non pasamos a... Rogos e preguntas. Empeza polos rogos ou polas preguntas? Rogos. O primeiro rogo é que lle pido que, como facíamos antigamente, que despois non sei por que se deteriorou ese sistema, en vez de rogos e preguntas, puñíamos nos plenos, na orden do día, suxerencias e preguntas. Hoxe ninguén roga. Entón eu pídolle que na orden do día, en vez de poñer rogos e preguntas, poña suxerencias e preguntas porque nós puñíamolo. E despois, curiosamente, tamén mesmo nós foise deixando, e como rogos e preguntas era o que había estándar, pero foi o que se puxo. Pero era suxerencias e preguntas, eu pídolle se queren que se volva a reanudar. Primeiro rogo. O segundo rogo, eu pídolles que falamos en máis dunha ocasión de que as mocións que veñan postas cada unha co seu enunciado, non que poña mocións do PP, mocións do grupo de goberno, porque senón non sabemos nin, temos aquí un lío, e que traballo dá eso? É dicir, cale o rogo, por favor? O rogo é que se faga que cada moción tiña un punto no orden do día como debe ser. Como fan na Diputación e como fan en todos os concellos. Que non sei aquí por non se fai. Levo pedindo 3, é o terceiro pleno que o pido. Seguinte, que vostede rogue non significa que yo teñamos que aceptar. Sí, claro. Bueno, que eu sigo pedindo. Os rogos podo fazer os que me dea. Adiante. Non hai tope. Adiante. E aquí, por desgracia, para vostede non hai tempo. Que lle parece? Porque podo facer 500.000 rogos. Sí, pero a formulación ten que ser unha. Sí, non se preocupe. Non se preocupe, se que non quere tempo, eu lle dar tempo. O que non quere caldo, 7 tazas, xa verá. As súas amenazas gastronómicas, sabe vostede que... Rogo que para as invitacións que se cursen ao voceiro ou aos concelleiros do PP se utilice o conduto regulamentario para que quede documentado e non se utilice o sistema que utilizan algunhas veces de comentar a algún concelleiro ou a min mesmo a celebración dun acto dunha maneira totalmente informal cara a unha intención pode ser de que non vayamos. Eu pídolle que se nos comunique por correo electrónico, por la fórmula que sexa, pero que se nos comunique, que quede constancia de que se nos mandou un correo, pero non despois di vostede e que non datos, e que non fomos invitados. Moi ben. E que sexa formal. Me refiero as invitacións. Rógolle... Isto vale para a Xunta de Galicia das Parcelares ou é só para nós? Sí, para todos. Vale, para todos. Eu na línea as competencias que teño ben sabe vostede que son moitas, polo tanto, vale para onde queira vostede. Sí. Rógolle que cambie de rumbo o seu xeito de facer política. Cara ao seu. E deixe... Ese é destinado ao fracaso. A ver. Eu deixeme fazer o rogo. O rogo é un rogo, para iso. Eu rógolle, por favor, este o que queira, que é o que vai facer.
Rógolle que cambie de rumbo no seu xeito de facer política e deixe de dividir os lalinenses, que ata agora sempre estivemos xuntos, aunque tuviéramos ideas distintas e non divididos en dous bandos, que é o que está facendo vostede neste ano de goberno primeiro que leva. Aquí, os que non pensaban como... Perdón, este é o rogo, seguinte rogo, sí. 5, perdón. Rogo que lle pida disculpas aos responsables de Cáritas, os que acusou falsamente, como recolle a Voz de Galicia o 8 de marzo, dicindo que tentaran facer política con determinadas cuestións e cualificando de miserable a súa actitude por non telo convidado á cena da fame, a que, por certo, non convidan a ninguén, tampouco a min. Moitas gracias. Rogo que conforme o alcalde vai ser entrevistado cada 15 días, ou así anunciou na radio municipal, que se dé esa mínima oportunidade ao grupo municipal do PP, que non a min, pode ir un concelleiro ou pode ir eu, quen sexa, cando o PP estuvo no goberno, non había esa periodicidade e si había na radio privada. Por lo tanto, eu agora vou os martes e vostede vai un martes e eu vou outro a unha radio privada e vostede o martes que eu vou a radio privada fai vostede unha comparecencia na pública. Eu rogolle que acepte vostede cando lle invitan a ir á radio e di que non para seguramente poder formular rogos, pero isto é parte do xogo. No, pero se usted me autoriza cada 15 días, vostede autoriza. Autorízame cada 15 días. Eu non son ninguén para autorizar. Eu doulle liberdade absoluta aos responsables da radio municipal. Mire que cousas, liberdade absoluta. Sabe que isto, eu sei que isto a vostede non lle gusta. Un martes vai vostede, outro podo ir outro. Perdón, dende o punto de vista da alcaldía, liberdade absoluta para que vostede vaya, faga o que nunca fixo coa radio municipal. Liberdade non. A radio municipal é vostede e o que ordena aí, polo tanto, ordene. Pero eu ordeno que teña o responsable da radio toda a liberdade para facer o que lle dé a gana. Bueno, pois eu quero ir un martes como vostede, un sí ou un non como vostede. Eu quero ir tamén. Vale, perfecto. Vai calcar. Home, isto é un cachondeo. Isto é un auténtico cachondeo. Eu quero ir. Perdón, pero a radio municipal estará para informar, non para que quera ir cada un. A ver, eu creo que podemos facer unha cuestión de xer tamén, aí é o mellor salía perdendo. Cada un, vamos á radio, cada un lle pega. Pido as mesmas condicións. O que vai a facer unha enquisa. Como as que tiña, señor Crespo, como as que tiña as mesmas... Usted acaba de descubrirse, di que daba ordes a radio municipal e cando vostede gobernaba non iba ninguén de oposición cada semana. Perdón, pido orden na sala, por favor. Nico, pido orden na sala. O que queda claro que o Partido Popular está recoñecendo que daba orden aos que agora gobernan para que non pudesen intervir na radio pública. Pero por que queda claro? Isto é así. Isto é vostede. Estou eu facendo rogo. Eu digo que eu quero ir a radio municipal cada 15 días. Mira, digo castelán, que te pillamos. Vostede quere ir máis do que calquera foi nunca. Isto non ten debate. Que te pillamos. Eu pido que cada 15 días que a radio como o alcalde, punto na máis. Que te pillamos. Eu públicamente... Non, dígame que non pasa nada. Non, eu podo decir que non, pero eu digo que públicamente... pobres lalinenses que vaya cando queira o responsable da radio, non ten ningún problema. Pareceme moi ben. A liberdade consiste en isto. Eu non iba sistemáticamente cada 15 días, eu iba unha vez cada 3 meses ou 4, podese comprobar aí. Vostede quer ir o día que eu estou falando con Amelia, quere vostede estar ao mesmo tempo na radio municipal. Iso chamase contraprogramar, pero con vileza. Vostede vetábame hasta na Peneira cando existía, imagínese. E non era nin político, o sea que imagínese. Non sei. Ben. Gracias. O rogo é da radio municipal. Outro rogo é pregolles un pouquiño de mesura na difusión de todo aquilo que fan, que por moi pequeno que sexa resulta escandaloso vender un cambio dunha luminaria, un cambio dun banco de sitio, a limpar por fora a Praza de Abastos, onde aparecen 2 ou 3 veciños ou propietarios dos locales e media dúcia de concelleiros. Eso que vostedes queren vender a bombo e platillo con nutrida presencia de concelleiros e medios era o traballo diario do goberno anterior. Paco, daste conta canto dolor. Canto dolor, Dios mío. Veña, adiante. Bonito rogo ese. Róganos que coartemos os dereitos individuales de cada un de facer o que lle dá. Faga o que vostede o que queira. Eu rogo, vostede faga o que queira. Eu rogo que non diga tonterías, na medida posible, pero bueno. Pero vostede non pode rogar, mire, presidir un pleno ten ventaxas e inconvenientes. Vostede non pode rogar, eu sí. Vale, pois retiro o rogo de que non diga tonterías. Vale, moi ben, mire. Rógolle que non engañe aos veciños de Lalín, co do catastro, e minta vilmente dicindo que é unha imposición do Ministerio. O Concello pudo evitar o pago polo menos un ano ou 2. Ou ao mellor, se hai cambio de goberno está perfectamente debatido, señor Crespo Iglesias. Pero eu pregollo. Rógolle
que anulen Por o certo, acordo... se non quere que se chame rogo, porque se dirixe a nós como rogo. A ver, Suxírolle logo. adáptese xa a circunstancia No, cambiante, se quere. Porque xa, no vai. anunciado do pleno está rogos e preguntas. Pero xa dixen que debía poñer suxerencias e preguntas. Entón, en vez de rogar, suxíronlle logo. Porque a verdade a min que esta parte tamén me gusta. Suxírolle que anulen o acordo da Xunta de Goberno onde lle dicen a Catastro que regularicen o catastro desde alín e que o faga o Ministerio cando queira xa está debatido, moitas gracias. Bueno, pero eu rogo yo tamén. Seguinte rogo. Veña. Prégolle que sexa serio e non se mente infamias. Admitido o rogo, seguinte rogo. Veña. E non se mente infamias para tapar as súas miserias cando ten un problema na línea de flotación como o que acaba de ter co órdago que lle mandou a PAC a ese goberno de balsa de aceite. E rógolle que cando teña algo que decirnos ao noso grupo e de que hai algo ilegal pola parte que vostede estime, o leve directamente aos tribunais. Este rogo é importante. O leve directamente aos tribunais. E que cada quen aguante a súa vela. E responderemos do que teñamos que responder. Utiliza dunha maneira vil, inmoral, sementando cizaña para desprestixarnos a oposición. Sí. Vostede dixo na prensa que me daba 72 horas para aclarar non sei que. Eu non tuve ningún comunicado de nada. Lín iso na prensa e dixo, mandarame un escrito, Pois eu, diante do pleno do Concello, quero lle preguntar, señor, se me permite. Perdone, estou facendo uso da palabra. Señor Crespo Iglesias. Estou facendo un rogo. Sí, pero, señor, Déixeme acabar, despois pregúnteme que eu tamén lle respondo, pero non se preocupe, hai outros métodos. No, pero voulle facer unha pregunta moi clara. Pero déixeme acabar o rogo, porque non acabei o rogo. Remate o rogo, despois falo. Veña. Eu rogo que cando haxa algo que vostede considera anormal ou ilegal, se cree que é algo ilegal, que nos denuncie nos tribunais, e non que nos semente cizaña constantemente. É a segunda vez que o fai. E sabe unha cousa? Non lle vou a permitir, porque iso é inmoral. E sabe unha cousa? Que mire, todo o que nos fixéramos, ten que facer un rogo, todo o que nos fixéramos, facer un rogo. todo o que nos fixéramos somos responsables delo. Pero vostede non pode dicir nun medio que me dá 72 horas para responder a non sei que, e a día de hoxe, antes de que acabe o pleno, por certo. Rematou o rogo. Perdón, antes de que acabe o pleno. Rematou o rogo. 72 horas, e a mí non me mande nin un solo papel, nin un comunicado. Mire, nin me chamou por teléfono, a ver, por nin favor, me mandou un papel, por favor, nin o colaborador por noso, favor, nin a si ninguén. Por lo tanto, sexa serio, porque iso non é serio. Isto non é moción. Ahora, remato. No, pero déixeme dicirlle unha cousa. No, pero remato. Déixeme dicirlle unha cousa, por favor. Eu o que fixen foi unha pregunta, non unha afirmación, punto 1, porque, claro, eu pregúntolle... Nun medio de comunicación? Sí, pregúntolle... A mí non? En varios medios de comunicación. Agora preguntas a través do medio de comunicación. Pregúntolle no máximo órgano municipal, o pleno do Concello de Lalín, se a vostede lle consta, non digo vostede, se o seu goberno, alguén do seu goberno, facía listas nas que salían persoas que optaban a postos e ao lado quen os recomendaba ou non. É unha pregunta moi clara. Eu non afirmo, eu pregunto. E eu respóndolle. Mire, iso é unha vileza pola súa parte. É mentira isto, non? Perdón, esa é unha vileza pola súa parte, porque vostede non deixa defendernos, porque vostede eu estou preguntando, é un neocacique, dígame, é un neocacique e un abusón de poder. É vostede un neocacique, porque señor Crespo, se me acusa de algo, deme con que defenderme. No, eu non lle acuso a vostede. Eu o único que lle digo, que con que me conteste que non é suficiente. Vostede díxome. Con que vostede me conteste que estes listados non existen, é suficiente para min. Señor alcalde, vostede díxome nun medio, para tapar a crisis que houbo con a PAC. Dice, que aquí había listas de non sei que tal, e dolle 72 horas por... Oiga, mire, a mí pareceme ben que me dé 72 horas, pero comuníqueme algo, mándeme un escrito, mándeme algo, mándeme eso e diga, oiga, mira... Acabo de preguntar no pleno, e estou esperando que me diga que non, porque estou seguro que non. Vou dicir, seguro que vostede non as fixo. Neste momento, eu non teño ningún conocemento deso, porque non teño nada, o sea, como llevo... Mire, eso é como se vostede me pregunta, vostede foi culpable de que mataran a Caín. Vamos a ver, vostede, se quere algo, sabe que, ademais, en certos temas... Non sabe hasta que punto me estou portando ben con vostede. Eu podo poñer o teléfono perfectamente, creo que yo levo demostrado. Eu aclaro yo que queira, pero vostede primeiro acúsame e despois quere que yo aclare. Home, a ver, se me dá 72 horas para aclarar un papel, mándeme un papel, carallo. Independentemente un papel, por favor. Independentemente deses papéis, perdón, é que ahora estou falando eu. Independentemente deses papéis, ou non, a miña pregunta, se vostede me quere contestar aquí no pleno,
E se a vostede lle consta que existe listaxe de veciños que demandaban traballo en Lalín e ao lado quen o recomendaba, con que me conteste que non, eu creolle e fin do tema. Mire, se lle consta, digo, consta ou non lle consta? Vostede, mire, eu para responder que me responda si ou non. Se dá conta que vostede me quere chulear. Bueno. Espere, que vostede me quere chulear, Debe pensar que nacín onte. Estou lle dicindo que me dé os papeles, que me digo, que me enseña algo, e digo eu, oye, por mira, sí ou non, non sei. Eu non lle dixen que ao marxe dos papéis, eu pregúntolle se lle consta que había listas de persoas que querían acceder porque non tiñan... Non me faga falar, por favor. Que me conteste se ou non. Enséñeme os papeles e eu direi o que teña que decir. Desde logo non me faga falar. É evidente que non me quere Porque contestar. ao mellor, se falo, non debo falar. Pero fágame caso, como di usted, fágame caso. Venga, continúa. E cando queira que lle conteste algo, eu aclaro o que queira. Pero, por favor, demo para aclararlo. E sinto telo pillado en este tipo de temas. Pero, por favor. Pero pillado creo que os veciños e veciñas de Lalín os veciños a min ou o meu equipo de os veciños e veciñas de Lalín, e sobre todo en época de crise, demandando traballo para poder vivir, en moitos casos subsistir, non se merecen, se existían, que tivesen recomendados por parte do goberno municipal. Vostede ten un trauma como es membro do PP. Mire, cúrese. Se non hai terapeutas. Isto é certo, sí, teño un trauma. Ten un trauma. É certo. Isto é certo. Prégolle. Isto é certo, teño un pequeno trauma. Tiña que marchar antes, isto é certo. Faga vostede. Por certo, agradezco. Prégolle. Agradezco os cantos de xerea que hai do seu partido tamén para unhas posibles circunstancias. Agradezco moito. Traslade ao seu xefe actual, por certo, o señor Lugués. Eu agradezco moito algúns cantos de xerea que hai por aí adiante con respecto a miña persoa. Non, xa sei que non se entera moito últimamente. Non sei de que me fala. Non, xa sei. Vostede nunca sabe nada do que lle falo. Por que me quere humillar? Non lle quero humillar. Por que me quere humillar? Perdón, non lle quero humillar. Vostede é vil e cruel. E vostede quere humillarme e vai levar da súa medicina. Mire, aseguro unha cousa. O que vil, cruel, mata, a ferro more. Vil, cruel. É unha expresión que hai. E voulle dicir unha cousa, señor Cuña. Mire, vostede non é serio. E non é serio porque non é legal. Porque vostede non é legal porque acusa unha cousa e non deixa ningunha ferramenta para defenderse. Eso é inmoral. Eu estou me portando ben con vostede, señor porque vostede dixo nos medios que me daba 72 horas. Aínda non vin nada. E agora venme como que me fai unha pregunta. Oye, as preguntas fago a vostede, que goberna vostede. E cando queira falar conmigo, sabe que ten a súa disposición o teléfono. Levolle demostrar que nos temas cruciales eu estou á altura. Por lo tanto, o que non pode para tapar un problema... Veña, faga rogo, Sinto esta situación na cal vostede queda en evidencia, porque eu non o quero humillar. En absoluto o quero humillar, señor Crespo. Por favor. Eu creo que quen se sinten humillados son... Ahora deixame a min que eu deixelle falar. Creo que quen se sinten humillados son veciños... Non ofende quen quere, senón quen pode. Quen se sinten humillados son veciños e veciñas de Lalín que sabe que se xogaba cos seus postos de traballo os que optaban. Esta é a miña opinión. Hai que ter morro. Esta é a miña opinión. Hai que ter morro. Mire, prégolle que non me insulte nos debates e me falte o respeto. Pero se me está chamando... Como adoita facer todos os debates dos plenos. Pero, hombre, Gústalle moito... Cínico, dictador, vil, cruel... Gústalle moito cando non ten argumentos levar os temas ao oído persoal. Vostede non ten argumentos para defender o vivero de empresas, entón monta un pifostio para que non votemos. É así. Vostede, cando non ten argumentos, monta un enimixo estrangeiro. Iso facía Franco. Mira, cando non hai un elemento, cando non hai argumentos para defender un tema... Franco era moito de deixar que lle contestasen pero mire, públicamente. Escoite, mire, cando non había un problema, ou se creaba, e tamén se solucionaba, porque se creaba ca solución. Négome a creer, a dubidar da saúde mental. Eu que lle pido... Franco, mire... Eu que lle pido... Compañeros do goberno, Franco, dictador, vil, cruel, estades con un de caralho, polo que veis. Dos temas que quero falar, vou falar igual, porque estou no uso do meu dereito de rogos e preguntas, e isto non ten límite. E sabe unha cousa, córteme o que queira nos plenos, porque vai levar doble ración nos rogos e preguntas. Se yo anuncio, non se preocupe, deme 8 minutos, deme un minuto, pero a pregunta non me vai cortar. Eu non lle dou 8 minutos ou un minuto, doulle o que marca o regulamento. Sabe mellor que a min que rogos e preguntas pode dicir o alcalde que o faga por escrito. Pódese facer por escrito, pode dicir por escrito. Si, tamén yo podo facer. Claro. Entón acabou o pleno. Pero podo facer por escrito e de palabra tamén. Porque o regulamento sabemos máis. Ben, prégolle, por favor, se quere, que non me insulte.
Solo eso, lle prego eso. Solo lle prego eso. E eu non o farei con vostede. Aceptado. Vale? Non, pero eu digolle que vou cambiar de actuación a partir de hoxe. Bueno. Porque o de hoxe, esta tropelía de non deixar votar no Ibero de Empresas, nunca me pasou. Pero bueno, ala usted. No, porque era vostede o que decía quen votaba e quen non. Bueno, xa lle digo que vou cambiar de estrategia, non se preocupe. Levo moitos anos nesta vida política e sei algunhas cousas, home, non se preocupe que eu sei por onde tamén, home, non son parvo. O mellor demasiados, veña. Bueno, o mellor demasiado, sí. Se cadra sei demasiado, seguro. Vai estar máis que a min escribo seguro. as miñas memorias, sei demasiado, eso seguro yo. Sí, ben. Por último, si pois vou parar. Por último, prégolle que non nos chame vagos os que levamos toda a vida traballando como desgraciados e que conseguimos o que moralmente pudemos a conta do noso esforzo. En Lalín conocémonos todos. E mire, os membros do Grupo Popular ningún vive de rentas, aseguro yo. E, polo tanto, non nos chame vagos, porque estes señores están no seu posto de traballo e dedicanlle ao Concello bastante. E eu, que son un profesional da política a moita honra, dedicolle tempo, aínda que vostede non o crea. Dedicolle tempo. Non tanto como cando estaba de alcalde, pero dedicolle tempo. E, polo tanto, se aquí non hai no grupo municipal do PP, son vagos. Outra cosa que non lle gusta a vostedes o que facemos, pero vagos non somos. Polo tanto, pídolle, prégolle que non nos chame vagos. Non lle volvo a chamar vagos, pero un poquinho sí. Dígoche, pero non lle volvo a chamar, en serio. Dígoche, filla, enténdeme nora. Vale. Eu prometo, de verdad, prometo non volver a chamarlle vagos, pero creo que un poquinho... Pregunta, vale. Non ves como remenda as cousas ao peor? A ti non, home, a ti non, xa sabes. Veña, adiante. Veña. A ti tampouco. A ti quérote moito, xa o sabes. Veña, adiante. O vago son eu. Veña, Pepe. Que vostede me faga vago, que me chame vostede vago. Veña, Pepe. Hai que ser ben atravesado. Pasamos a preguntas, entendo. Ben, imos que as preguntas, sí. Aquí hai unha pregunta que non ten mala intención. O documento que se ordeu asinar aos concelleiros do PP mal encabezamento sobre as chamadas que debían realizar cos teléfonos suministrados polo Concello, xa lle dixen que eso pregunto se foi asinado tamén polos concelleiros do Goberno. Non, pregunto, solo pregunto. Vale. Pero xa lle dixen... Solo pregunto, pero é que non podemos chamar nin a casa, nin tal... Pero ti sabes o... Por eso non se utilizan. Mira, por que 5 concelleiros non utilizaban o teléfono? Por eso, xa cho dixen. Claro, pero ti tens que ter un teléfono para correos electrónicos, para unha cousa, para ter os correos electrónicos, para ter os WhatsApp, para todo. Xa che dixen que non iba a haber ningún problema con eso. Non hai ningún problema. É que nunca pasou ninguna administración. A mí na Diputación nunca me fixeron firmar un papel como daquele. Ves con unha pregunta... Perdón, Tomás. É que quería explicar o obxecto dese documento que tanto problema dá. E creo que José Antonio sabo ben, non? Que hai determinados abusos no teléfono que non ten por que ser por parte da corporación e era para ter unha forma de cortar esos abusos, non? Non, pero que non é por vos, o sea, que ese documento non... Pero por eso estaba intentando explicar que non... Falan pretérito, non presente. Creo que sabías de algún problema, verdade? Foi simplemente... Vamos a ver, este é un debate un pouco falso porque eu xa falei con Pepe Crespo este tema, dixenlle que non iba a haber ningún tipo de problema. Bueno, sí, pero que firmamos... Vale, de acordo. É de acordo, pero que firmamos é outra cousa. Pero dixenche ou non cho dixen? Sí, pero que firmamos é outra cousa. Pero vamos a ver, nós démoslle teléfonos á corporación e non lle pedimos firmar ese papel. Pepe, estámoslo dicindo aquí no pleno, que non va a haber ningún problema. Na Diputación deron os teléfonos, non nos pediron, eu devolvino, obviamente, non nos pediron a ningún firmar ese papel. No Senado, deron un teléfono, non me pediron firmar ningún papel. Pero canto está ter logo? Eu teño o do Concello e o do Senado. O meu. Da Diputación non? O meu. Da Diputación? Pe cantos bolsillos levas? A ver. Non, eu ando con 2 teléfonos. Veña, hombre. O meu e co do Senado. Traballador non tengo que demostrarlo a ninguén. Na medida das miñas posibilidades voulle unha medalla de telefónica. Que ese papel é o problema de que me pedírades que porque algúns non utilizaban. É por eso. A concelleira de Facenda ten 3 teléfonos, que está todo o día aí. É certo. Pareceme moi ben. Veña, máis. Supoño que será un erro nas actas de 1 e do 5 de febreiro, aparece repetida a mesma factura, a lugar de autobús de 2 pisos
Feira do Cocido, a empresa Mobilbus por montaxe de 3.380 euros. Supoño que será un erro ou duplicación ou trátase de dúas facturas exactamente iguales, non sei. Pregunto. Son dúas facturas? Non é a duplicidade? Non, son conceptos diferentes. Vale. Sí, que agradecemos moito á banca e a Gadis telo patrocinado, por certo. Mais. Outra pregunta. Por que sistemáticamente se incumple o regulamento de honras e distincións por parte do Grupo de Goberno, especialmente no artigo que antes mencionei, onde se di que se vai facer a fulano de tal cando pon que ten que ser secreto? Seguinte pregunta, veña. Xa non hai máis? Bueno. Non, porque tal é como contempla a Lei 1/2016 de 18 de xaneiro de transparencia do Goberno da Xunta de Galicia, non se publica na páxina web, polo menos hasta ahora, o que nos viramos, non se puxe na página web a información relativa a todos os contratos menores con indicación do obxecto, duración, importe da licitación e adxudicación, número de licitadores, participacións, etc., que se publicarían, terían que publicarse polo menos trimestralmente no portal de transparencia, e que en la LIN de momento non se está a facer, ou mellor tedes intención de facelo, eu pregunto. Outro rogo. Pregunta. É certo... É pregunta, entendo, non? Outra pregunta. É certo que 3 traballadoras deste Concello foron desplazadas dos seus postos de traballo para atender funcións que, según nos informan, que pode ser certo ou non, fan de secretarias de concelleiros, a saber, de Nicolás González, do señor Medela e do señor Vilariño. Eu non digo que sexan secretarias, eu pregunto. Porque dentro dos custos, eu aseguro que Antonio Rodríguez, que foi 20 anos concelleiro, nunca tuvo secretaria, Camilo González nunca tuvo secretaria, funcionaban todos co secretaria da alcaldía. O sea, o gabinete da alcaldía, que vostede ten os 4 personas, que eu tamén tiña 4, funcionaba de secretario miña, de Camilo, de Antonio, de José Antonio, de todos. Ali era secretaria de todos. Bueno, pois agora, infórmame, que non sei se é certo, por iso pregunto, Medela deixou unha secretaria deixando orfa a Lara, quitándolle unha persona da biblioteca. Nico colleu Lara xa orfas 2 anos. Digo eu. Nico colleu unha destas que lle dá a Diputación. E despois resulta que non hai personal para tal. Outra que estaba en intervención le levou unha Paco para obras. Ben, vale, pareceme ben. Eu só pregunto eso. Estes 3 concelleiros teñen 3 secretarias, porque entón quedaría discriminada unha vez máis Lara. Falta por Lara, dadelle outra secretaria, porque senón é injusto. Facede o que queirades, é unha suxerencia, é unha tontería. Lara, pide unha secretaria, senón malo. Vale. Outra pregunta. A Diputación está a pagar ao Concello a parte que lle corresponde dos gastos polo que teñen en Liñares? Porque nas xuntas de goberno nós non vimos nada, nin nos decretos. E van alá 9 meses. E teñen que copagar todo o funcionamento de Liñares na parte que lle toca. Eu non vin nin na xunta de goberno nin nos decretos. Supoño que se pagan, que haberá algún documento ou algo. Eu pregunto, non? Tamén pregunto o mesmo. A Diputación está a facer cargo dos gastos da aula Castrexa, que está finalizada e sin funcionamento, deteriorándose un material exquisito. Van para lá 9 meses. Todo por mor de que non lle dan pa diante a unha contratación que tiña que meter aí a Diputación. Porque pregunto eu, por que non abren ao público con persoal que lle dou a Diputación? Doulle 34 persoas. Poderán coller 2 e metelos aí na aula Castrexa. Aí é un material que é unha pena que se deteriore. Leva 9 meses aquilo pechado. O mellor cando queren poñerse non funciona. Cal é a pregunta remate? Seguinte pregunta. É que non é pregunta argumentación, é pregunta, en fin. Bueno, o pregunto se pagan a parte. Sí, pero digo a argumentación non é... Vale, perfecto. E logo, unha pregunta que lle iba a facer... Non lle vou facer, isto é un clásico, xe. E dígolle por o qué? Porque non quero tensionar máis este pleno. Pero todos os plenos me digo o mesmo. Bueno, se quere digo ya en privado. Sí, gústame, que quero que me diga en privado, sí. Vale, ningún problema. Vale. Ningún problema. Ao mellor digo che un par delas tamén. O que vostede queira, pero mire, vostede cando a mí me poida sacar un ollo, eu ao mellor saco... E voulle dicir unha cousa, señor Crespo, onte trasladei... Si, voulle dicir unha cousa, perdón, que non rematou o pleno. Voulle dicir unha cousa ben clara. Trasladei onte ao seu xefe de prensa e a un par de concelleiros, a un concelleiro. Eu nunca vou chegar ao límite, nunca, e o mellor podía facelo, de facerlle a vostede o que nunca me gustaría que me fixeran a min.
nunca vou a chegar, eu creo que me está entendendo perfecto. No. A min sabe que a caña gústame. Eu podo lle soltar algunhas cousas de vez en cando, defendéndome de... Entendo que eu son un objetivo político seu. Isto é lógico en política. Pero doulle... Mire, voulle dar a miña palabra en pleno diante de todo o mundo. E voulle dar, pola memoria de que entende vostede detrás, que nunca lle vou facer algo que non me gustaría que me fixeran a mí. E sabe aos extremos que me estou referindo. Que nunca vou a ser... No... Se non digo que non sea recíproco, eu digo que eu nunca lle vou facer. E prometo yo pola memoria diante de todo o mundo de que entende detrás, Pero outra cousa, Pepe, outra cousa, bueno, escoíteme, outra cousa é a disputa política, pero eu sei os límites das cousas, teño claro, Quede claro, e remato, ahora falámoslo fora se quere, sin ningún problema, pero creo que... Bueno, perdón, pero deixeme a min que decide de vostre. Queda, bueno, perfecto, queda rematado este debate, moitas gracias a todos.